Bos días. Ábrese a sesión. A orde do día está publicada no Boletín Oficial do Parlamento, polo que non procedemos á súa lectura. Xustifican inasistencia doña María Monserrat Prado Cores e tamén don Brais Ruanova Vilas Novas, que xustifica a súa inasistencia e delega a emisión do seu voto para esta sesión plenaria na deputada doña Ana Belén Pontón Mondelo, conforme disposto no artigo 84.3 do Regulamento da Cámara. E, sin máis, entramos no orden do día, punto único, e o debate de totalidade do proxecto de lei de orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2026. Presentáronse enmendas ao Grupo 1, presentaron aos grupos parlamentarios mixtos, socialista e do Bloque Nacionalista Galego, e o Grupo 2 presentaronas os grupos Parlamentario Popular, Grupo Parlamentario Popular, Socialista de Galicia e do Bloque Nacionalista Galego. Para a presentación do proxecto de lei ten a palabra o conselleiro de Facenda e Administración Pública, don Miguel Corgos López Prado. Presidente, señorías, moi bons días a todos. Comparezo hoxe perante o Pleno do Parlamento para presentar o proxecto de lei de orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 26. Señorías, antes de desenvolver a miña intervención, quero explicar que, como é evidente, hoxe non podo asistir a Madrid ao Pleno do Consello de Política Fiscal e Financeira, de onde, como saben, son membro nato, como conselleiro de Facenda da Xunta de Galicia, para defender aquí, como é a miña obriga, este proxecto de orzamentos. Galicia estará moi ben representada co secretario xeral técnico da Consellería, pero unha reflexión que compre facer ao fío desta convocatoria repentina. Unha reunión que chega 3 meses tarde e que se produce nun día moi significativo, pois mentres en Galicia estamos celebrando con normalidade en prazo este debate de totalidade dos orzamentos, o Goberno Central aínda inicia hoxe o trámite non para presentar as súas contas, non. Inicia o seu trámite para presentar o seu teito de gasto. Ao longo desta xornada tentarei explicar o modelo orzamentario do Goberno galego e a súa concreción para o ano 2026 e por que é importante ter estas contas aprobadas en tempo e forma. E tamén exporei como desde o Goberno galego contribuímos coas contas autonómicas a potenciar o crecemento da nosa comunidade para favorecer o benestar da cidadanía e para sentar as bases da Galicia a calidade do futuro. Quixera moi brevemente marcar o contexto desta presentación caracterizada polas incertezas internas e externas. No eido internacional, a evolución da economía está marcada pola política arancelaria de Estados Unidos e polas tensións xeopolíticas. Os organismos internacionais como a FMI, a OCDE ou mesmo a Comisión Europea apuntan a unha leve ralentización nos próximos anos das economías avanzadas. Tras crecer un 1,8% no ano 24, estas economías avanzadas ás que pertence o noso país o farán nun 1,6% tanto neste ano como no ano 26. Pola súa banda, a economía española mantén o seu crecemento, pero menor tamén que o do ano 24, e os principais organismos sitúan a previsión para este ano entre un 2,6 e 2,7% de crecemento, cunha ralentización para o vindeiro exercicio 26 con tasas de crecemento entre o 1,8 e o 2,2%. En canto a economía galega, esta mantén o seu ritmo de crecemento, un ritmo de crecemento sólido nos últimos anos, como de seguido explicarei. O último ano pechado, o ano 24, o avance do PIB foi dun 2,8%, mentres que na primeira metade deste ano 25 a actividade mantén a súa trayectoria expansiva cun crecemento interanual no segundo trimestre de tamén un 2,5%. Señorías, quixera salientar que nos últimos anos, no período post-pandemia, o crecemento acumulado da economía galega é o máis robusto da media de España. É máis robusto porque xestionamos ben a pandemia pola maior resiliencia da nosa economía e porque o comportamento dos agregados do PIB está a ser máis equilibrado. Isto está permitindo unha mellor evolución do PIB per cápita.
favorecida por unha maior produtividade que fomenta máis emprego e un emprego de mellor calidade. E, por tanto, maior renda a dispor para os fogares, o que facilita que os bons datos macroeconómicos tamén rematen chegando ás familias. Dende o ano 21, Galicia mantén un crecemento sostido do PIB que este ano prevemos que chegue a 2 ou 2,5%, o que supón unha revisión á alza de 4 décimas en relación á nosa estimación inicial. Este mellor comportamento fundamentase, por unha banda, no maior consumo privado, no dinamismo do investimento dos últimos trimestres e tamén impulsado pola vivenda e, por outra banda, na boa evolución do sector exterior, que resiste a crise arancelaria provocada polas decisións comerciais, sobre todo dos Estados Unidos. E para o ano 26 tamén prevemos manter este crecemento sostible, cun avance do 1,9% do PIB, que é unha cifra prudente, pero que preferimos manter polas incertezas que existen neste intre. O crecemento para o vindeiro ano aséntase sobre a evolución da demanda interna, un 1,3%, e pola contribución do sector exterior, un 0,6%. Se ben é certo que é menor por estas incertezas na política arancelaria, tamén é certo que somos unha das poucas economías nacionais que se manterá en positivo con esta achega do sector exterior. E tamén é non menor polo esforzo da formación bruta de capital, que medrará un 2,8%. Con estas previsións, Galicia seguirá a manter un maior crecimento post-pandemia que o de España nos últimos 5 anos. Así o reflicten os datos, pois en relación co último trimestre do ano 19, o crecemento agardado da nosa comunidade autónoma ata o ano 2026 é 1,2 puntos maior que a media nacional. Un crecemento que tamén é moi superior á da Unión Europea e ao da zona euro. Ademais, a desaceleración prevista en España para 2026 en relación a este ano tamén será maior que a da nosa comunidade autónoma. Por unha banda, como se avancei, Galicia está a ter unha evolución moito mellor que a media en PIB per cápita. En termos reais, dende o ano 19, a nosa comunidade autónoma ten avanzado 6,6 puntos en PIB per cápita, insisto, o que supón máis do dobre que a media de España, que foi de apenas 3 puntos, e 1,5 puntos superior tamén ao da media da Unión Europea 27. Estamos a cadar estes datos cunha clara melloría dos índices de productividade do traballo. De feito, no período 19-23, segundo datos do INE, Galicia está entre as comunidades a cuarta na que máis medra a productividade, 1,2 puntos, fronte a caída media de case un punto. Señorías, esta é a mellor garantía de que Galicia poida continuar xerando postos de traballo e mellorando as retribucións dos empregados. Por todo isto, en Galicia tamén está a mellorar a renda media por persoa, en concreto en case un 30% no período 19-23, último dato a dispor, 3 puntos por enriba da media de España. E o mellor dato deste maior crecemento é a mellora continuada do mercado laboral na nosa comunidade autónoma. Se falamos de taxa de paro, logo da pandemia, no ano 23, xa conseguimos estabilizala por debaixo do 10%. Este ano, a previsión é que vaise ata 8,3%, case un punto menos do previsto inicialmente, que, como saben, era un 9,1%. E para o vindeiro ano, para o ano 26, a estimación é que a taxa media de desemprego siga a baixar ata o 7,8%, rozando mínimos históricos. En canto ao paro rexistrado, entre outubro do ano 20 e outubro do ano 25, Galicia reduciu un 31% o número de desempregados, o que prácticamente é 8 puntos máis que a media de España, que foi dun 23%. E isto o podemos trasladar tamén á creación de emprego, pois chegamos ao pasado mes de outubro con case 1.103.000 cotizantes, cun incremento sostido nos últimos 5 anos. O resumo do mercado laboral, dende antes da pandemia, é que temos case 83.000 afiliados máis, case 52.000 parados menos, e con algo que lle chega máis valor a estes datos. Neste período, a poboación activa medrou en máis de 40.000 persoas. Como dixen, cando comparecín en comisión, son bons datos, pero dende o Goberno galego o que fai é animarnos a traballar máis para seguir rebaixando estas cifras de desemprego. O Goberno galego non se conforma e quere sempre melloralos. Neste mellor crecemento dos últimos anos tamén ten un papel relevante o sector exterior, como dicía.
pois coincide co noso mellor ciclo exportador, superando os 30.000 millóns de euros en vendas ao exterior. De feito, no último ano pechado, o ano 24, superáronse os 31.000 millóns de euros, récord histórico de exportacións. E a evolución máis recente tamén é satisfactoria dentro da conxuntura menos favorable actual, pois os datos acumulados deste ano amosan que a economía galega está resistindo á nova política arancelaria marcada polos Estados Unidos. De feito, a economía galega ven mostrando un importante dinamismo na súa actividade exterior grazas a un bo posicionamento competitivo nos mercados internacionais dos seus produtos. Este dinamismo do sector exterior favorece a apertura da nosa economía e a súa competitividade. Grazas a este crecemento equilibrado, en Galicia o crecemento macroeconómico, como dicía antes, chega de maneira máis ampla a toda a poboación e, por iso, mostra o mellor desempeño en moitos dos principais índices de inclusión social e igualdade. Vexamos os datos actualizados ao ano 2024. A taxa AROPE de risco de exclusión social está moi por debaixo da media de España, 7 puntos, 18,8 frente a 25,8. Non nos conformamos, temos que seguir mellorando porque esta sigue sendo unha das prioridades estratégicas do noso goberno. A taxa de risco de pobreza tamén é moi inferior, neste caso 5,5 puntos, Galicia 14,2, España 19,7. A porcentaxe de poboación con carencia material severa é prácticamente a metade en Galicia que a media das comunidades autónomas, 4,8 fronte a 8,3 respectivamente. E a porcentaxe de baixa intensidade do traballo é case un punto inferior en Galicia que en España, 7 fronte a 8. En canto a desigualdade, os índices máis seriamente aceptados para medir estes niveis de desigualdade son o índice S2680 e o índice de Gini. Respecto ao primeiro, o índice que mide a relación entre a renda media do 20% da poboación cos ingresos máis altos e a renda media do 20% de menores ingresos en Galicia é 1,2 puntos inferior á media de España. Galicia 4,2, España 5,4. Temos o valor máis baixo de todas as comunidades autónomas, o que quere dicir que temos a menor desigualdade de todas as comunidades autónomas. No que respecta ao índice de Gini, este índice aplica un valor cero a igualdade total, polo que canto máis preto sexa de cero sexa, máis igualitaria é unha sociedade. Pois ben, Galicia tamén neste índice, que é unha das medidas máis empregadas para medir a desigualdade de ingresos nunha sociedade, é 4,6 puntos, ten un índice de 4,6 puntos inferior respecto á media de España. Galicia 26,8, España 31,2. Ademais, o recente informe de Cáritas tamén confirma que os datos son sensiblemente mellores na nosa comunidade autónoma, cun 12,7% de poboación en situación de exclusión social e preto do 20% de media, fronte ao preto do 20% de media en España. Son datos que evolucionan ben, como dicía, e que nos animan a seguir para tentar que cada vez sexan mellores. Señorías, nunha economía mundial en continuo cambio, os gobernos deben restablecer a confianza con políticas cribles, con políticas transparentes e con políticas sostibles. E por iso é preciso ter orzamentos. Con este propósito, o Goberno galego presenta para o seu debate este orzamento. Tamén quero pôr en valor que esteamos celebrando con normalidade este trámite parlamentario, pois o orzamento é a principal ferramenta que ten un goberno para desenvolver o seu proxecto e poder levar á práctica as medidas que aproba. Por iso, non é o mesmo ter orzamentos que non os ter. Isto semella evidente, pero vista a realidade, compre lembralo. Ter orzamentos é esencial e non debemos normalizar que o Goberno central minimice a súa importancia, tan só porque non é capaz non xa de aprobar un orzamento en 3 anos, senón nin tan siquera de chegar a presentalo, o que supón incumprir, como saben, un mandato constitucional. Se imaginan que a Comunidade Autónoma de Galicia non contase a 17 de novembro cun proxecto de orzamentos aprobado polo Goberno entregado a este Parlamento por falta de apoios? Afortunadamente, a nosa estabilidade política e institucional nos permite seguir a cumprir en tempo e forma e poder debater unhas contas aceitadas para acometer as necesidades e retos do vindeiro ano da nosa comunidade autónoma. Señorías, en Galicia temos un goberno que presenta orzamentos, baixa os impostos e reduce débeda, como logo veremos. Mentres que en España temos un goberno que segue sen orzamentos, continúa a subir os impostos e aumenta tamén a débeda. Son dos realidades ben diferentes.
Debemos lembrar que nos últimos anos o retraso das entregas a conta do sistema de financiamento por parte do Goberno provocou uns custes financeiros a nosa comunidade autónoma de máis de 15 millóns de euros, que ben estarían empregados en algunha política de gasto en vez de en pagar xuros, e que previsiblemente ocorrerá o mesmo no ano 26. Pese a estes atrancos, en Galicia, como logo explicarei, si respondemos ás necesidades do vindeiro ano, cun orzamento aceitado aos retos que enfrontamos nesta conxuntura que acabo de describir. Tamén quixera reiterar que no ano 26 é o último ano que se pode executar o mecanismo de recuperación e resiliencia, con data límite, como saben, ata o 31 de agosto do ano 26. O feito de que en Galicia esteamos executando estes fondos con diligencia ano a ano fai que para o ano 26 tan só teñamos que incluir 150 millóns de euros de compromisos plurianuais, porque o resto xa está executado ou en execución, fronte aos 488 millóns de euros orzamentados para este exercicio 2025, o que hai que ter en conta para posibles comparacións. Para facernos unha idea do esforzo realizado, o Goberno galego puido executar en pouco máis de 4 anos o equivalente ao montante íntegro dos programas plurianuais de fondos estruturais FEDER e Fondo Social Europeo Plus. Pero o máis importante é que no orzamento galego para o ano 26 seremos quen de compensar esta caída importante de financiamento extraordinario con fondos propios. Señorías, antes de expor as prioridades para o ano 26, quixera salientar e contrapoñer o noso plan orzamentario que, vistas as súas emendas, contrasta co que formula a oposición. Nos apostamos por consolidar un modelo propio, o que nos gusta denominar estilo Galicia, que se basea nun reforzo continuado dos servizos públicos, nun máximo esforzo investidor, en garantir o pago áxil aos nosos fornecedores, nunha fiscalidade competitiva con rebaixas selectivas de impostos e un endebedamento responsable. Como é habitual, en cada orzamento, a nosa primeira decisión de gasto do Goberno galego é reforzar o gasto social. O levamos facendo exercicio tras exercicio, pero no ano 26 se nota, se cabe, de xeito máis significativo, pois toda a suba de orzamento vai destinada a gasto social. É o orzamento máis social dos que presentou a Comunidade Autónoma, non porque o diga o Goberno, senón porque reflicten os datos. Para o ano 26 o gasto social chega prácticamente aos 10.600 millóns de euros, o maior, como dicía, de todos os presentados, e aumenta en 321 millóns de euros, un 3,1%, fronte á media de crecemento do 2% do gasto consolidado autonómico. Nunca se dedicaron tantos recursos á sanidade pública, á educación pública e á política social, e seguimos nas cifras máis elevadas de gasto en materia de emprego. 3 de cada 4 euros de orzamento se dedican a gasto social. Reitero, nas contas para o ano 26, a sanidade, a educación e as políticas sociais terán máis recursos e máis peso. E se facemos un balance do período post-pandemia, as cifras non deixan lugar a dúbidas. O orzamento dedicado á sanidade pública medrou en 1.655 millóns de euros dende o ano 2019 ata os 5.640 millóns de euros, o que supón un crecemento dun 41,5%. E a consolidación dos recursos extraordinarios achegados durante a pandemia. En canto aos recursos á educación pública, aumentan neste período en 661 millóns de euros, ata os 3.020 millóns de euros, cun incremento dun 28%. Neste período, o gasto por alumno de 2 a 24 anos pasa de 4.700 euros a 5.951 euros. O gasto para políticas sociais públicas medra en 691 millóns de euros, ata os 1.473 millóns de euros, o que supón unha suba do 88,3%, prácticamente o dobre do que había en 2019. E os recursos para políticas de emprego medran en 182 millóns de euros, ata os 444 millóns de euros, cun incremento dun 69,1% e cunha caída do paro rexistrado neste período de case un terzo. Dispor dunhas contas saneadas que non dependen do recurso ao endebedamento e que prácticamente na súa totalidade se nutren de recursos ordinarios permítenos manter o esforzo investidor e o investimento e o crecemento do futuro.
Se imos ao último ano pechado, ano 24, Galicia, un ano máis, é a comunidade autónoma que ten realizado o maior esforzo investidor de todas. Destinamos o 16,4% do gasto non financeiro a investimento, prácticamente o dobre que a media das comunidades autónomas, que foi do 8,9%. E estes non son datos de orzamento, estes son datos de execución real, señorías, máis do dobre que a media das comunidades autónomas de investimento. Por ser algo habitual, non temos que deixar de salientalo. E para o vindeiro ano queremos afondar neste esforzo investidor. Por iso, descontando o efecto do mecanismo de recuperación e resiliencia, como decía, os gastos de capital subirán un 5,2% por riba da media do crecemento do orzamento, ata os 2.656 millóns de euros. Ademais, tendo en conta o período pospandemia, os gastos de capital aumentan dende 2019 en 1.150 millóns de euros, o que representa unha suba do 70% dos recursos adicados a investimentos. Queremos tamén, seguimos convencidos de que un dos piares da política económica sobre os que podemos incidir máis directamente dende a Administración é que a Xunta de Galicia pague de xeito áxil e eficiente aos seus proveedores. Por iso Galicia segue, e pretendemos que continúe así, entre as comunidades a cabeza do período medio de pago, para que se fagan unha idea de como impacta isto na economía real. No ano 24, a Xunta de Galicia pagou 723.500 facturas a 15.691 fornecedores, o que constituíu un total de 4.406 millóns de euros. Os datos que mes a mes publica o Estado sobre o período medio de pago confirman que a nosa comunidade autónoma é unha das comunidades autónomas de referencia neste indicador. Igualmente, por habitual, non debe darse por descontado. O último publicado correspondente ao mes de agosto sitúa a nosa comunidade autónoma como a comunidade de toda España que paga máis asiña, en 12,9 días, case 3 veces menos que a media que supera os 30 días. No que atinxe a fiscalidade, a evolución sostible das finanzas autonómicas se basea, como saben, nun mix de crecemento estable do gasto e do ingreso público, que o avalan os galegos e galegas cada vez que son preguntados nas furnas. De feito, para o ano 26, os ingresos non financeiros aumentan un 3,5% ata os 14.514 millóns de euros. O noso modelo impulsa beneficios fiscais para a cidadanía sempre que se pode, que consolidamos para manter un sistema tributario autonómico competitivo e progresivo, especialmente beneficioso para as rendas medias e baixas e que contribúe a dinamizar a actividade económica. Ten tres características principais. É un modelo propio, é un modelo responsable e é un modelo sostible. É un modelo propio porque dende o Goberno galego creemos na nosa autonomía fiscal e a exercemos. É un modelo responsable porque fai compatible a rebaixa da presión fiscal co reforzo continuado dos servizos públicos, como acabo de explicar con datos. É un modelo sostible porque consolidamos no tempo, con medidas axeitadas a cada conxuntura económica. A consecuencia é que Galicia é hoxe un territorio fiscalmente competitivo, cuns colectivos prioritarios á hora de tomar as nosas decisións de política fiscal, as rendas medias e baixas, os menores de 36 anos, as familias numerosas e os colectivos vulnerables como os discapacitados. E complementado con medidas que buscan favorecer os sectores estratégicos da nosa economía. Que novidades incluímos para o ano 26? Neste escenario, no que non dependemos do endeudamento por terceiro ano consecutivo, no que melloramos a nosa solvencia con case todo o orzamento con recursos propios e cunha clara tendencia baixa da ratio débeda-PIB, temos marxe para seguir aprobando rebaixas selectivas. Dado que temos o debate da tarde, non afondarei moito máis en política fiscal, pero sí quero reafirmar unha vez máis que o Goberno galego non está de acordo en que os grupos da oposición lle queiran subir os impostos aos galegos e galegas. Insisto, en Galicia queremos e podemos seguir aprobando rebaixas selectivas de imposto e, por iso, no ano 26 incluiremos un novo colectivo prioritario, as familias monoparentais, que desde o vindeiro ano terán na compra de vivenda unha reducción do imposto de transmisións patrimoniais dende o 8% ao 3%, e que se realiza esta compra en unha zona pouco poboada, poderá chegar a súa eliminación. Cun exemplo, aprecias a ventaxe desta medida. Unha familia monoparental que merca unha vivenda de 200.000 euros aforrará en impostos 10.000 euros.
Incrementamos tamén para todas as familias o límite de prezo de vivenda de 200.000 a 240.000 euros máis 30.000 por membro da unidade familiar. Isto para todas as familias, para adaptarnos ao incremento dos prezos da vivenda, para que se poidan todas beneficiar dos tipos reducidos no imposto de transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados. Consideramos razoable este límite debido á suba dos prezos da vivenda e tamén o equiparamos para as vítimas de violencia de xénero. Por contextualizar esta cifra, no ano 24, o 96% das operacións se asinaron por debaixo dos 240.000 euros, en concreto 39.043 compras de vivendas. Incentivamos o uso do contrato vitalicio, unha figura exclusiva do dereito civil galego, rebaixando a súa tributación para aqueles que cedan un ben á persoa que os coide. Neste caso, as vantaxes fiscais son unha reducción en transmisións patrimoniais do 8,4% o tipo pola cesión do ben inmoble. No imposto de doazóns se tributará como se fosen parentes cercanos, cunha rebaixa que pode acadar o 50%, e eliminamos a tributación da garantía de reintegro no imposto de actos xurídicos documentados. Aprobamos unha deducción fiscal pola compra de libros de material escolar, cunha deducción do 15% na cota autonómica do IRPF deste ano, ata 105 euros por fillo ou filla escolarizado, para rendas familiares de ata 30.000 euros per cápita. E, ademais, o facemos con carácter retroactivo, para que os gastos deste curso xa se poidan deducir na declaración do IRPF do ano 25 na vindeira primavera. Eliminamos a tributación das axudas aos enfermos de ELA, deducindo do 100% da cota autonómica do IRPF para os ata 12.000 euros anuais de axuda que perciben estes enfermos e que non teñan que pagar impostos por eles. E tamén suprimimos a tributación da compensación que o Goberno central recoñeceu no ano 23 aos afectados pola talidomida, e que, polo seu deseño ineficiente, se facía tributar nalgúns casos con retencións de ata o 40% no IRPF. Finalmente, eliminamos os impostos aos afectados polos incendios, para compensar que non o teña feito o Goberno central tal e como lle requerimos. E hoxe lle lembraremos no Consello de Política Fiscal e Financeira. Deducción do 100% da tributación no tramo autonómico do IRPF polas axudas autonómicas pola vaga de incendios. Reducción do 100% da base do imposto de sucesións e doazóns polas doazóns recibidas para reparar ou repoñer bens danados. Reducción do 100% do imposto de transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados polas operacións para sustituir estes bens danados, como, por exemplo, os automóviles. Exención das tasas da Xunta de Galicia por servicios ou actuacións derivadas dos incendios. Lamento unha vez máis que o Goberno central siga sen entender as peticións da Xunta para eliminar os impostos da súa competencia para os afectados pola vaga de lumes deste verán. Señorías, ademais destas novas rebaixas selectivas de impostos para o ano 26, consolidamos todas as rebaixas anteriores, que acadan un volume moito máis importante. E isto, como digo, é importante porque as medidas tributarias aprobadas por este Goberno permitiron aforrar aos galegos e galegas máis de 1.600 millóns de euros dende o ano 2020. Por cuestión de tempo non vou reiterar todas as medidas en vigor, pero sí quero suliñar que en IRPF Galicia está entre as comunidades autónomas con maior tratamento fiscal para rendas medias e baixas. De medio, un contribuinte galego pagou no IRPF do ano 24 case 500 euros menos que en 2019, gracias a reducións na tarifa autonómica. No imposto de sucesións, Galicia é a comunidade autónoma con mellor tratamento para os familiares directos con bases impoñibles por debaixo dun 1.000.000 de euros, que non pagan nada. E no imposto de transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados para adquisición habitual, mantemos tipos reducidos para os colectivos prioritarios, como acabo de describir, dende o 7% ata a supresión en zonas pouco poboadas. En Galicia, tamén fomos pioneiros en España en implantar un programa Impostos Cero no Rural para os nosos tributos cedidos, eliminando a tributación de operacións como a transmisións de solo rústico ou de explotacións agrarias. Señorías, a inmensa maioría de rebaixas fiscais que leva impulsado este Goberno dende o ano 2009, que son moitas máis de 100, benefician as rendas medias e baixas. En concreto, o 98,5% destas rebaixas benefician as rendas medias e baixas. E se tomamos algunha decisión sobre outros impostos que non benefician estas rentas, foi precisamente para garantir recursos para Galicia e evitar deslocalizacións. Cunha vantaxe, por exemplo, no que atinxe o imposto de patrimonio,
garantir os ingresos de recadación por vía do imposto de patrimonio, garantir os ingresos por vía IRPF e outros impostos e garantir o reinvestimento deses patrimonios na nosa comunidade autónoma. Pero tamén é preciso insistir en que os beneficios fiscais van alén das rebaixas fiscais e incluen, por exemplo, que Galicia foi hai 3 anos a primeira comunidade autónoma en establecer a gratuidade para o ensino infantil, medida que consolidamos cun aforro medio anual para as familias de 3.000 euros. E iso, señorías, tamén é un beneficio fiscal. Ou que Galicia foi o curso pasado a primeira comunidade autónoma con matrícula gratuita nas universidades, 700 euros de aforro por grau, por curso universitario, e ata 3.000 no desenvolvemento do grau. Estes beneficios fiscais son cartos que decidimos que deixe de ingresar a Facenda Autonómica para incentivar determinadas actuaciones ou a conciliación das familias, porque preferimos que revertan principalmente, como dicía, as familias e os fogares. Para o ano 26, o volume de beneficios fiscais sube ata 793 millóns de euros, o 88% do total de carácter social. Señorías, quero salientar que en maior ou menor medida todos os galegos e galegas se benefician dos beneficios fiscais. Señorías, este modelo tamén está sustentado en base a un endebedamento responsable, como elemento de peche da senda de ingresos e gastos que acabo de describir. De feito, na última década, Galicia presenta uns orzamentos cada vez con máis servizos e máis investimento, recorrendo un endebedamento de xeito limitado e de forma axeitada ao ciclo. No ano 26 será o terceiro ano consecutivo sen necesidade de recorrer ao endebedamento. Este endebedamento responsable nos sitúa como referente neste eido, pois o propio gobernador do Banco de España resaltou na última visita á comunidade autónoma esta situación. De feito, Galicia é a comunidade que menos incrementou porcentualmente a súa débeda dende o ano 2009. Isto permitiu que pasase neste período de estar entre as comunidades autónomas máis endebedadas por enriba da media no ano 2009 a estar entre as menos endebedadas en ratio de débeda PIB, moi por debaixo da media na actualidade. E se temos en conta o período pospandemia, a ratio de débeda PIB de Galicia tamén baixou máis que a media. En concreto, no período de decembro de 2019 ata finais do ano 24, pasa dun 17,5% a un 14,5%, cunha caída de 3 puntos, 6 décimas maior que a media das comunidades autónomas, que foi de 2,4 puntos. Pero é que, se nos comparamos co incremento da débeda do Estado Central e da Seguridade Social, esta seguiu a aumentar neste período do 72,2% ao 79,1%, en case 7 puntos nun período de récord de ingresos tributarios. E por iso seguimos unha senda descendente da ratio débeda PIB que prevemos que peche este ano no 13,7% e que se achegue ao 13% xa a finais do ano 26, 4 anos antes do objetivo fixado para o noso Plan Estratégico de Galicia e de acordo coa porcentaxe que fixa a Lei de Estabilidade Orzamentaria para as comunidades autónomas no marco do Pacto de Estabilidade e Crecemento. Señorías, se imos os datos do último ano pechado, 2024, podemos observar de xeito claro a mellor posición comparativa da nosa comunidade autónoma. Temos unha ratio de débeda PIB 6,4 puntos inferior á media, cunha débeda por habitante de 2.290 euros menor que a media. Con este balance, froito dun endebedamento responsable, manteño e reitero que Galicia non ten un problema de débeda, senón de financiamento. Porque cada ano o modelo de financiamento afonda na insuficiencia de recursos para financiar os servizos públicos fundamentais e achéganos menos recursos para necesidades crecientes, menos recursos en proporción á recaudación global dos tributos cedidos, unha suba dos recursos por modificación do sistema de financiamento autonómico. Ademais, compre lembrar que non estaría afectada por la regla de gasto, como é o tema da asunción de débeda, e, por tanto, sí que nos permitiría financiar adicionalmente os servizos públicos fundamentais. Urxe que o Goberno presente un novo modelo con máis cartos para as comunidades autónomas e que estime de forma axeitada o custe dos servizos públicos. Lamento que non se aproveite este Consello de Política Fiscal e Financeira convocado hoxe para abordar en serio o financiamento das comunidades autónomas. Galicia precisa un mínimo de 500 millóns de euros adicionais ao ano nas condicións actuais para cubrir cos custes de prestación destes servicios, máis caros pola dispersión da poboación única en España
e un avanzado grao de avellentamento. Pido de novo o apoio de todos os grupos parlamentarios a esta demanda xusta para a nosa comunidade autónoma. Señorías, contamos, por tanto, cun modelo orzamentario que se caracteriza por máis servicios públicos e máis investimento, e menos déficit, menos endeudamento e menos impostos. Indo agora as cifras de orzamento en total, o gasto non financeiro, como saben, medra para o ano 26 en 286 millóns de euros, un 2% ata os 14.240 millóns de euros, a cifra máis elevada da historia, e priorizando a sanidade e as políticas sociais, como acabo de describir. Pero, como xa avancei, para explicar os gastos e facer comparacións, hai que ter en conta o efecto dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia. Xa que se facemos unha comparativa homoxénea, excluindo o Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, o orzamento aumenta en 624 millóns de euros, un 4,6% ata os 14.089 millóns de euros. Levamos 6 anos consecutivos incrementando os recursos para atender as necesidades dos galegos, en boa medida polas achegas extraordinarias que Europa habilitou para sair reforzados da pandemia. Aínda así, nesta evolución, o peso dos recursos ordinarios é cada vez maior, sobre todo a partir do ano 24. De feito, para o vindeiro exercicio 26, case a totalidade do orzamento, o 99%, xa estará sustentado neste financiamento ordinario. Un financiamento ordinario que medra en case 4.500 millóns de euros nos últimos 5 anos. Señorías, como tamén decía, ter orzamentos en tempo e forma permite poder afrontar con garantías os retos aos que se enfrontará a Galicia do vindeiro ano. E tamén que as medidas propostas teñan encaixe no Plan Estratégico de Galicia 2030. Referireime de xeito breve ás prioridades para o ano 26. Mellora dos servizos públicos. O vindeiro ano reforzaremos o gasto social con máis recursos que nunca para coidar as familias en xeral e as persoas maiores en particular. Grazas ás nosas políticas sanitarias e de servizos sociais, co obxectivo cumplido de atender a 90.000 persoas dependentes e o alcanzable de atender a máis de 100.000 persoas o vindeiro ano. Desde a prevención e a saúde pública aumentamos un 11% os recursos para cribados, consolidamos o calendario vacinal máis completo do país e completamos a rede de hospitais máis moderna de España. Ademais de reforzar a atención primaria con 1.748 millóns de euros, o maior orzamento da historia, e o programa tamén de saúde mental que se reforza con 17 millóns de euros e 21 psicólogos, como se dixo aquí hai unhas semanas. Melloramos tamén os recursos de educación e garantimos que todos os estudantes accedan a unha formación de calidade, sexa cal sexa a súa condición, para que o seu porvir dependa só do seu esforzo. Para conseguilo, a Xunta consolida a gratuidade do proceso educativo dende o primeiro ano dun cativo ata a finalización dos estudios superiores e aumentamos o financiamento dos comedores escolares e do transporte escolar. No ensino superior garantimos a estabilidade do financiamento universitario, no derradeiro ano do plan de financiamento con 550 millóns de euros, 1 millón de euros ao día que dedicamos ao sistema universitario de Galicia, o que fai un total de 2.073 millóns de euros no período 23-26 no que rematará este plan de financiamento universitario. Apoiamos as persoas maiores e as súas familias, cun pulo de dependencia de preto de 100 millóns de euros para o pago de servicios e prestacións, a vez que incrementamos en preto de 1.000 as novas prazas públicas de atención residencial. E favorecemos a conciliación das familias consolidando a gratuidade das escolas infantís con 68 millóns de euros, o plan corresponsable con 9,3 millóns de euros e o bono Concilia con 2,6 millóns de euros. En total, 80 millóns de euros que se dedican a estas políticas de conciliación das nosas familias. Outra aposta polo vindeiro ano é fomentar a creación de emprego estable de calidade, axeitándonos a demanda do mercado. Dende a Xunta seguiremos a traballar para facilitar a capacitación e formación a demanda laboral actual, apostando tamén polo retorno de migrantes para poder cubrir empregos ali onde exista demanda. Os recentes datos do INE confirman que a poboación de Galicia medrou no último ano e medio en máis de 20.000 persoas gracias á chegada de novos galegos provintes de alén das nosas fronteiras. Desenvolveremos medidas para facilitar o acceso a vivenda aos traballadores captados a través do Plan de Atracción de Talento. E axudamos con case 41 millóns de euros aos autónomos, a vez que deseñamos actuacións de colaboración co comercio tradicional da transición aos novos patróns de consumo, en liña con Plan Estratégico de Comercio de Galicia. No ano 26, afondaremos na prioridade desta legislatura, que é o acceso á vivenda, como ben saben.
que é achegar solucións ao problema de acceso á vivenda con medidas para dinamizar a promoción pública e privada. Deduccións fiscais tamén e axudas para mobilizar o mercado de alugueiro. Temos o compromiso de duplicar o parque de promoción pública, pasar de 4.000 a 8.000 vivendas sociais. En ano e medio, 3.000 destes pisos xa están en marcha. Ademais, para o ano 26 capitalizamos Bipugal con 40 millóns de euros adicionais para financiar a construción das vivendas planeadas segundo a nosa programación. Por outra banda, destinamos case 19 millóns de euros ao programa Alugueiro de Vivenda e os orzamentos achegan 2 millóns de euros para mercar baixos comerciais e poder transformalos en vivenda pública. E para a promoción e rehabilitación de vivenda no rural reservamos tamén 3 millóns de euros. Ademais de aumentar ata os 3 millóns de euros o bono Emancípate para subvencionar os primeiros gastos dos mozos no acceso a unha vivenda. Señorías, o financiamento das políticas de gasto social non sería posible sen contar con unha robusta base productiva. Por iso, seguimos fomentando a modernización do tecido productivo, a innovación e a internacionalización da nosa base empresarial, achegando financiamento e solo empresarial para a instalación de novos proxectos ou a ampliación dos xa existentes. Neste senso, tamén continuamos afondando na simplificación administrativa co fin de facer axilizar o solo empresarial e aumentar as súas posibilidades de desenvolvemento. Dende o Goberno galego estamos convencidos de que a innovación é un dos piares no que se ten que asentar o crecemento sostible da Galicia do futuro. Por iso, no ano 26, adicamos máis de 400 millóns de euros, un 9% máis que este ano, para financiar iniciativas no eido da I máis D máis I. Avanzando no desenvolvemento de tecnoloxías baseadas na inteligencia artificial, aumentamos a capacidade de computación co Centro Cuántico de Galicia do CESGA e o entorno de investigación cuántica Cumio, para impulsar o desenvolvemento desta tecnoloxía en España e no mundo. Queremos posicionar a Galicia como líder en tecnoloxías cuánticas e facilitar a creación de novos produtos e servizos innovadores. Esta aposta xa dou os seus frutos co acceso de Galicia á concesión dunha das 6 novas factorías europeas de inteligencia artificial. Estas factorías actuarán como sanela única a nivel europeo, ofreciendo ás novas empresas, PEMES e investigadores europeos apoio integral para desenvolver os seus proxectos e acelerar recursos, capacitación e experiencia técnica en materia de informática de alto rendemento optimizados para a inteligencia artificial. Ademais, esta concesión consolida a Galicia como primeira rexión europea que aprobou unha lei que regula a inteligencia artificial e tamén como a comunidade autónoma que conta coa sede de AESIA no eido nacional, como un actor principal neste desenvolvemento de inteligencia artificial. En particular, con esta factoría se contribuirá ao obxectivo da Unión Europea de posicionar a Europa como líder mundial de produtos, servizos e investigación sanitaria persoalizada. Por outra banda, finalizaremos a construción do Centro de Ciberseguridade de San Cibrao das Viñas, como saben, o CECIGA, que será unha referencia para que as administracións e as empresas poidan aproveitar ao máximo as vantaxes do proxecto de digitalización, ademais de controlar os riscos dos ciberdelitos asociados a este novo contexto digital. E, por que non, desenvolver en Ourense un polo de desenvolvemento nun dos eidos digitais máis importantes como é a seguridade digital. En innovación sanitaria, o vindeiro ano poremos en marcha o Centro de Protonterapia, o primeiro público de España, e seguiremos a desenvolver o Centro Galego de Produción de Fármacos Avanzados, CARTI, para que os galegos, en especial os cativos, poidan beneficiarse de tratamentos menos agresivos e con maiores probabilidades de éxito incluso para as doenzas máis graves. E creamos a Fundación Galtia, cunha chega inicial de 4 millóns de euros para atraer talento investigador de máximo nivel internacional que continúe co labor desenvolvido ata agora polo programa Opportunius. Ademais, coas tecnoloxías disruptivas, aspiramos a que Galicia se sitúe entre os territorios punteiros en novas tecnoloxías, porque iso nos permitirá competir, pese a nosa situación periférica, en igualdade de condicións con outras zonas e países. Señorías, os orzamentos para o ano 26 tamén reflicten o decidido apoio do Goberno galego por o desenvolvemento da nosa industria. Temos que ser capaces de aproveitar as oportunidades que xorden nun momento de transición, no que o sector ten que afrontar profundos cambios para poder enfrontarse aos novos retos, especialmente nos eidos da descarbonización e da digitalización.
Este apoio céntrase, por unha banda, na atracción de iniciativas empresariais que permitan crear emprego de calidade e, por outra, no impulso dos sectores estratégicos industriais. Tanto para os consolidados como a automoción, o naval ou o téxtil, que xa son claves na vertebración da nosa economía, como para os emerxentes con maior potencial de futuro, como o sector TIC ou o da seguridade e da defensa, nos que Galicia conta con capacidades que nos deben permitir xogar un papel principal a nivel europeo. Para todos os sectores, tanto os maduros como os emerxentes, resulta clave desenvolver unha estrategia de fomento da innovación, como vía indispensable para que as súas industrias poidan manter un nivel de competitividade que lles permita desenvolver a súa actividade tanto no eido nacional como internacional. Todas as medidas deseñadas a favor da industria permitirán ampliar as oportunidades de emprego neste sector, no que Galicia xa está a destacar, como reflicte a porcentaxe de persoas ocupadas nesta actividade, que supera en máis de 3 puntos porcentuais a media nacional. E favorecerán que cada vez máis galegos e galegas traballen en actividades que ofrecen empregos estables e de calidade, cun potente efecto de detracción e xeración de actividade no resto dos sectores da economía. Temos que falar tamén nunha comunidade como a nosa da promoción da lingua e da cultura, a promoción que é un dos obxectivos estratégicos deste Goberno, tamén ocupa un espazo importante nestes orzamentos. Seguimos traballando a prol dun pacto pola lingua e reforzando as medidas de promoción do galego. Tamén apoiamos a promoción artística e das rodaxes audiovisuais, actividades ás que se adican preto de 10 millóns de euros conxuntamente. Un exemplo é o apoio á política do director Oliver Laxe Sirat, que celebramos que estea na carreira polos Óscar e que é un claro exemplo da calidade da produción audiovisual galega. Tamén quero salientar a recuperación do Teatro Fraga como instalación senlleira da programación cultural da cidade de Vigo. No ano 26 tamén queremos coidar mellor o noso territorio, por iso colaboraremos na xestión e no financiamento da limpeza de faixas secundarias cos concellos, duplicando recursos para acometelas a dos 15 millóns de euros e creando un fondo de garantía de limpeza de faixas de 10 millóns de euros que se nutrirá coa execución das limpezas de faixas que recupere a Xunta tras facer estes labores de forma subsidiaria. Tamén reformamos os medios de prevención fronte aos lumes forestais e adoptamos medidas paliativas para resenerar o chan e a masa forestal queimada nos lumes do pasado verán. Ademais, dotamos os recursos precisos para coidar e pôr en valor o noso litoral, grazas ás novas competencias asumidas este ano. Igualmente, aumentamos as axudas de Augas de Galicia nun 70% para mellorar o apoio aos concellos, asociacións e comunidades de propietarios co obxectivo de mellorar a eficiencia do ciclo da auga na nosa comunidade. Remataremos tamén a primeira planta pública de España de clasificación de testís, cun investimento superior aos 22 millóns de euros. Un fito importante no deseño da economía circular da nosa comunidade. E ardellamos axudas para o relevo xeracional por 24 millóns de euros que tentan axudar a fixar a poboación e con isto manter vivo o noso rural. No ano 26, como cada exercicio, reafirmamos o noso compromiso co financiamento das entidades locais. Reforzamos o Fondo de Cooperación Local e o financiamento incondicionado das corporacións locais medrará un 12% ata os 187 millóns de euros, aos que hai que sumar os 9,8 millóns de euros do Fondo de Compensación Ambiental e os 10 millóns de euros para a compensación do canon de Sogama. Un ano máis, dende a Xunta de Galicia queremos reafirmar o noso compromiso co financiamento das entidades locais, pois no ano 26 en total adicaremos 670 millóns de euros, case 30 millóns de euros máis que este ano a este financiamento. Supón o maior esforzo tamén de todos os orzamentos da Xunta de Galicia no financiamento dos concellos e entidades locais. Tamén traballamos nun continuo proceso de modernización da administración pública, pois queremos prestar cada vez un mellor servicio cos empregados públicos, uns empregados públicos que queremos que estean motivados, ben formados e con mellores condicións de traballo, que dea resposta aos retos da administración do século XXI e ás necesidades da ciudadanía. Tras afrontar o proceso de estabilización que beneficia a máis de 5.500 empregados públicos, seguiremos acomentando a necesaria remuda xeracional. Neste senso, quero anunciar que antes de finalizar este ano aprobaremos a oferta de emprego público da Administración Xeral para o ano 25 con máis de 700 novas prazas de acceso libre e outras
Dicía que aprobaremos a nova oferta de emprego público da Administración Xeral para o ano 25 con máis de 700 prazas de acceso libre ás que se engadirán outras 300 de promoción interna separada. E con este compromiso continuaremos a reforzar ao longo da legislatura os servizos públicos de xeito planificado, tendo en conta que nos vindeiros 5 anos haberá que afrontar unha remuda de alo menos 5.000 efectivos. O vindeiro ano tamén seguiremos a apostar por un turismo sostible e desestacionalizado, como elemento de desenvolvemento fundamental, aproveitando unha protección do litoral propia e que poña en valor a natureza da nosa terra. Ademais, prepararemos todo o preciso para que o Xacobeo 2027 sexa o mellor da historia. E para iso, melloraremos os camiños, rehabilitaremos os albergues e diversificaremos as diferentes rutas para pôr en valor cada espacio de Galicia. Como proba da excelente acollida do Camiño de Santiago, temos que este ano xa se superaron os 500.000 peregrinos. A dotación de turismo medrará nun 9% se non temos en conta os fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia extraordinarios que se esgotan o vindeiro ano, adicando máis de 27 millóns de euros a melloras nos camiños, a rehabilitación de albergues e bens de interese público, pero tamén reservaránse preto de 72 millóns de euros para a promoción e fomento de Galicia como destino turístico sostible, para seguir apostando pola nosa Galicia calidade. E xa para finalizar, quixera lembrar a importancia da planificación para obter bons resultados coas políticas públicas que implementamos orzamento a orzamento. Cada ano establecemos as prioridades necesarias en cada momento, todas elas enmarcadas nunha planificación a medio e longo prazo. Estamos chegando ao ecuador do Plan Estratégico de Galicia 2030 e cos datos achegados nesta comparecencia podemos afirmar con toda prudencia e humildade que a folla de ruta deseñada ata o ano 2030 do Plan Estratégico está a funcionar de xeito razoable. De feito, o orzamento para o ano 26 é un 17% superior ao que tiñamos previsto a principios de década no plan estratégico, que era 11.830 millóns de euros, fronte aos 14.240 millóns de euros das contas do vindeiro ano. É dicir, 2.410 millóns de euros máis que os estimados no plan estratégico de Galicia a comezos da década, como dicía. Cando pechemos os datos do ano 25, tal e como prevé o propio PEG, será o momento de analizar todos os indicadores tanto deste exercicio como dos anteriores para realizar no ano 26 a avaliación intermedia do plan. Deste xeito, teremos toda a información precisa para, por unha banda, continuar coas políticas que están dando bons resultados e, por outra, revisar ou reformular aquelas outras iniciativas que precisan un pulo, aquellas nos que os datos indican que debemos reforzar co fin de que o período 26-30 poida continuar coa evolución acadada hasta ese momento. Todo isto co obxectivo de acertar nas decisións estratégicas para contribuir a impulsar na segunda metade da década a plena converxencia da nosa comunidade autónoma. Señorías, esta planificación estratégica ten moito que ver co que explicaba ao principio do crecemento máis robusto da economía galega no período pospandemia. A planificación, sen dúbida, colabora a un bo comportamento do PIB, a un mellor comportamento dun PIB máis equilibrado que do conxunto de España. Cunha mellor evolución do PIB per cápita, cunha maior productividade e con máis emprego e de mellor calidade. Tamén cunha maior renda disponible para os fogares, para que as familias tamén se beneficien dos bons datos macroeconómicos. Remato xa, señorías, salientando que os orzamentos para o ano 26 buscan consolidar un crecemento económico sostible acompañado da creación de emprego de calidade. Seguir a impulsar a vivenda como gran prioridade da legislatura. Buscan reforzar un ano máis o gasto social con máis recursos que nunca, 10.600 millóns de euros. Buscan consolidar o ensino gratuito dende a escola infantil ata a universidade. Buscan seguir a modernizar os sectores productivos cunha aposta decidida pola innovación e polo talento. Buscan prestar unha especial atención e cuidado ao noso territorio e buscan garantir un turismo sostible na preparación do Xacobeo 2027 para seguir contribuindo á senda de plena converxencia que deseña o Plan Estratégico de Galicia 2030. Moitas gracias. Gracias. Ora, continuaremos a sesión co debate e votación das emendas á totalidade presentada polos grupos parlamentarios
E a estes efectos comenzamos, en primeiro lugar, ca tramitación do Grupo 1, isto é, co debate e votación das emendas á totalidade que postulan a devolución global dos orzamentos ou de calquera sección ou axente xestor de gastos. Presentaron emendas o Grupo Parlamentario Mixto, o Grupo Parlamentario Socialista de Galicia e o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para elo ten, en primeiro lugar, a palabra o Grupo Parlamentario Mixto, o señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Falaba o señor conselleiro de Facenda do que habitualmente xa é un tópico, que os orzamentos codifican un xeito de concebir o goberno, un modelo estratégico de gobernar, codificado en números. Entonces, eu podereille decir que se o goberno o tuéramos nós, os de Democracia Ourensana, pois os orzamentos serían outros. Quer dicir que teríamos outro modelo de goberno, teríamos outro estilo Galicia, como chamou vostede. Obviamente non é o caso, non estamos no goberno, non somos goberno, pero, bueno, é bo que se sepa que nós teríamos outros orzamentos, conceberíamos de outras maneiras e, polo tanto, pois estes pedimos a súa devolución. Qual é, pois, a diferencia esencial? A diferencia esencial, un cambio de paradigma, por decirlo de algún, como decía aquel señor Thomas Kuhn, non? Unha revolución copernicana é o que faríamos nós, o sea, un cambio do centro arredor do que se xira, non? Nós xiraríamos arredor dunha distribución territorial equitativa dos fondos. Eso é algo que xa é coñecido. Nós entendemos que Galicia, cada partido, cada grupo parlamentario ten un modelo de Galicia, non? O Bloque Nacionalista Galego ten un modelo de Galicia, o Partido Socialista ten un modelo de Galicia, o Partido Popular ten un modelo de Galicia, e nós temos un modelo tamén de Galicia, no que, lóxicamente, daríamoslle moito maior peso específico á provincia de Ourense do que leva tido con todos os gobernos que teñen gobernado pois na autonomía hasta agora. E, mire, vamos a empezar polos números, e para non decir que os invento eu, pois fagome eco, pois, do gasto territorializado tal como foi publicado por un medio de comunicación, que así todo o mundo pode comprobalo, non? Un medio de comunicación de Vigo, do martes 21 de outubro, no que fala do gasto territorializado destes orzamentos en millóns de euros para cada unha das provincias de Galicia. A Coruña, 5.507 millóns de euros. Pontevedra, 4.083 millóns de euros. Lugo, 1.867 millóns de euros. Ourense, 1.733 millóns de euros, non entra na resolución das unidades, das decenas e das centenas, entonces non dá exactos 14.240 millóns de euros, pero ven sendo así. A Coruña, 42% do diñeiro vai para a provincia da Coruña. Falo, como volvo a repetir, desde o prisma da territorialización, non? Pontevedra, o 31%. Lugo, o 14%, Ourense, o 13%. Falo, obviamente, das provincias, lóxicamente. Estas proporcións relativas, globais, mantéñense prácticamente idénticas en todos os sectores particulares, non? Falou, por exemplo, da promoción da cultura, pois se comprobamos as proporcións, pois as mismas. O turismo, teño aquí estes diagramas que xa foron usados, xa usei durante as sesións da Comisión Terceira onde se foron discutindo xa os orzamentos. Pois mira, turismo, Coruña 37%, Pontevedra 22%, Lugo 21%, Ourense 17,82%. Bueno, empecé polo turismo porque foi a primeira folla que me veu. Pero é que sempre son estas proporcións. O sea, sempre queda Ourense no último lugar, Lugo un pouquiño por riba, Coruña sempre no entorno do
39, 40, 41%, o sea, prácticamente case a mitade dos orzamentos vanse para a Coruña. Logo, a ver, habrá tempo para analizar cuáles son as explicacións que vostedes dan e as réplicas que lles poderemos poñer, non? Pero, por exemplo, falando do turismo, falaba finalmente do Camiño de Santiago. Mire, eu fixen os números que son públicos, non? E pasan no camiño francés que vostedes tanto promocionan en 2 días o que pasa en todo o ano pola Ruta da Plata que atravesa a provincia de Ourense. E esos datos pode comprobalos en menos de 2 días, E ainda salen hoxe números tamén na prensa acerca da que eu non teño nada en contra de que pasen os peregrinos, lóxicamente, polo camiño francés en esa grande proporción. Pero, lóxicamente, ustedes están promocionando ainda máis un camiño que xa está, vamos, totalmente promocionado, que ademais beneficia, ademais de Galicia, na parte que transcurre do camiño, a outras comunidades do resto do norte de España, e lóxicamente, pois, un camiño como o camiño a Vía da Plata, que hai unha maior dependencia económica pois por parte dos establecementos que se ven beneficiados que no norte, e, bueno, dedícanlle moitísimo menos. E digo por o turismo porque foi a primeira das tablas que me apareceron aquí. Mire, o outro día falaba cun responsable cunha persona que está no ámbito profesional das asesorías laborais, e decíame que unha gran cantidade de xente dos concellos por onde pasa o Camiño de Santiago, Arzúa, Melide, Palas de Rei, que traballan moitísimos meses de ano, pois eso, nos albergues, facendo camas, cociñando, e logo vanse 2 ou 3 meses ao paro, porque, bueno, é cando vais un pouco tal, cobran o paro e volven outra vez. Quer dicir que me parece moi ben, me parece moi perfecto. Pero, claro, lóxicamente tamén hai que promocionar o resto. Mire, eu escoito moitas veces a seguinte expresión, AP9, non dice, AP9 vertebra Galicia. É unha expresión que escoitamos moitas veces. Eu, lóxicamente, teño votado a favor, lóxicamente, de que se recupere a AP9 para a autonomía, que sexa gratuita, pero cando din que a AP9 vertebra Galicia, eu recordo que as vértebras, a columna vertebral, está no centro do corpo humano, non está pa un lado. A AP9 non vertebra Galicia, a AP9 vertebra o eixo atlántico, a parte atlántica. E eu paro a pensar que, efectivamente, vostedes entenden que Galicia é iso. Galicia é iso. Galicia é, pois, a un lado e outro da AP9, porque se están dicindo que vertebra, pois é que, lóxicamente, entenden iso. Vertebraría pois unha autopista diagonal ou que pasase polo centro das fronteiras de Lugo e Ourense. Non. Vostedes teñen un modelo de Galicia que está totalmente escorado hacia as provincias de Pontevedra e de Coruña, sobre todo a Coruña. A Coruña xa históricamente, non teño nada nin contra a Coruña nin contra os coruñeses, pero a Coruña xa históricamente sempre viviu desde moi a espaldas, desde moi de costas ao resto de Galicia. Vostedes saben que históricamente, e iso está estudiado polos historiadores, sempre viviu máis cara a Inglaterra e cara Francia, pois por o comercio e por todas as cousas. Quer dicir que Coruña sempre foi moito ao seu. Entón, bueno, a min pareceme ben que vai ao seu, pero, lóxicamente, desde a Xunta de Galicia, hai que tirar un pouco igual por todos os lados. Que se está conseguindo con isto? Pois despoboar cada vez máis Ourense. Se non se invirte en Ourense, despóboase, ou despoboarse, pois teñen a disculpa de que como hai menos xente non se fai inversións aí, cando debería ser ao revés. Precisamente, se hai pouca xente é cando hai que facer un esforzo, unha discriminación positiva, porque a xente vaise porque non hai servicios, entonces entramos, como se di moitas veces, nun círculo vicioso. Poñemos o exemplo, por exemplo, neste caso, imputable ao Goberno Central da pérdida da estación de tren da Gudiña. Pérdese unha frecuencia de tren, hai un montón de xente que perde un servicio, lóxicamente, probablemente teña que marchar a vivir e a traballar a outros lugares onde pode resolver a súa vida mellor. Esa pérdida de población dalle un motivo, neste caso, ao Goberno Central,
para quitar ainda máis frecuencias, porque di xa que ainda se perde máis xente. Bueno, este caso concreto, e despois, claro, perdese peso específico, porque ao baixar a poboación tamén baixa a representatividade política nos distintos foros, parlamento, nos parlamentos autonómicos, nacionais, etc. Mire, eu fixen un pequeno cálculo. Mire, este Parlamento ten 75 diputados, dos cuales 40, como todos vostedes saben, por lei, pois teñen que ser 10 de cada provincia, e a partir de aí, pois os 35 repártense pois según a poboación. E quedannos, como todos vostedes saben, 25 para Coruña, 22 para Pontevedra, 14 tamén para Lugo e para Ourense, os dous igual de 14. A min chama moito a atención porque, efectivamente, esta maior representación de diputados da Coruña e de Pontevedra, lóxicamente, fará pois, que tiren polo seu, non? Porque eu, se algo levo aprendido nestes meses que levo estando aquí, é que os diputados, de xeito máis ou menos consciente, porque iso é humano, non? Tiran polo seu. Tiran pois por o seu colectivo profesional, tiran pois por o lugar de onde proceden. Tamén é normal, porque lóxicamente eu tamén son diputado, son concelleiro, e a xente que che ven a pedir cousas, e a xente que che ven a facer suxerencias, e a xente que che ven a dar ideas, é a xente do teu entorno, non? Entón eu, claro, comprendo que os diputados da Coruña pois, reciban moitos máis inputs, moitas máis peticións, e, lóxicamente, desa zona, os de Vigo da súa zona, os de Lugo da súa zona, pero ter menos representación, e, sobre todo, se hai pérdida progresiva de representación como consecuencia da pérdida de población, pois, lóxicamente, teremos cada vez menos peso específico. Entón, que temos que facer? No caso concreto de Ourense, vou a ser moi claro. Teremos que dicirlle á xente, neste caso da xente de Ourense, que pense moi ben a hora de escoller políticos que pertenezcan a partidos que levan históricamente ignorando a provincia, os que sexan, ou os que teñan como centro dos seus intereses, pois, a recuperación de Galicia para poñela ao mesmo nivel de desarrollo que as outras provincias de Galicia, concretamente de Coruña e de Pontevedra. Mire, vemos que a Vigo o goberno da Xunta intenta meterlle obras case a forza, e o señor Abel Caballero non llas quere. O sea, fan forza para levarlle obras onde o señor Caballero lle pon todas as pegas, e hasta di que non quere que teña o logotipo da Xunta de Galicia o cartel da obra, e cousas así. E en Ourense, que estamos pedindo, obras moi justificadamente, temos que andar petando polas portas para que non nos fagan ainda maior caso. Mire, outra proba de que a visión de Galicia que ten o goberno galego sempre tira po Océano Atlántico. E para a parte do mar Cantábrico, menos. O outro día reuníronse no Pazo de Armenteira en Meis o goberno, non? Este fin de semana. O sábado dicía a prensa que ningún membro do goberno fixo declaración salvo unha conselleira de Medio Ambiente, e o único que dixo foi que iba a destinar 2 millóns de euros neste mes ao camiño do litoral. Eu pregunto a vostedes, vostedes consideran máis urxente facer ese camiño do litoral, que me parece moi bonito, seguramente, que recuperar todo o territorio que quedou arrasado polos incendios da provincia de Ourense? Imagino que sí, pero voulle dicir, se Democracia Ourensana gobernase, xa sei que non goberna, pero se gobernase, lóxicamente non priorizaríamos un camiño do litoral de 2 millóns de euros nun ano para que paseara, e priorizaríamos eses 2 millóns de euros para recuperar os montes, para tratar de paliar os efectos da auga contaminada en amplias comarcas da provincia de Ourense, Valdeorras, Cualedro, Verín, Monterrei, a zona toda de Maceda. O outro día baixaba o río Tioira, afluente do Arnoia, totalmente negro de cinzas. Non quere dicir que non o mellor non acabáramos facendo tamén o camiño ese do litoral, pero, lóxicamente, non o consideramos no mesmo grado de urxencia que recuperar
todos os efectos causados polo desastre dos incendios na provincia de Ourense. O litoral xa é moi bonito así, é precioso pasear. Entón, bueno, eu entendo que non habería tanta presa e tanta urxencia en facer ese camiño do litoral que iría ou que irá desde a Guardia hasta a desembocadura do río Eo, o sea, toda a costa, 1.300 kilómetros que dicen. Bueno, eso foi o que dixo o que dixo a autoridade conselleira salindo da reunión do goberno en Pazos de Armenteira. Parece ser que son as súas prioridades en términos de medio ambiente. Bueno, que teño máis por aquí. Aquí. Como decía, nos gastaríamos de outra maneira as cousas. Mire, hai un gasto corrente según as últimas informacións do Consello de Contas que en torno ao 33%. A terceira parte do gasto da Xunta vaise no gasto corrente, o sea, sueldos, papel de fotocopiadoras, alquileres, cousas desas. Lóxicamente, todo eso quédase en Pontevedra, na Coruña. Por qué? Porque na Coruña está todo, o sea, trouxeron a capital de Galicia para Santiago, e por lei incluso as sedes dos órganos estatutarios teñen que estar en Santiago, pero logo traen a maiores, pois está a Televisión de Galicia, 140 millóns de euros desta vez, 139.000, non sei quanto, 140 millóns de euros que a mitad do presupuesto do Concello da Coruña, a mitad, números redondos, a mitad do orzamento do Concello de Vigo, máis da casi unha vez 3 medios do presupuesto da Diputación de Ourense, máis ou menos, do Concello de Ourense. Vostedes pensan que a Televisión de Galicia pode gastar 140 millóns de euros, máis de 1 millón de euros ao mes, máis de 1 millón de euros ao mes, para facer o que fai. Agora aí xa non me vou meter, pero eu penso que o obxectivo po que foi concibido a Televisión de Galicia poderíase conseguir perfectamente con moito menos diñeiro. O que pasa é que, claro, cando nos acostumbramos aos luxos, pois claro, 140 millóns de euros a Televisión de Galicia. Cando a Diputación de Ourense, que, por certo, é a Diputación que menos cartos recibe da Xunta, para variar, das 4 Diputacións de Galicia, a Diputación de Ourense é a que menos cartos recibe, cando se vai ver tamén obligada seguramente a axudar moito aos concellos afectados polos incendios xa como fenómeno conxuntural deste ano, xa non por non meternos nos distintos aspectos da discriminación da provincia sempiternos e estruturais. O tema dos incendios esperemos que sexa conjuntural, que ao mellor non é, porque xa sabemos o que se está dicindo, de que isto está aquí para quedarse, non? Ayer estaba falando, onte ou antronte, salía unha entrevista da unha directiva da Antega, da Modernización Tecnolóxica de Galicia, todo o que van facer, tamén falou o señor Corgos agora de eso, da aposta polas tecnoloxías digitais e todo eso, que sempre se vai quedar na Coruña, porque falou da SEA, falou de outros organismos que sempre veñen aquí, sempre veñen a xenerar riqueza en Santiago e na Coruña, porque aquí se asentan as sedes, aquí se factura o gasto corriente, aquí se pagan os salarios, aquí se gasta despois o poder adquisitivo das persoas no seu entorno, lóxicamente. E logo temos a provincia de Ourense, que como tamén xa sairía na prensa estes días, ten a fenda digital maior, o menor porcentaxe de toda Galicia en fogares que teñen fibra, etcétera, etcétera. Quer dicir que e despois, encima, son como as afectadas polos incendios, que tamén son das que menos conexión a internet teñen, e encima se viron afectadas tamén por os lumes, e foron en moitos casos cortadas, e despois encima teñen que facer a tramitación das axudas. Axudas, porque a min faime certa gracia a palabra axuda. Hai axudas para isto, axudas para aquilo. Axuda é un xeito gracioso de colaboración, se nos atendemos á propia definición da palabra, non? Cando alguén di que axuda, está recoñecendo implícitamente que non tería por que axudar, que non é a súa obligación, é unha colaboración ou como queran entender. Entón falan de axudas como, decidimos de xeito gracioso, no sentido voluntario, dar unhas pequenas apoios, falou incluso o señor conselleiro, dos beneficios fiscais, da condonación de tasas e todas esas cousas, pero claro,
Eso está moi ben, non vamos a decir que non está ben, pero son esmolas, non? Quer dicir que realmente tiña que haber, digo, faríamolo nós, non vou dicir tiríamolo que tiría que ser, faríamolo nós se gobernásemos. Teríamos unha conducta máis proactiva para non axudar, que iso parece moi paternalista e moi condescendiente, invertir na provincia de Ourense de xeito xeneroso e, desde logo, non darlle xa máis a quen máis ten. Non darlle máis a quen máis ten. Eu leía outro día que na Zona Franca poden permitirse, de Vigo poden permitirse pagarlle 300.000 euros a conferenciantes por unha hora. Eu digo, bueno, canto dinheiro se manexa neses sitios? Eu non sei, despois quedeme pensando que esta especie non vou dicir desprecio, porque a palabra esa é demasiado fuerte, pero, no campo semántico debe haber algunha parecida, non? Esa apartarse da provincia de Ourense, se non terá raíces históricas, porque todos vostedes saben que, claro, no pasado pasou o que pasou, e todos sabemos o que pasou, que Ourense, pois, viña de outro partido, era outra xente, que, sí, logo integrouse no Partido Popular, pero, claro, sempre quedou aí ese resquemor, e eu non sei se eso se tendrá algunha, non sei, se será o sustrato de máis ou menos consciente ou inconsciente, porque moitas veces estas cousas interiorícense de tal maneira que logo parece o xeito normal de traballar, non? Entón, non sei se tenen interiorizado xa ese apartamento da provincia de Ourense daqueles tempos en que os de Ourense eran outra clase de xente, inda que despois se viñeron carón da nós, falo carón do PP, e siguen estando aí, pois, vámonos seguir tendo por aí medios apartados, non? Eu xa digo, nós, democracia ourensana, se chegase a darse o caso, ten cuidado co que soñas, como decía outro, ten cuidado co que soñas. Pero, se algún día chegásemos a gobernar, lóxicamente, unha revolución copernicana. O señor Copérnico aquel que botou por terra as epicicloides de Ptolomeo e todo aquilo, un modelo máis simple e novo, pois sencillamente poñer as 4 provincias de Galicia no mesmo peso específico e non pensar solo no litoral. Eu vexo pois que o señor Rueda está moi contento por asumir as competencias do litoral. Paréceme ben, lóxicamente. De feito, se non lembro mal, tamén votei a favor desa transferencia, pero vexo que tamén ten a súa explicación. O señor Rueda é un ser humano, é da zona de Pontevedra, estará enamorado do mar. Mire, eu compartín piso fai anos, en épocas de estudiante, con 2 amigos que eran de Cangas, e tiñan unha especie de, como se chama, claustrofobia, unha especie de claustrofobia se non vían o mar, non? A mí chamaba moita atención, porque cando pasaba unha semana sin ir ver o mar, xa estaban nerviosos, non? E, entonces eu comprendo que tamén a xente que é do mar, pois que tire pa aí, non? E o señor Rueda é de Pontevedra, e lóxicamente, pois estará enamorado do litoral, como eu estou enamorado pois das montañas e dos paisaxes de Ourense, non? Entonces, pero claro, como gobernante, pois tamén teria que trascender un pouco dese sesgo psicolóxico e pensar, que Ourense tamén existe, que ao mellor ali non hai mar, pero que, tamén pode ser bonito. Eu vexo que, outro día falaba o señor Rueda, falaba desto que se chama o gasto anticipado, non? Que, unha vez que se aproban os orzamentos, xa se pode ir adiantando diñeiro, decía, para os proxectos que queremos poñer en marcha. A mí gustaríame que parte dese gasto anticipado do que falaba pola necesidade que está habendo na provincia de Ourense polos incendios, pois tamén se pensase neles, non? E eu, cando pasou aquela desgracia, aquela catástrofe, chámenlle como queiran, do mes de agosto na provincia de Ourense, eu dixen, mira, hombre, é unha catástrofe, é unha desgracia, pero ao mellor, por aquilo de que non hai mal que por ben non veña, ao mellor con isto sensibilízanse, ao mellor con isto, despois de que salira tanto na televisión, pois acórdanse da provincia de Ourense, ao mellor teñen un pouco de sensibilización e lóxicamente se volcan, polo menos nos orzamentos do 2026, na provincia de Ourense, e establecer como prioridade
Pois as axudas. Porque eu digo, mira, de todas as cousas que falou o señor conselleiro, falou pois, de incrementos bueno, de gastos en diferentes conceptos. Mire, sanidade, falou, bueno, moi ben, pero Ourense o 10,65%, Lugo o 12,40%, Pontevedra o 28,46%, Coruña o 48%. Falo das proporcións relativas, a mí parece, mire, isto que é? Isto é medio ambiente e cambio climático, vale. Ourense 7,44%, Lugo 6,74%, Pontevedra 17,88%, Coruña 67,94%. Xa sei que moitos destes cuartos vai precisamente nas sedes, na burocracia que se asenta pois, no territorio, pero iso tamén é xenerar riqueza. A ver, este que é? Cultura, lingua e xuventude. Ourense 10,75, Lugo 10,24. Bueno, mire, aquí ganamos os de Lugo algo. Pontevedra 22,24, Coruña 56,77. Bueno, e quizá os 140 millóns de euros da Televisión de Galicia, imagino que acabarán repercutindo económicamente, fundamentalmente, no entorno de Santiago e da Coruña. Aí é onde está, en San Marcos. Consume 140 millóns de euros o complexo de San Marcos, tanto como a provincia inteira de Ourense e da Deputación. E isto que é? Consellería de Política e Igualdade, 17,07% Ourense, 20,20 Lugo, 27,62 Pontevedra e a Coruña 35,11. Bueno, e así é todo, así todo. A cousa, estos 10 mandamientos se resumen en uno, que son o que publicou aquí o periódico, que, facéndose eco da Consellería de Facenda, tomándoa como fonte. A Coruña 5.507 millóns de euros, Pontevedra 4.083 millóns de euros, Lugo 1.867 millóns de euros, Ourense 1.733 millóns de euros. As porcentaxes xa as dixen antes, o 13% para Ourense, 42% a Coruña, 31% Pontevedra, 14% Lugo. Este non é o modelo de democracia orensana. Este non é o modelo. O estilo Galicia, eu tamén sei que o Bloque tería outro, e o PSOE tería outro. O PSOE xa sabemos que cando gobernou, na época que gobernou con Laxe, con Fernández Laxe, pois bueno, tamén priorizou a obediencia ao partido por riba dos intereses de Galicia. A experiencia que temos é esa. Eso está documentado. Entón, bueno, o modelo do Partido Popular no que se refire a autonomía é, concibe a autonomía escorada cara ao Atlántico, deitada rente ao mar, ese camiño que decía Celso Emilio Ferreiro. Pero, bueno, non se deiten tanto rente ao mar, que tamén, inda que Ourense e Lugo non teñan mar, bueno, Lugo sí que ten temporal arriba, pola preciosa, ademais, esa costa da Mariña. Bueno, quero decir que, xa digo, a democracia orensana, se gobernara, pois tería outro modelo, e se non pode gobernar, pois polo menos a ver se para outra vez, a ver se para as próximas, pois ten algunha capacidade de influir máis no goberno, para que, inda que non sexa para impoñer por completo o seu modelo de Galicia, polo menos que non sexa tan descarado o sesgo, a curtosis cara ao Atlántico que ten este goberno, como os anteriores, por certo, que sempre levan todo para a provincia da Coruña, para a provincia de Lugo, descentralicen un pouco o poder. Xa sei que por lei os órganos estatutarios teñen que estar en Santiago, pero outras cousas non, hombre, poden repartir un pouco. Ustedes, polo que teño observado, o Partido Popular sigue bastante as tesis daquel filósofo que se chamou Edmund Burke, non? Xa da época da Revolución Francesa, que logo influíu moitos outros. Pois mire, se volvan a ler a Burke, que unha das cousas que decía era a necesidade de descentralizar territorialmente o poder. Por eso estaba a favor da independencia das colonias que despois foron os Estados Unidos, non? Descentralicen tamén, que non todo se concentre en Coruña, en Santiago e en Vigo,
En Ourense temos que ir para moitos servicios médicos a Vigo. Eu tuve que ir, por estar meu pai ingresado, pasar noites ali no Álvaro Conqueiro, volver. E para iso moitas... Falamos todos os días de eso. Pero, bueno, iso é por poñer o exemplo da sanidade. Que teñamos que... O outro día falaban, estes días estábase falando tamén, a carreira de Medicina. A carreira de Medicina, aí están discutindo que si Vigo, que si Coruña, que si Santiago, que si descentralizamos, que si creamos outra facultade. Ourense convidado de pedra. Ourense convidado de pedra. O sea, de Ourense xa, vamos, a quen se lle ocurre pensar que Ourense pode ser sede de unha facultade de Medicina? E así todo, non? Bueno, como quero ser rigurosos cos tempos, pois vou non deixar aquí. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Quenda agora do Grupo Parlamentario Socialista ten a palabra o señor Gómez Besteiro. Bos días a todos e a todas. Iniciamos esta intervención no debate xeral deste dos orzamentos para o ano 26 cunha pregunta que é tan sinxela, pero tan recurrente na miña intervención como é para quen goberna este goberno. Para quen goberna este goberno? Como a pregunta non é menor, ou como diría M. Rajoy, é cousa maior. Vivimos hoxe un debate de orzamentos, pero de maneira continuada estamos ante unhas sucesións de decisións que se ven plasmadas nestes orzamentos e que convidan a pensar que este goberno ten outros obxectivos que non son os de dar voz á maioría social, responder aos retos do país e de priorizar os problemas reais dos galegos e das galegas no seu día a día. Se isto está a suceder, entón a pregunta creo que é moi competente neste momento de facer. Para quen goberna este goberno en Galicia? Este debate da totalidade dos orzamentos para o 2026 non é un trámite. É o momento no que podemos comprobar se a Xunta de Galicia ou o Partido Popular está á altura dos desafíos do país ou se sigue priorizando outro tipo de axendas. Os galegos e as galegas non se deixan enganar por titulares baleiros, señor Corgo. Saben que repetir unhas contas ano tras ano non é símbolo de eficacia, é símbolo de falta de proxecto, de falta de visión e eu creo que tamén de falta de ambición polo noso país. Tamén nos repiten unha e outra vez que estes son os orzamentos máis altos da historia, pero a realidade é teimuda, non transforman, non melloran a vida da xente. O propio documento o deixa absolutamente claro. Non hai cambios estructurais, nin hai unha aposta valente por modernizar o país, nin unha soa medida que permita que o noso modelo productivo evolucione. E, sobre todo, non hai ningunha medida ni ningunha exposición nestes orzamentos que nos fale de que este goberno é capaz de adaptarse ás necesidades que cambian no noso país. E iso, en termos reais, tradúcese en algo moi concreto. Menos poder adquisitivo, menos capacidade de investimento e máis renuncia a construir unha Galicia equilibrada, sostible e con futuro. Dinnos que son unhas contas expansivas, pero o único que se expande ano tras ano é, sin lugar a dúbidas, a propaganda institucional. En Galicia, no noso país, o 1% da poboación posúe o 29% da riqueza total. Non entanto, a metade da poboación que menos ten só acumula o 7,5%. Vivimos, por tanto, nunha sociedade enormemente desigual. A cuestión fundamental está en decidir para que e para quen se goberna. O meu convencemento e o das persoas progresistas, e eu creo que tamén o da inmensa maioría da poboación, é que a desigualdade conleva injustizas que os gobernos deben contribuir a paliar. A desigualdade convírtese nun grave problema social. Provoca que os dereitos se convertan en privilexios
Pois se o acceso completo á vivenda, á sanidade, á educación, ao mercado laboral depende máis da conta corrente que do mérito e capacidade, estamos impulsando, sin lugar a dúbidas, un drama de sociedade. Os dereitos son necesarios para o ben das persoas, pero tamén para o ben colectivo, dunha convivencia que, de romperse definitivamente, terminaría con un enorme fracaso social. Por iso é oportuno preguntarse para quen gobernan vostedes. Hoxe en Galicia hai máis de 22.700 persoas rexistradas como demandantes de vivenda pública. Nunca houve un número tan alto de inscripcións. Fai agora aproximadamente, non, exactamente un ano, nun debate da mesma naturaleza, o 18 de novembro do ano 24, había inscritos nese rexistro 18.000 galegos e galegas. Hai hoxe 4.700 persoas máis, casi 5.000. A maioría deles en idades de construir unha vida e probablemente nos seus millores anos productivos. Contamos con fabulosos profesionais sanitarios, pero os seus dirixentes non paran de entorpecer e de complicar a capacidade resolutiva dun sistema que mantén máis de 360.000 galegos e galegas pendentes dunha cita médica. Formamos e contamos con persoas de enorme valía nos cuidados e no sistema de protección social ante a dependencia, pero a espera media para a resolución dunha axuda de dependencia non para de crecer. Hoxe está en 349 días, casi un ano. Hai en Galicia sectores productivos referentes no mundo gracias ao seu propio esforzo, pero a falla de política industrial e económica lévanos a seguir arrastrando os pés como país e desperdiciar oportunidades. En tal momento como a hoxe, no ano pasado, sinaleille que nun contexto favorable para o conxunto de toda España, Galicia crecía a un ritmo menor que o resto do Estado. Tristemente sigue a suceder o mesmo. A última enquisa de poboación activa amosa que a creación de emprego en Galicia respecto da mesma referencia do ano pasado, máis 1,7, é menor que a media estatal, 2,6. Son anos seguidos, trimestre tras trimestre, da mesma tendencia. Repítese tamén coa taxa de actividade na que Galicia manifesta datos notoriamente inferiores ao resto de España. 53,8 fronte a 59,3. Creamos menos emprego, temos menos capacidade, por tanto, de xerar actividade. Ademais, en relación a esta desigualdade que sufrimos respecto do conxunto de España, hai outras dúas derivadas preocupantes. Por un lado, todos os datos de emprego e actividade son claramente peores para mulleres que para homes, afondando nunha dobre desigualdade para elas. E, por outro lado, a taxa de actividade da provincia de Ourense, 47,6, é a peor de todas as provincias de España. Ourense convírtese no cumio das políticas do Partido Popular, marcando fitos negativos. Un novo exemplo da súa incapacidade en impulsar políticas de reequilibrio territorial. Valga como exemplo o dos fondos de compensación que aporta o Estado para que o Goberno galego decida e execute nin un só euro para Lugo e para Ourense en varios anos sucesivos. E logo arde o monte. Ese monte que ninguén coida. E despois nos poñemos o chaleco amarelo en boga, dedicámonos a pasear polo centro de coordinación, poñer cara de preocupación, pero sin querer enterarse de que son as súas políticas as que poñen en risco o noso monte. Era posible deseñar políticas a través destes orzamentos para incentivar mellores datos económicos? Sin lugar a dúbidas, sí. Podíamos ter un aproveitamento intelixente e eficiente dos fondos europeos que, aínda que vostedes intentaron que non chegaran, xa foi a política do Partido Popular a nivel estatal, a protesta, o entorpecemento, o torpedeamento que se fai para que eses fondos no seu día non chegaran. Pero chegaron. Podía existir unha ordenación sensata e unha aposta decidida pola política enerxética limpa e sostible. Pero vemos como, durante todo este tránsito, outras comunidades autónomas xa nos superaron porque sí tiñan visión e acción. Ata en Bruxelas están preocupados do bloqueo do sector eólico debido á súa falla de planificación e de xestión dende hai xa fai máis de 17 anos. Tamén podíamos ser
Tamén podíamos ser máis colaboradores no sector industrial e no sector da defensa e da seguridade, no ámbito do aceiro, do aluminio, en outros sectores onde temos puntos empresariais potentes e o Estado parece que é o único que está investindo en solitario para beneficio do noso país. Máis de 300 millóns de euros de fondos europeos que teñen asignados seguen sin convocar. A súa falla de capacidade e de eficiencia está poñendo en risco unhos recursos imprescindibles para o noso futuro. Porque no sector empresarial tamén están preocupados, e hai un temor real, de perder oportunidades únicas. Primeiro, como decía, non querían aproveitarse os fondos. Loitaron contra esa chegada. Preferían que todo salira mal para así poder facer unha crítica, unha vez máis, ao Goberno de Estado. Despois quixeron xestionalos vostedes, seguramente para destinalo a proxectos empresariais de notorio éxito como o de Altri. E agora demostran que non teñen nin interés nin capacidade para executalos. Son un verdadeiro desastre permanente. Porque a única política industrial que promoveron foi a instalación desa macrocelulosa, con compromisos que vostedes, como goberno, asinaron coa empresa e que teñen a obriga de ensinar, pero que agochan, porque poden incluir cuestións que bordean a legalidade. Se puxeran a metade de empeño en apoiar outros proxectos, outros investimentos moito máis interesantes para o país, sería outro cantar. Vivimos nun país cuya maior pena son os seus dirixentes, que parecen estar a outra cousa porque os problemas reais seguen medrando. Así que a pregunta segue medrando en importancia. Para quen gobernan vostedes? Este goberno presenta estes orzamentos con dous piares de argumentación. Por un lado, o propio feito de presentar os orzamentos. E polo outro, por ser a bandeira dos beneficios fiscais. Ningún deles ten xeito. A presunción de presentar os orzamentos cúmprese sí, pero por si mesmo iso non é un valor. Cabe lembrar que en Galicia levamos moitísimos anos de democracia onde os orzamentos se presentan en tempo e en forma. A diferencia deste goberno con outros é que hai que cumprilos. Os orzamentos hai que cumprilos e executalos. E non é falar do aire, porque sucede así ano tras ano na última década. Como apunta repetidamente o Consello de Contas, que saca as cores informe tras informe sen que a vostedes se lles poña a cara colorada. Quedándonos só, nos últimos meses non foron executados os orzamentos completos contra incendios. E máis, os seus orzamentos en medio ambiente relegan unha materia tan fundamental a un papel casi marxinal. A reducción do 10% no orzamento da Consellería de Medio Ambiente é proba diso e demostra que este goberno non cree na transición ecolóxica nin na protección dos recursos naturais. En un momento tan importante como este, en un momento no que os efectos do cambio climático se agravan e tras un ano marcado por unha vaga de incendios sin precedentes, o goberno de Alfonso Rueda decide recortar os recursos da área encargada da protección e da prevención dos desastres naturais. Unha decisión tan irresponsable como claramente reveladora. O que non está claro se esta é unha decisión ou ocurrencia deste goberno e do seu presidente ou se é unha orden directa de Alberto Núñez Feijóo, vista a vergoñenta actuación dos eurodiputados galegos do seu partido votando en Bruxelas xunto coa ultradereita contra o obxectivo de redución de emisións. A negociación en Valencia condiciona o voto que fan os eurodiputados do Partido Popular en Europa, dous deles galegos, votando ca ultradereita en contra do propio Partido Europeo Popular e simplemente para acomodarse a unhas negociacións que están levando en Valencia. Mentres aquí falamos de outra cousa, en Galicia. Os orzamentos en vivenda do 2024 deixaron sin executar 27 millóns, como se a vivenda non fose un problema real. E neste ano están executados aínda por debaixo da metade. Os orzamentos de sanidade son imposibles de fiscalizar, como todo o mundo sabe, e como advirte reiteradamente o Consello de Contas. Pero sábese que non se cumpren nunca a final de ano.
Dos 39,7 millóns do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero 2016-2022, a Xunta deixou un 11,3% do total. E dos fondos que si gastaron, moitos acabaron en políticas que nada teñen que ver coa loita contra o machismo. A realidade é evidente. A realidade é evidente, señorías. A política galega contra a violencia machista é reactiva e cada vez hai menos prevención. Cada vez está máis cerca do negacionismo de Vox contra as mulleres. En emprego, deixan sin investir fondos en formación e promoción do emprego. A lista é sorprendente, porque non deixan de ser incumplimentos deste goberno consigo mesmo. Se nin siquiera son capaces de cumplir co que vostedes mesmos anuncian, entonces se entende perfectamente que logo non executen nada máis. A súa outra razón estrela para defender os orzamentos son os beneficios fiscais. Chamémoslles polo seu nome, que os que máis teñen paguen menos. Vostedes defenden que isto é moi importante porque hai xente que, como dicen vostedes con certa frecuencia, botan cos pés. É perversa esa idea de converterse nun lugar atractivo para grandes fortunas porque se reducen os impostos para elas. Pero digolle unha cousa, non van poder competir con Madrid. Non están en termos de poder competir con Madrid. No vindeiro exercicio deixaremos de ingresar 793 millóns. Para un cidadán normal esas cuantías escápanselle da cabeza. Non é posible saber xa canto valen as cousas con esas cifras. Son unha barbaridade de cartos que vostedes perdoaron a un grupo reducido de cidadáns. Cifrou no propio conselleiro. Beneficiarán a 115.000 persoas, o 4% dos galegos e galegas, o 4% dos galegos e das galegas. Ese é o seu obxectivo, convertirse nunha sorte de paraíso fiscal dentro de España? Pois xa lle digo eu que é imposible competir con outras comunidades autónomas máis atractivas nesa política de paraísos fiscais. Pero a pregunta que lle fago é se vostedes creen de verdade que esa xente a que dirixen as súas decisións ten algún interese real en Galicia como país. O peor é que vostedes creen que son parte desa elite só por ser os mandadiños que lles fan as leis á medida. Eses casi 800 millóns, porén, son recursos que poderían chegar de fondos públicos e que agora teñen que sair, lóxicamente, de outra parte. E onde saen, por tanto? Pois saen das horas e horas de traballo de moita xente que non cobra o que debería. 200 de euros de máis que unha parella moza deixa cada mes para vivir xuntos e empezar un proxecto de vida. Dos cartos en gasolina que ten que gastar unha traballadora porque non existe un servicio de transportes de autobús digno. Máis formación, máis vivenda pública, mellor transporte, son políticas perfectamente posibles, pero lóxicamente que requiren investimentos. E hoxe non os temos porque vostedes están máis centrados en facer a campaña de Feijóo que en gobernar Galicia. E porque seguen actuando como serviles vasallos dos seus amiguetes, esos que lles insisten tanto en baixar os impostos aos que máis teñen. Como responsables públicos, todos e todas, teñamos responsabilidades de goberno ou non, estamos obrigados a explicar os motivos nos que baseamos as nosas decisións. Eu fago política en función dos meus principios, non dos meus intereses. E eses principios creen en beneficiar o colectivo por riba dos intereses dun mesmo. A pregunta é en que lado están vostedes, a que intereses responden as súas decisións ou a que principios responden as súas decisións. Ao final, o que temos son os orzamentos que insisten nas mesmas claves e, por tanto, nos mesmos erros desde o noso punto de vista. Uns orzamentos que poderían dar moito máis de sí. Eu xa nin lles vou a pedir máis explicacións sobre a súa negativa a aceptar a condonación da débeda, porque cada vez que Alfonso Rueda tenta xustificalo, eu creo que aínda o empeora máis a cuestión. E creo honestamente que deben abandonar esa guerra inútil e estéril que lle impón o seu xefe en Madrid para tomar as decisións de aceptar esa quita. Creo que é unha boa decisión aceptar esa quita para Galicia.
é bo para Galicia e son recursos que necesitamos e que nos fan mellorar a estabilidade financiera do noso país. Con esa condonación e o beneficio que se obtén ademais do aforro dos pagos do interés e a supresión dos privilexios fiscais para os grandes patrimonios, Galicia tería a oportunidade de dispoñer de máis fondos para investir nun país máis productivo. Estamos a falar de máis de 1.000 millóns, casi un 7% do orzamento para investir ali onde a maioría social deste país o necesita. Vivenda, sanidade, emprego de calidade, política social, infraestructuras, vamos, unha verdadeira oportunidade que é absurdo deixar pasar. Iso sería a visión seria de un goberno serio. Vostedes, non entanto, viven nese delirio permanente e crecente que o Partido Popular está levando na política no conxunto de España, vinculándose sin rubor co negacionismo climático e científico, co boicot ás políticas de igualdade, co ataque ás identidades, co desprezo á cultura e á lingua e co impulso de medidas que afondan na desigualdade. Por non falarlles da súa tendencia a alimentar o discurso de odio que trae consecuencias como as agresións ás sedes, en concreto do noso partido, ou a ese centro de concentración que vostedes anunciaron en Monforte e onde se viviron episodios indecentes de aporofobia. Porque ese odio ao diferente, é así. E só pasa que as persoas desprotegidas. Porque, claro, se falamos dun futbolista famoso que veña para Galicia, aplauden coas orellas, aínda que sexa un defraudador fiscal. E se non falamos de persoeiros como Bertín Osborne, vostedes o invitan abertamente á Televisión de Galicia e ali que diga as barbaridades machistas que se lle pasen pola cabeza. A todo isto parecen vostedes que lle dedican esta legislatura. En estes días que tamén estuve unha oportunidade de poder repasar os grandes debates que se producen nesta Cámara e fun recuperando algunha das propostas que vostedes foron anunciando. O resultado é claro, o seu goberno xenera máis fume ca leña verde. Algunhas propostas que lembro, por citar algunhas simplemente a título de exemplo, que foi daquela comercializadora pública de enerxía para abaratar a electricidade para toda a cidadanía de Galicia, perdeuse a pista os 4 ou 5 días de anunciala. E das axendas de 30 pacientes por día por médico e médica nos centros de saúde, eso como vai, non sabemos tampouco. Que foi do anuncio de hai 2 anos dos cribados do cancro de mama para as galegas de 45 a 50 anos? Nada disto sabemos. Podía seguir, como comprenderán toda a mañá, pero para amosar o máximo do seu ridículo recupero unha das grandes promesas, que foi a constitución dun departamento de loita constitucional pola unidade de España e por defender a Constitución. Sexamos serios, destinemos fondos á mellora do servicio, entre outros, por exemplo, do cancro, e de paso que nos permita coñecer os datos que facilitan saber que aquí, en Galicia, os gravísimos problemas como os que amosan os gobernos do Partido Popular en outras comunidades non se produce. Eso trasladará unha seguridade evidente e unha confianza no sistema que nosotros apostamos. Os seus orzamentos só se salvan nalgúnas partidas concretas, pero con aportacións de outras administracións. Amparados pola cobertura que dan os fondos europeos e as aportacións do Estado, que xa sabe vostede o que medraron nos últimos anos, en proporción con outros comportamentos políticos, foron vostedes investindo e enchendo de anuncios o país. Foron presentando investimentos doutros como impostores e, quero dicilo, desleais colaboradores do que debería ser un entendemento mutuo. 6 de cada 10 euros en construción de vivenda pública, o plan de investimento de eficiencia enerxética, o plan de investimento en alta tecnoloxía sanitaria, as partidas para desenvolvemento digital en empresas, os PERTES que chegaron a Galicia, son vostedes especialistas en apropiarse e vender como propios os investimentos que fan outras administracións. Podemos aplaudir, pero nós preguntamos cando van vostedes a ser proactivos tamén cos fondos propios. Cando van a cobrar os nosos propios impostos e defender a autonomía fiscal de Galicia no plano dos ingresos tamén. Cando van a querer facerse responsables de xestionar de maneira máis autónoma. A outra administración que sostén o país son os concellos, aos que vostedes desprezan e abandonan a súa sorte.
Son os prestadores de servicios sociais, os verdadeiros programadores culturais do país, os que garanten os servicios básicos para aldeas e povos, os que resolven o problema inmediato. E todo vendo como vostedes desenvolven normas para desprenderse de tarefas e cargarllas aos concellos deixando sin recursos. O máis sangrante, sin lugar a dúbidas, é o relativo ao servicio de axuda no fogar. Vostedes están a empregar fondos do Estado, presentalos como propios, mentras a parte que lles corresponde poñer, nada sabemos porque non aportan o que deberían. Os orzamentos que presentan non resolven nada disto. Vostedes rouban recursos aos concellos para repartilos despois en convocatorias feitas a medida para alcaldes e alcaldesas afíns e en subvencións a dedo onde lles convén. Iso sí que o saben facer moi ben. O clientelismo sigue sendo unha gran especialidade do Partido Popular. Pero debemos solventar problemas deste país e para iso deberían servir estes orzamentos. Para iso traemos aquí e trae o Partido Socialista unha proposta que correxiría unha pequena parte dos problemas que vostedes mesmos alimentan. Non serían uns orzamentos perfectos, pero aínda así poderíamos establecer un principio de xustiza social que hoxe as súas contas entendemos que non acollen. Dende o Partido Socialista ofrecémoslle un acordo sobre estes orzamentos. Como é evidente, non compartimos nin a forma nin o fondo, pero estamos dispostos, como sempre, a traer á política a maior aportación positiva, a chegar a acordos que non representan o total do que nós pensamos, pero sí que avancen para que se resolvan os problemas. Por iso, estamos dispostos a apoiar estes orzamentos e vostedes, en todo o trámite que resta hasta a súa aprobación, introducen cambios que de seguido lle argumento. 5 cambios. 5 propostas, creo que moi claras. Aceptar a proposta da condonación da débeda que o Goberno do Estado ofrece e que permitiría a Galicia mellorar a súa situación financiera. 2. Incrementar en 225 millóns a partida de vivenda. Este reforzo permitiría avanzar na construción de vivenda pública que Galicia necesita, sin lugar a dúbidas, aumentar as cuantías destinadas á rehabilitación de facer as vivendas máis sostibles e máis eficientes tamén no campo da enerxía. Aumentar as cuantías e poñer máis apoio á oferta no mercado gracias a unha creación dun banco público de alugueiro que garantice precios xustos e estabilidade nos contratos. 3. Aumentar en 100 millóns as políticas sociais, un marxen, creemos que suficiente, para resolver o problema de infrafinanciación do servicio de axuda no fogar, que garantía, ademais, unha atención digna ás persoas que máis o necesitan. 4. Dotar do orzamento necesario para contratar 400 novos profesionais sanitarios no ámbito da atención primaria. E 5. Redimensionar os fondos destinados ao equilibrio territorial, ao desenvolvemento rural e á prevención de incendios, cunha partida adicional de 200 millóns de euros para garantir un territorio máis cohesionado e máis vivo. Son 5 puntos, 5 cuestións relevantes para a vida diaria dos galegos e das galegas. Son propostas, esas 5 propostas son propostas pensadas para que os galegos e as galegas poidamos ter unhos orzamentos millores. A pelota está no seu tellado, aínda que o tellado do Partido Popular non é un lugar probablemente menos indicado para buscar a sensatez. Vostedes poden escoller acordar e avanzar nun goberno para a maioría social, pero tamén poden escoller continuar co seu camiño, que a rebaixa de impostos para os que máis teñen aínda máis recursos. O ano pasado preguntáballe a este goberno e ao seu presidente para que gobernaban. Preguntaba cales eran os seus obxectivos, máis alá da confrontación permanente dun proxecto industrial do século XX e de xestionar o poder entre amigos. Non dá a entender que haxa outro plan alternativo. Pero teño que decir que acepto poder ter sido impreciso nas miñas valoracións. Vostedes parece que teñen un obxectivo, e o deixaron ben claro, o 4% dos galegos e das galegas que máis patrimonio e riqueza teñen, que son os que fundamentalmente lles baixan vostedes os impostos. Para o resto,
Para todos os demais, os do 96%, o sálvese quen poida, é unha política absoluta de mínimos. Porque, mire, esas grandes fortunas as que vostedes protexen non sofren a falla de vivenda, mas ben, en moitos casos, se benefician dela. Non padecen as listas de esperas porque acuden a outro tipo de fórmulas de prestación da sanidade, da privada. Non agardan pola dependencia, porque teñen coidadoras privadas, ao mellor mal pagadas. Non lles importa se un concello pode ofrecer servicios, xa teñen eles os seus propios servicios. A eles e a vostedes preocúpalles pouco esa vida cotiá que sí condiciona a vida da maioría social do noso país. Pero esa Galicia real, a que traballa, a que se esforza, a que sostén este país verdadeiramente, merece un goberno que realmente pense nela. Vostedes, con estes orzamentos, non están mirando cara aí. Por iso, como van a gobernar para ela? Eu pídolles que paren estes orzamentos, fagamos unhos novos entre todos, unhos que sirvan e que resolvan os problemas que atendan a esa Galicia real a que apelamos os e aos socialistas. Ten vostede a nosa proposta e a nosa man tendida nesa misión. Agora deberán decidir vostedes para quen queren gobernar este país. Gracias, moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Bo día, señor conselleiro. Atribúdese a Confucio aquilo de que saber gobernar e rectificar. E analizando o proxecto de orzamentos para o ano 2026 que vostede nos presentou, señor Corgos, a verdade é que o mellor que poderían facer vostedes para o futuro dos galegos e galegas é precisamente iso, rectificar. O mellor sería tamén que fixeran o que non está nada acostumado a facer o goberno do Partido Popular, que é escoitar. Escoitar a xente, escoitar as rúas, escoitar, por exemplo, as traballadoras e usuarias do ámbito dos cuidados e da dependencia que están hoxe ás portas deste Parlamento nunha situación límite e deberían, en definitiva, pois, escoitar e abrir os ollos ante as necesidades que ten o noso país, porque unha vez máis temos que dicir que estes orzamentos só miran o seu propio embigo. Nin son históricos, nin son suficientes, nin son sociais, nin son reais, nin realistas, nin tampouco están á altura das circunstancias. Das grandes cifras, o detalle, vemos que son un espellismo, unha lista de titulares e promesas repetidos que non teñen credibilidade. Un espellismo que agocha ademais a verdadeira folla de ruta do Partido Popular, que é basicamente continuar a demolición duns servizos públicos en Xaque e vender Galiza a prezo de saldo no ámbito económico. E a isto, señor conselleiro, nos dicimos alto e claro non a este orzamento, porque Galiza merece máis. Estes son de arriba a baixo, ademais, señor conselleiro, temos que dicirlle os orzamentos dun goberno estancado, das grandes cifras o detalle. Comezando precisamente polas grandes cifras, poden facer vostedes as piruetas discursivas económicas que queiran, que en realidade é un orzamento decrecente. Insistimos, a suba do 2% do gasto non financeiro, 286 millóns, non compensase que era a inflación de todo o ano 2024, que foi dun 2,7%, xa sen ter en conta a evolución dos últimos meses e o que nos indica, ou sen facer a comparativa desde o ano 2009. Polo tanto, non se pode vir aquí, señor conselleiro, a falar de expansión, de suba, nin sequera de sostibilidade. Sabe vostede perfectamente, da mesma maneira que calquera cidadán, calquera persoa que nos poida estar escoitando, hoxe ten máis dificultades ou dalle para menos o salario para pagar facturas e a lista da compra, pois desde logo a Xunta de Galiza tamén lle pasa o mesmo para soster os servizos públicos. Polo tanto, non fai falla tampouco ser Premio Nobel de Economía para ver que o custo de calquera material ou de calquera produto hoxe custa máis e que, polo tanto, prestar calquera servizo custa máis. De feito, o propio gasto corrente sobe neste orzamento un 4,2% debido a isto. Polo tanto, insistimos en que un orzamento que medra menos do que medra a carestía da vida é un orzamento recortado.
Necesitaríamos, cando menos, máis de 119 millóns de euros a maiores só para compensarlo e poder falar aquí dun orzamento conxelado. E, ademais, hai outra cuestión. Se vemos o incremento dos compromisos de pago da débeda, que aumentan en máis de 95 millóns de euros, e se vemos que, aínda que o mecanismo de recuperación e resiliencia efectivamente chega ao seu remate nestes orzamentos, aínda vai recibir a Xunta 150,3 millóns de euros, que nos quere dicir isto? Pois é ben claro que o escaso aumento deste orzamento vai prácticamente para o pagamento da débeda e depende duns fondos que rematan. Polo tanto, non hai un aumento real da capacidade de gasto e investimento da Xunta, senón todo o contrario. Iso é un problema, señor Corgos. Esa é a realidade, por moito que fagan trampantojos propios dun cómic de ciencia ficción máis que dun orzamento. Como iso que volveu a repetir hoxe aquí de calcular, estimar canto sería o orzamento da Xunta se continuaran os fondos do mecanismo de resiliencia ou se nunca tiveran existido. Mira, iso é directamente surrealista. É como se alguén que cobra o salario mínimo un mes tócalle 1.000 euros a maiores na lotería e bota o resto da vida facendo as súas contas como se continuase esa contía extra. É, desde logo, surrealista. E que hai de fondo? Pois de fondo hai unha estrategia de confusionismo, señor Corgos, porque vostedes queren tapar que nun contexto de ralentización económica a Xunta presenta aquí un orzamento que en realidade é un orzamento recortado e un orzamento que ven unha vez máis afectada por esa política fiscal antisocial detraendo case 800 millóns de euros que poderían nunha parte moi importante reinvestirse con outra política fiscal para o gasto social. E queren tapar tamén que fracasaron vostedes a hora de usar precisamente eses mecanismos extraordinarios de financiamento que se habilitaron despois da COVID para transformar a economía. Polo tanto, poden facer exercicios de ilusionismo económico, pero esa é a realidade. E non será unha realidade a que nos advertiu, ademais, neste Parlamento. Desde o ano 2020, o Consello de Contas, tamén o BNG, advertiu como esta política fiscal empezaba a comprometer o orzamento. E tamén, nos últimos 5 debates orzamentarios, insistimos en que os fondos extraordinarios eran extraordinarios e finitos e que, polo tanto, había que aproveitalos. E que fixe o Partido Popular? Que fixeron vostedes no ámbito do modelo económico deste país? Pois o que fixeron foi, no lugar de escoitar o país, escoitar o IBEX 35. O balance do lustro pospandemia, señor Corgos, é que a gran proposta de transformación do seu goberno é instalar a bomba ambiental de Altri no corazón deste país. Ese é o gran resumo. Onde están as súas grandes promesas? Por estar, non está xa en pé nin o chiringuito de Impulsa Galicia, que tamén xa o disolveron. Ninguén sabe cal foi o resultado dos recursos económicos que meteron nese chiringuito, como ninguén sabe tampouco que di ese acordo secreto entre Altri e o Partido Popular. É o mellor exemplo, o paradigma da política de capitalismo de amiguetes do Partido Popular e que continúa este orzamento. Mas neste tempo, neste último lustro, pasou o que xa pasara neste país, o que xa pasou cando despois da crise financeira a partir do 2014 comezou a medrar o PIB neste país e vostedes non aproveitaron ese período de medre para intervir na economía para corrixir aquilo que non funcionaba e cambiar o modelo productivo. E agora imos outra vez a un escenario complexo. No pasado non aproveitaron o tempo previo a COVID e a crise de prezos e agora non aproveitaron este tempo antes do contexto convulso no que vive xa o mundo. Todas as previsións internacionais dan unha baixada no crecemento, tamén as estatais e as galegas. E o mundo é xa unha incerteza xeopolítica e comercial por moito que neste momento se estean sorteando algunhas dificultades. E a pregunta é como estamos. Fixe vostede aquí unha lectura autocompracente, que se crecemento sostible outra vez, robusto, agora chamanlle. Pois miren, nos discrepamos. Galiza non logra converxer nin con Europa nin co Estado en termos de PIB per cápita. Galiza segue por debaixo da media europea no índice de competitividade regional. E Galiza acada un esforzo investidor, segundo o último informe do CES, do 1,2%, lonxe do 2% de Portugal e aínda máis lonxe do 2,2% de media europea. É dicir, non atraemos capital e por riba o aforro galego unha vez máis vemos como emigra. Co último dato do Banco de España, máis de 37.000 millóns de euros para aforro en investimentos fora do noso país. Se iso é un crecemento robusto, será no planeta do Partido Popular. Desde logo, para o BNG non lle parece.
nin sequera o mercado laboral, onde hai unha enorme inercia do efecto arrastre. A tendencia xeral están as cousas para botar foguetes. Creamos menos emprego que o Estado, no réxime xeral un punto menos, en autónomos directamente destruímos emprego, menos emprego e máis precario, descende menos a eventualidade, non recuperamos os niveis pre-crise e somos o territorio do Estado despois de Asturias con taxa de actividade máis baixa. Para presumir non é, como tampouco é para presumir que sexamos líderes en sinistralidade laboral, algo, por certo, que vostede non nos falou. Poderíamos, en resumidas contas, seguir horas e horas poñendo exemplos deste tipo, mas a pregunta que temos que facernos é se son suficientes estes orzamentos e as súas medidas para intervir nesta situación. E nos dicimos que non, nin nas contías, nin tampouco nas medidas. E canto a contía, canto aos ingresos, temos que dicir tamén que a Xunta si ten capacidade de manobra e decide non empregala. Estes orzamentos non teñen máis recursos económicos porque vostedes deciden que sexa así. Primeiro, poderían rectificar a súa política fiscal. Segundo, poderían poñer por unha vez na historia do Partido Popular os intereses de Galiza por riba dos intereses electoralistas de Génova e aceptar unha quita da débeda que axudaría a Galiza a ter máis capacidade económica e poderían tamén negociar outro sistema de financiamento. Un ano máis, insisto, manteñen un modelo fiscal antisocial que drena recursos que poderían reinvestir nos servizos públicos. E mire, eu voulle dar simplemente un exemplo, un dato con datos da Axencia Tributaria Galega, da Axencia Tributaria Estatal. Os 8.345 contribuintes galegos máis ricos aforraron 5.941 euros. Canto aforrou unha traballadora como as que poden estar hoxe ás portas deste Parlamento que cobrara, imaginemos dunha residencia, uns 2.500 euros ao ano? 50. Un aforro de 6.000 euros frente a un aforro de 50. Se iso é unha política social redistributiva, será no seu planeta. Señor Corgos, para nós é un goberno insolidario e de costas á clase traballadora. E mentres, pois, esta semana insultaron directamente, porque non ten outro nome, os concellos e as traballadoras do SAF, ofrecendo unha suba ridícula de 17 euros para 2028, cando saben vostedes que hoxe prestar este servizo xa custa de media entre 23 e 24 euros. Unha tomadura de pelo. Sabe que podría facer, señor Corgos? Coller a metade, xa dicimos a metade, ni sequera todo, dos 36 millóns de euros que vostedes condonan no imposto de patrimonio ás persoas con máis capital e aprobar a proposta do BNG de subir en 2 euros en 2 anos, até os 20 euros a contía para o SAF. Igual temos claro, desde logo, que entre regalar 36 millóns de euros a rendas máis ricas ou investir 15 millóns de euros nun SAF que está en situación de absoluto colapso, nos temos claro de quen estar. Igual que temos claro tamén que Galiza debe aproveitar esa oportunidade histórica da que lle falaba de aplicar unha quita de 4.000 millóns de euros da súa débeda. Vostedes poden facer outra vez aquí as piruetas numéricas que queiran, pero a realidade é que os seus gobernos triplicaron a débeda deste país e que neste orzamento custa máis a débeda galega que toda a Consellería de Política Social. Custa máis toda a débeda galega que toda a Consellería Política Social para este ano. É así, señor Corgos, sube ata os 1.643 millóns de euros, 7. Claro que é un problema económico. Igual que un problema económico que este país teña unha débeda de case 13.000 millóns de euros, que aumenta máis de 14.000 se incluímos as chapuzas de colaboración público-privada como ese Hospital Álvaro Cunqueiro, outra brillante xestión do Partido Popular. Hai 10 anos que se inaugurou este hospital, 10 anos, en estas contas do ano que ven, imos pagar 39 millóns de euros dese sobrecuste de máis de 400 millóns de euros que vostedes aprobaron e que nos hipoteca ata o ano 2035. Recursos que poderíamos usar, por exemplo, para tomar medidas e facer un plan de choque no ámbito da dependencia e evitar que haxa hoxe 1.886 persoas esperando esa dependencia ou aliviar unhas listas de agardas sanitarias que hoxe non recuperaron aínda os niveis prepandemia, unhas listas, señor conselleiro, que non se recuperaron do nivel prepandemia. Se esta é a planificación excelsa da que vostede presume, pois nós, desde logo, discrepamos, porque é difícil facelo peor e as colaboracións público-privadas e o ámbito sanitario son o mellor exemplo.
Por riba tamén, un ano máis, para sorpresa de ninguén nestes orzamentos, abrazan unha regra de gasto que é un atraco á man armada, insistimos unha vez máis, porque limitan o autogoberno galego, pero que para máis inri neste contexto veña marcada pola imposición de gasto militar dunha Unión Europea sometida ao imperialismo estadounidense e dun Estado español que abraza tamén esas teses. Vaise quitar gasto social para gasto militar e nós temos que dicir unha vez máis non a esta escalada bélica, non no noso nome. En fin, cando se trata de criticar o centralismo, señor Corgos, vostedes moita performance, porque gobernan outros, pero a realidade é que vostedes, que son os inventores, ademais os ejecutores da concreción da regra de gasto co exministro imputado, señor Montoro, pois a verdade é que seguen encantados. Entón fan todo un exercicio estes orzamentos de criticar e abrazar ao mesmo tempo esa regra de gasto. Nos, a verdade, teñamos esperanza desde o BNG que neste ano 2025, que foi, ainda que non se notou moito, o ano Castelao, pois que vostedes se inspiraran un pouco no pensamento de Castelao para aprender. Non pasou, pero son unha persoa optimista, un non desisto, señor Corgos. Eu insisto en convidalos a que lean o Sempre en Galiza, que aí está a mellor descripción de como é a nosa relación económica con Galiza. A nosa vaca ten o pesebre en Galiza e os tetos en Madrid, e o que non lle dá de comer a unha vaca non ten dereito a muxila. Agora que 11 anos despois de que caducara o sistema de financiamento, 11 anos despois, por fin, lles temos que dar a benvida o debate sobre o sistema de financiamento, pois nos dicimoslle, por fin, defendan os intereses de Galiza, aprendan tamén dese Estatuto do 36 furtado pola Guerra Civil e polo golpe fascista e defendan esa proposta que xa arbitraron aí os homes e mulleres do galeguismo, esa facenda galega propia que nos daría dereito a decidir sobre o noso. Nunca é tarde para rectificar e defender que Galiza teña a chave dos seus cartos. Así non tería que vir vostede aquí a laiarse de problemas como as entregas a conta, porque non tería que estar esperando que ellas fagan desde Madrid. En todo caso, esta cuestión, que non é nova no orzamento, vai acompañada de algo que tampouco é novo. Vendo as prioridades de gasto, vemos que vostedes seguen instalados en non escoitar e na rutina. Xa, sen ir a falta de execución e as infinitas modificacións que van facer vostedes ao longo de todo o ano para que o resultado non se pareza ao máis mínimo ao proxectado inicialmente e que xa nin sequera fan un exercicio de intentar disimular que se adaptan vostedes mínimamente ao contexto. Miren, eu xa non sei que están tan acostumados a modelar unha idea da realidade e que a retransmita a antiga CRTVG, que xa viven vostedes nesa realidade paralela, ou que, pero xa que estamos a finais de ano, eu pensaba nestes días moito nun exercicio que se fai a final de ano, que incluso pode vostede e as persoas que nos están escoitando pechar os ollos por un momento e pensar na noticia ou na imaxe máis importante do ano, non? É algo que se fai moito nesta data, tamén para os países, non? Que é o máis importante que puido pasar nun país. E mire, eu estou convencida de que se fixéramos individualmente aquí neste hemiciclo este exercicio, habería unha unanimidade inusitada. Eu creo que todos e todas pensaríamos nisto. Eu creo que non se pode pensar neste país se nos preguntan por algo importante neste ano para Galiza no 2025 é nisto, señor Corgos, porque recordará vostede que este país tivo a peor vaga de incendios da súa historia recente, que segundo o satélite Copérnicus arderon nas vagas de lumes de agosto máis de 143.000 hectáreas, comarcas enteiras, brigadistas feridos, casas e explotacións destruídas, zonas dun valor ambiental extraordinario arrasadas, un dano brutal, ambiental, social, económico, emocional incluso. Pois mire, eu teño que dicirlle que é absolutamente impresentable que despois desta catástrofe os seus orzamentos sexan prácticamente unha calcomanía do modelo rural e do modelo forestal do Partido Popular dos anos anteriores. É impresentable. Eu non sei que ten que pasar neste país. Onde está o cambio que precisa Galiza neste ámbito? Desde logo, nestes orzamentos non. Non porque fan vostedes outro exercicio de ilusionismo. Meten máis recursos para a extinción, efectivamente, pero non se toca unha coma do modelo. Non se toca unha coma dun modelo que fallou. Que máis fan? Non había prevención antes, non executaban esa prevención, e que vai haber agora? Pois nestes orzamentos hai un subterfuxio para poder seguir facendo o que mellor fan vostedes, que buscar culpables. Neste caso, pois atribuir máis responsabilidades e culpas aos concellos. Meten os fondos Restore porque teñen un carácter finalista, senón ainda serían capaces de recortar incluso, porque que un escándalo, señor
Corgos. Conxelan o orzamento da Consellería de Medio Rural e recortan o orzamento da Consellería responsable de prepararnos na loita contra a crise climática. Recortan esa Consellería que é alucinante absolutamente. É de xulgado de garda. Hai evidencia científica en que é clave o abandono do rural e é clave a crise climática para o que nos pasou e o que nos pode pasar e que fai o Partido Popular. Pois a Consellería responsable de aplicar unha presunta lei do clima que nos vai salvar a todos e todas vai nacer con orzamento cero porque a Consellería está recortada e no ámbito, por exemplo, da dinamización e do desenvolvemento rural minguan as partidas e que é de xulgado de guardia e é así porque ven vostedes de anuncios. E non lles parece suficiente que un ano máis acompañan esta lei de orzamentos da lei de acompañamento cun arsenal legislativo para seguir favorecendo o boom eólico depredador e para repenicar tamén a moratoria fake. O sea, fixeron unha moratoria fake do eucalipto hai 2 anos, en 2 anos incrementouse o número de hectáreas en 25.000, estamos rondando medio millón de euros e a gran idea do Partido Popular é facer unha moratoria fake bis para seguir alimentando o lobby das pasteiras en lugar de defender este país e cambiar o modelo forestal, e que é impresentable. É unha irresponsabilidade de dimensións históricas, señor Corgos, por iso, desde o BNG, insistiremos esta tarde en chegar a un consenso co plan da Ciencia Vida que propoñemos, porque compre reparar o dano, pero tamén compre prepararnos para o futuro, cambiar de modelo e ir a un rural galego vivo e productivo, diverso e resiliente ao cambio climático. É unha cuestión xa de supervivencia, que non teña que vir aquí alguén dentro duns anos a repasar este diario de sesións como tivemos que facer co de 2017, porque houbo advertencias sobre as medidas que había que tomar e vostedes non a tomaron, señor Corgos, porque entón, ademais de incompetentes, estaríamos vendo que son vostedes uns temerarios. E mire, non hai tampouco neste orzamento, temos que dicilo, propostas á altura das circunstancias de caída libre que sofre o sector primario. Un exemplo, en Galiza hai 150.000 hectáreas abandonadas, esperando unha alternativa para ser postas a producir e crear emprego neste país e poboar o rural. O Partido Popular non ofrece alternativas. Hai en Galiza tamén un sector do mar que non pode máis. Perde vendas, perde facturación, perde emprego, tamén naqueles ámbitos que son competencia exclusiva da Xunta e esas especies que son competencia exclusiva da Xunta, non sei aí xa vostedes a quen culpan. E mire, un exemplo, acaba o ano 2025 e nada se sabe do plan de competitividade e sostenibilidade de 2024-2025. Ninguén sabe onde está o plan, ninguén sabe onde están os 136 millóns de euros porque é o modus operandi do Partido Popular para os sectores productivos e para o ámbito económico. Anuncio tras anuncio, publicidade e propaganda, pero nada concreto, tampouco nada concreto, agora que conseguiron esa mini competencia do litoral, nin para financiala, e a máxima preocupación do Partido Popular son os chiringuitos e favorecer así máis especulación urbanística na nosa costa. Esa situación do sector primario é crítica. Tampouco é moito mellor a do ámbito industrial. Iso é así porque a estrategia destes 17 anos de goberno resúmese telegráficamente, señor Corgos, en que queren vostedes vender Galiza a prezo de saldo e máis propaganda. E para mostra un botón, despois de anos de anuncios sobre o sector da automoción, de plans, de axudas, de medidas, de plans de transformación, que vostede telegráficamente tamén repenicou na súa intervención, a realidade é que hoxe hai en riba da mesa un ERE de 150 persoas para o Centro Tecnolóxico da Automoción, unha cuestión que é gravísima e que indica a tormenta perfecta que ven aí. E que fai o Goberno da Xunta? Que fai o Goberno da Xunta? Buscar culpables no lugar de facer o seu traballo, a súa especialidade. O mesmo que en problemas tan importantes para a vida dos galegos e galegas como a vivenda. Iso de pan, traballo e teito, sabe vostede, señor Corgos, que cada vez máis neste país un luxo. En estes orzamentos non hai a máis mínima credibilidade, e alegrámonos de que veña xa a Conselleira de Vivenda, non hai a máis mínima credibilidade nestes orzamentos, xa para empezar, porque é das que peor executa, das que máis modificacións fai para despois non executalas. E mire, non hai tampouco promesas cribles no ámbito da vivenda pública protexida, que tería que ser o orzamento triple do que vai, pero que mire, xa prometen a vostedes 1.800 vivendas para o ano 2026, quedan apenas 2 meses, onde están esas 1.800 vivendas protegidas que ia construir a Xunta de Galiza? Agora prometen 4.000, porque como é gratis prometer, pois prometen 4.000. Que máis dá? A realidade é que só hai 1.000 en construción, por moito que agora intente cambiar tamén vostedes o significado no dicionario de que é o que está en marcha ou non está en marcha, pero son
anuncios e anuncios como ese plan de vivenda 2630, que era un plan clandestino que ninguén viu. Outro día vimos unha nota de prensa de que iniciaban a súa tramitación. Veremos en que dá iso, pero cos seus precedentes non temos moita expectativa, porque o que vemos é que o que fan é favorecer a especulación e a perda de dereitos tamén nesta lei de orzamentos. Ia dicir que se llevía a patiña o lobo, pero en materia de vivenda directamente vemos a pata dun mamut, señor conselleiro. E mire, non aproveitou vostede o seu tempo quasi limitado para contarnos que tal a fin de semana, que foron vostedes de retiro espiritual. E mire, eu non sei, non vou ser indiscreta, non lle vou preguntar se compartiu habitación ou non, pero eu imagino que vostede, porque fun ver como era o hotel no que se ia aloxar a Xunta, que estaría nunha habitación media, non? Nunha habitación normal. Pois mire, a habitación na que supoño que dormiu cada un dos conselleiros e conselleiras, porque non foron a un albergue do Camiño de Santiago, foron a un hotelazo, pois segundo a súa página web mide 20 metros cuadrados. 20 metros cuadrados, señor Corgos, é a metade do que vostedes queren que mida unha vivenda de 2 habitacións para unha familia con fillos nas rebaixas que meten nestes orzamentos, que baixa de 56 metros cuadrados a 38 metros cuadrados. Sí, sí. Pero é que mire, a suite, que supoño que sería a que lle tocou o señor ausente Rueda, mide 35 metros cuadrados. 35 metros cuadrados, a medida desta suite, é máis do que vai medir coa rebaixa que aplican vostedes unha vivenda individual, que baixa de 45 metros cuadrados exixibles a 31. É dicir, o Goberno da Xunta pretende máximo luxo de fin de semana para eles, pero que os galegos e galegas vivan ou en baixos comerciais que ninguén quere ou vivan en minipisos. Este é o retrato do seu Goberno. Non sei se isto o de Galicia calidade, pero desde logo quedaron retratados. E mire, señor conselleiro, din vostedes na súa introdución aos orzamentos, que sabe que eu leo con paixón todos os anos, que todo muda, nada permanece. Pois nós temos que dicirlle que vemos o contrario. Permanecen os erros e, sobre todo, permanece algo que nos preocupa enormemente, que é esa estrategia de demolición dos servizos públicos. Por fora do aumento do gasto corrente, a estrategia volve ser cebar a privada. Mira, a metade do orzamento de dependencia, 403 dos 844 millóns de euros, vai para prazas na privada e para bonos. Mais cartos para a sanidade privada neste orzamento, case 300 millóns de euros, e privatizan novos servizos como os centros de crise 24 horas para vítimas de violencia sexual ou como eses CINs móviles que tardaron 3 anos en empezar a facer e que agora van privatizar. E por iso non hai servizo público sen problemas. Por iso hai protestas e un colapso absoluto. O Partido Popular vitimízase, o Partido Popular criminaliza a estes sectores, pero a realidade é que vai a panorama algunha responsabilidade terán levando gobernando 17 anos. Folga histórica, por exemplo, no profesorado, que aínda non recuperou sequera as horas selectivas de antes da crise, a única comunidade que non o fixo. Movilizacións na xustiza, nas casas niño, nas escolas infantís, nos centros de discapacidade, folga en atención primaria, sete xornadas de folga no sector dos coidados. Quen é responsable? Quen é responsable? O cidadán que sofre condicións pésimas como as que sufriron os maiores desas residencias de Amoeiro, de Xinzo ou de Monforte, ou é algo responsable o Goberno do Partido Popular que é ocupado de xestionar, que é o que se ocupa de xestionar estes servizos públicos? A culpa é de traballadores e traballadoras que piden mellores condicións e usuarias que piden mellores servizos, ou será do Partido Popular que permite esta situación? Mire, estes orzamentos non dan resposta a unha situación límite, por iso nós facemos propostas alternativas nas que profundizaremos hoxe pola tarde, pero avanzolle, por exemplo, o Plan Galiza Coida, con 30 millóns de euros para facer o que non fixeron en 5 anos, que é mudar un modelo de residencias de maiores e de atención á vellez que non funcionaba, que o vimos en 2020, que prometeron corrixir e que non fixeron. Porque, mire, os problemas non se arranxan con mentiras e tampouco en temas tan delicados como da saúde mental, no que quería centrarme nesta parte final da miña intervención. Porque realmente no ámbito da saúde mental estamos vendo como o estilo Rueda dá un paso máis e xa é directamente estilo Pinocho. Hai unhas semanas, na pregunta o presidente prometeu contratar 21 psicólogos e psicólogas para atención primaria, cando ainda non contratou os 14 que xa anunciara neste Parlamento en maio, se non me falla a memoria. Mire,
A saúde mental precisa recursos e se van en serio nos facemoslle 3 propostas. A primeira, contratar 100 profesionais. A segunda, dotar todas as áreas sanitarias dunha unidade de hospitalización infanto-xuvenil, porque se hai un ámbito no que se ve o desequilibrio territorial e a discriminación territorial é precisamente o da saúde. E, en terceiro lugar, 10 millóns de euros acrecentados para ter un verdadeiro plan urxente de saúde mental e prevención do suicidio. Hai poucos meses o Consello de Contas xa deixou espido o seu plan de atención á saúde mental. Nin se executou, nin se contratou suficientemente e hai unha enorme discriminación territorial con Lugo e Ourense. Mire, neste país perdéronse a vida de 300 persoas por suicidio. É unha absoluta barbaridade, hai que reaccionar e a saúde mental debe estar no centro. Debe estar no centro e debe estar no centro tamén todo o que ten que ver coa atención sanitaria para que realmente haxa unha atención sanitaria pública e accesible dotada de persoal. Por iso tamén insistimos unha vez máis en dotar con 250 millóns de euros un plan extraordinario para a atención primaria para sacala desa enorme crise na que está instalada, porque vostedes converteron en normal o que era normal, que é ter que esperar ata máis de 10 días para ir a unha consulta de atención primaria. Por iso hai usuarios e usuarias protestando por todo o país, por iso hai traballadores e traballadoras da sanidade pública pedindo que vostedes tomen medidas, porque non acertaron e porque non acertan coas que poñen en riba da mesa. En todo caso, señor conselleiro, remato xa, nos insistimos, desde o BNG presentamos unha proposta alternativa que moviliza máis de 2.000 millóns de euros, que defenderemos hoxe pola tarde, que son máis de 60 medidas de calado, que son máis de 60 medidas que eu diría que non son do BNG, que son unha urxencia vital para este país. Atender a saúde mental, atender o colapso absoluto do servizo de axuda ao fogar, atender as consecuencias derivadas e as debilidades expostas despois da vaga de lumes de agosto con ese plan da Cinza Vida ou atender a situación límite que ten o ámbito da vivenda son algunhas das propostas que avancé. Desde logo defenderemos esta tarde que sexan unha reorientación dos orzamentos. Eu, aínda que non teño unha bola máxica, xa podo prever que tanto nesta parte da mañá como pola tarde vostedes aplicarán o rodillo da maioría absoluta. Están no seu direito, pero desde logo nos insistimos en que, aínda que digan non hoxe, queda máis dun mes de tramitación orzamentaria, quedan oportunidades para pactar medidas concretas. Polo tanto, apelamos a que realmente apliquen iso que lle dicía eu ao comezo da miña intervención. Saber gobernar e rectificar. Polo tanto, señor Corgos, rectifiquen, escoiten e atendan as demandas dos galegos e galegas. Nada máis e moitas gracias. Gracias. ¿Quieres intervenir? Pregunte. Hai intervención do conselleiro. Queres intervenir? Quere intervir? Pode intervir. Se non pode intervir ao final, o goberno pode intervir en cualquier momento. Sí. Aquí teño recollido que teño recollido e é así. El pode intervir agora ou pode intervir depois. Entón, só lhe estou preguntando se quere intervir agora ou intervén ao final. No, es que ahora van os non enmendantes, pero está prevista, se así o quere, unha intervención do conselleiro, se non hai unha intervención final. Sí, mellor interveñora porque así están máis frescas as ideas, non? Eu tamén, como señal de respeto aos membros dos grupos, tamén me gustaría facer algunha consideración do que se ten dito, porque evidentemente, agradecer en primeiro lugar o ton das súas intervencións en defensa do seu plan ou do seu
non plan, non? Porque a veces aprecense algunhas incoherencias no que se di. Tentarei respostar a todo dito polos grupos da oposición, tendo en conta que en algúns dos casos se adicionan as observacións e, polo tanto, respostarei conxuntamente. Comezo polo señor Ojea, Democracia Ourensana, que ven aquí a falar do seu, que son os investimentos en Ourense, basicamente, que el defendería outro modelo de goberno. Bueno, eu ao longo da miña intervención penso que non repartín territorialmente ningún investimento, porque falei das prioridades do programa programáticas dos orzamentos para o vindeiro exercicio. O que tentamos, efectivamente, como dicía antes, é realizar unha distribución territorial equitativa, pero tamén, de novo, voltamos coa teima dos euros en bruto, que é un recurso demagóxico que empregan vostede, tamén os restantes grupos, cando lles convén para sinalar unha diferencia importante. Claro, como cando se compara unha comunidade autónoma con Galicia con outra como Andalucía, por non ir ao territorial provincial, pois normalmente todo converse a tripla. Por qué? Porque Andalucía ten a tripla de poboación que Galicia. Entón, por iso, cando falemos en proporción, pois se condona o triple de deuda, temos o triple de PIB e temos o triple de recaudación tributaria, por exemplo, por falar de termos financeiros. Pois aquí pasa o mesmo. E cando queremos homoxeneizar e compararnos cos demais en termos homoxéneos, o que temos que buscar é unha variable que explique ese gasto, neste caso, o gasto no financeiro do orzamento, que só é ser a poboación. E se imos á poboación, entón falamos do gasto per cápita e aí podemos apreciar o esforzo que se fai de verdade, diferencial, entre os diferentes territorios. E así podemos comprobar como Ourense recibirá 5.700 euros por habitante, sendo a que máis medra, frente a 5.211 de 2025 en termos equivalentes. Ise é o dato que mide o esforzo fiscal de cohesión territorial dos orzamentos. E ademais tamén temos que tener moito cuidado, porque todos sabemos cales son as competencias da comunidade autónoma e todos sabemos como se prestan. E todos sabemos que o 80% do gasto non financeiro consolidado do orzamento, o dixo a señora Presas tamén, non o dixo, pero dixo que había moito gasto corrente, é gasto corrente. Por qué? Porque é o propio da natureza dos servizos públicos fundamentais, a educación, a sanidade e a política social son intensivas en gasto corrente. E a quen acompaña o gasto corrente? Pois a poboación. A quen se lle presta os servizos de saúde? Non se lle prestan os carballos, se lle prestan aos cidadáns. Por lo tanto, nas provincias onde hai máis cidadáns van ter máis gasto corrente. E, ademais, ocorre que os grandes hospitais tamén son construídos onde residen máis cidadáns e, por tanto, ocorre que a provincia da Coruña, xa que lle gusta tanto falar da provincia da Coruña, a mí me gusta falar das 4, a provincia da Coruña ten 3 grandes hospitais, como ben sabe, o Arquitecto Marcide en Ferrol, o Complexo Hospitalario da Coruña e o Complexo Hospitalario de Santiago. E, por lo tanto, 3 grandes hospitais sempre van ter un volumen moito máis grande de gasto que outra provincia, como, por exemplo, Ourense, que, se deixamos aparte os comarcais, ten un gran centro hospitalario como é o Chou, no que estamos a investir de forma importante máis de preto dos 50 millóns de euros neste orzamento. Por lo tanto, as matemáticas son teimudas, evidentemente, sí, sempre vai haber unha tendencia a que esa unha maior concentración de gasto por motivos obvios aí. O mesmo que pasa coa educación superior. Onde están as universidades? En Santiago, en Coruña, en Vigo. Pois onde va estar o gasto universitario das reitorías? En Torrelodones? Non. Estarán en Santiago, en Coruña, en Vigo. Eso é unha obviedade. Por tanto, está ben defender o que eu penso que é unha maior distribución, desconcentración territorial, pero tamén hai que partir un pouco da realidade. Igual que falou do turismo, evidentemente, os esforzos do Departamento de Turismo se concentran precisamente en desestacionalizar e desconcentrar os camiños que non son o francés.
precisamente para fomentar esa distribución equitativa entre todos os territorios. Aí é onde se fai o maior esforzo, como non pode ser doutro xeito, non? E, por tanto, isto é o que explica un pouco, a veces, os repartos cando se fala en bruto, porque hai que ter un pouco de cuidado a hora de facer comparacións e facelas en investimento por habitante. Falou tamén de que non se realiza investimento, non se aprenderon as leccións causadas polos incendios e que se minimiza o investimento. Bueno, nos vemos que nestes orzamentos de 2026 hai importantes actuacións dirixidas a contrarrestar que non se volten a repetir eses sucesos deste verán. De feito, no eido tributario tratan de acompañar, pero o importante son operacións de gasto. 6,5 millóns de euros para convenios con entidades locales para afrontar obras preventivas, ou que se mobilizan máis de 3,6 millóns de euros na provincia. Estou a falar só do investimento en Ourense, para manter e potenciar capacidade de actuación perante as emerxencias, ou que se mellora a base de medios aéreos de Antela no Concello de Sandías, ou no Centro Integral de Loita contra o lume de Toén, ali o carón da cidade de Ourense, ou case 1 millón de euros para outros investimentos, 1,5 millóns de euros para a conservación da paisaxe e loita contra a erosión dos viñedos da Ribeira Sacra, ou case 1 millón de euros para a base de unidades operativas de Bande, que permitirá que o persoal do Servizo de Prevención e Defensa contra os incendios forestais poida conciliar, ou 0,6 millóns de euros para a mellora e conservación dos parques naturais da provincia do Parque Natural de Baixa Limia, Serra do Surés, Enciña da Lastra e Parque do Invernadoiro. Tamén está previsto o desenvolvemento dun programa cultural nos territorios da provincia afectados polos incendios e outro específico para os concellos da Ribeira Sacra. Por lo tanto, sí que existe un esforzo importante por discriminar aqueles territorios nos que a poboación non realiza ese efecto tractor nos investimentos. Tamén temos que sinalar outros investimentos importantes que tentan dinamizar a economía da provincia de Ourense, como a finalización da construción do Centro de Estabilización e Ciberseguridade, que vostede mesmo citou, ou 2 millóns de euros para as obras do novo edificio para a Delegación de Ourense, ou outros 2 para o remate do Parque Acuático do Complexo de Monterrey, que debe ser tamén un factor de dinamización da comarca e da provincia. E logo, se sigan a realizar outros investimentos relacionados co resto das políticas de gasto, como investimentos en educación, como o investimento de case 1 millón para o IES en Pereiro da Guiar, que supera un investimento total de case 10 millóns de euros, ou a posta en marcha dunha residencia pública de maiores. Ademais de outros investimentos en sanidade, vivenda, educación, cultura e infraestructuras, que entendemos que vostede estará conforme con eles. Dicía antes, sanidade, 35,6 millóns de euros para as obras do Chúo e 1 millón de euros para obras de equipamento do Hospital de Verín, ou no Plan de Infraestructuras Sanitarias en Atención Primaria, 2,1 millóns de euros no Centro de Saúde da Rúa, ou no CIS de Ourense outro millón, ou créditos para as obras dos Centros de Saúde de Muiño e Beboras. En fin, podería seguir, pero simplemente rematar co unha política que é moi importante para nós, como explicamos na miña primeira intervención, vivenda, no que se destinan 6,8 millóns de euros para a construción de vivenda de protección pública, 2,8 millóns de euros para a rehabilitación de vivendas no programa Resurbe, Ourense e Ribadavia e 2,1 millón de euros para o desenvolvemento de solo para a vivenda protegida en Ourense, entre outras actuacións. Por tanto, xa digo, non son todas, pero é un feixe importante de actuacións de investimento o que dá boa conta desa punto de vista de cohesionador que temos cando desenvolvemos as nosas políticas. Falou tamén de conectividade no rural. Eu concerto con vostede que o desexable é que exista, por suposto, que cada recuncho de Galicia estea ben conectado, pero ten que fale coa autoridade competente. As telecomunicacións son competencia estatal. É o Estado o único organismo que pode establecer obrigas dirixidas aos operadores de telecomunicacións referentes á cobertura de internet e de telefonía. Nós facemos ese seguimento e les mandamos periódicamente escritos indicando onde apreciamos carencias no territorio. Evidentemente, no macizo é unha das áreas nas que estamos reclamando que se realice máis investimento. E lembrolle tamén que co programa único o Goberno de España asume en solitario
o obxectivo da Unión Europea de que no ano 25 o 100% da poboación teña acceso a servizos de Internet de alo menos 100 megabytes por segundo. Un programa no que nos ofrecimos a colaborar, pero que non se quiso contar coas comunidades autónomas. Por tanto, eso é importante tamén telo en conta. O que sí que fixemos é falar coa Comisión Europea e respecto á cobertura móvil dende a Xunta solicitar en varias ocasións ao Goberno Central a modificación do actual Servicio Universal de banda ancha co obxecto de incluir non só o dereito á cidadanía dun teléfono fixo e internet nos fogares, senón que tamén se lles dera cobertura móvil de internet e de voz. Como actividade subsidiaria, como sabe, pois estamos implantando 68 torres de telecomunicacións. Xa están construídas e benefician a máis de 5.200 persoas en 210 entidades de poboación de Galicia, unha boa parte delas tamén na provincia de Ourense. Por tanto, todos estos son actuacións que se toman como paliativas e de recuperación e preventivas na loita contra os lumes, do que o investimento na súa provincia, como non pode ser de outra forma, leva unha parte moi importante, pero outra tamén é a modernización e o fomento dos servizos públicos fundamentais no que se aposta por un investimento diferencial e cohesionador na provincia de Ourense. Sen nada, por cambiar un pouco de portavoz, de voceiro, o señor Besteiro lanzaba unha serie de ideas aquí, tiña dúbidas de para quen goberna esta Xunta de Galicia, que penso que o expliquei ben ao comezo da miña exposición, pero, bueno, lembrarei yo agora ao longo da miña resposta. Falaba do sesgo e do desequilibrio, tamén falei diso, ademais empregando o indicador que é universalmente aceptado por todos os que estudan temas de igualdade, que é o S20 e S80, non o que empregou vostede, por estar demasiado sesgado, e aí, como lle dicía, Galicia non é só que estea por debaixo da media nacional, senón que é a comunidade autónoma que ten un reparto da renda máis equilibrado, unha diferencia do 20% das rendas familiares máis ricas sobre o 20% de menos recursos máis equilibrado de todas as comunidades autónomas. E ese sí que é o indicador que se utiliza xeralmente en todos os informes. Facía unha serie de consideracións do crecemento do PIB, empregando diferentes medidas, de novo tamén o mismo que lle dicía o señor Ojea. Si apreciamos a recuperación global con datos do INE, eu sí que confío no conselleiro Calviño nas estatísticas do INE, pois como pode ver aquí, o dato acumulado desde a pandemia, estamos nun 110,9% Galicia e abaixo a liña vermella España, 109,4%. Esta é o dato do PIB trimestral da contabilidade nacional regional do INE, señoría. E se analizamos a variación do PIB per cápita tamén, porque tamén, de novo, aquí non é o mesmo, as economías de escala non funcionan igual en comunidades de moita población e de moito PIB, como pode ser Cataluña, con 20% do PIB, ou outras máis modestas, como Galicia, cun 5,2% do PIB, é unha poboación moi avillentada e que, por tanto, non é poboación activa. Por tanto, cando falamos de poboación activa tamén, isto vai polos dous voceiros, compre empregar a ratio de poboación activa de edad de 15 a 64, que son os que están en idade de traballar, non toda a poboación, porque, claro, aí sí que saímos mal. Un 26,2% de maiores de 65 anos, claro que saímos mal. Pois, se imos ao PIB per cápita, tamén podemos apreciar como, efectivamente, Galicia medra neste tempo, dende a pandemia, 3 puntos máis que a media española e 1,5 puntos máis que a media da Unión Europea a 27 anos. Por qué? Porque somos unha economía máis productiva que o resto das economías autonómicas e das economías europeas nesta saída da crise. Quere isto decir que debemos conformarnos e que estamos tranquilos co que está a pasar? Non, evidentemente non. Estamos nun contexto de moitas incertezas. A carencia de contas nacionais non axuda nada a quietar esas incertezas, pero o que sí que debemos facer é seguir a pelexar e saber que estamos no bo camiño e debemos seguir a incrementar ese crecemento baseado na productividade en un reparto equitativo de todos os sectores, o sector primario, a industria e o sector terciario, non apostando só
como parece que pasa na economía nacional polo sector terciario, señoría. Falaba tamén do mecanismo de recuperación e resiliencia, soltaba aí un par tamén de slogans de como que o PP votou en contra do mecanismo de recuperación e resiliencia, que o mecanismo de recuperación e resiliencia é un mérito único e exclusivo do señor Sánchez e que nos opusimos a estes recursos. Eso non é certo en absoluto e o sabe ben. Por tanto, non difundan falsidades, por favor. Nos estamos a prol e sempre estuvimos e indicamos a necesidade de que eran precisos uns fondos de recuperación tras a pandemia para reactivar a economía e para modernizala no contexto de cambio do paradigma digital que estaban a vivir as principais economías mundiais, en particular americana e asiática. O que pasa é que o que non estábamos de acordo é nese diseño centralizado do plan de recuperación e resiliencia, como tampouco estamos de acordo en que no próximo período de programación plurianual da Unión Europea se estea apostando polo mesmo modelo. O que lle pido a vostede é que apoie esta posición de Galicia e que defenda unha xestión e unha planificación e unha participación activa dos fondos europeos por parte das comunidades autónomas das rexións europeas. Pero mire, o malo que ten terse quedado con todos estes recursos para un é que agora chega o momento de render contas. Entón, imos verse esos recursos que o Salvador Sánchez se gardou para el só, como colaboraron a transformar o tecido económico do país, porque eu non vexo esa transformación sideral da que falaban vostedes hai 3 anos hoxe na economía, máis ben vexo con problemas, fondos embolsados e falla de iniciativa na xestión dos fondos europeos. O Goberno Central relegou a menos executores con menos orzamento do que as comunidades autónomas con menos orzamento do que xestionan algúns organismos dependentes do Estado como Red.es ou Adif. Este plan que estaba chamado a transformar a economía de España agora tanto a Comisión Europea como a AIREF tachan de que están a desaprovecharse estes fondos. Non é que o diga eu, pode dicir, que vai dicir o señor Corgos que é un conselleiro de PP. Non, o din a Comisión Europea e o din a AIREF. O Tribunal de Contas Europeos, que lle gustan tanto os tribunais de contas, no seu último informe, eu cito informes concretos, informe especial 21/25, apoio do MRR a mellora do entorno empresarial, di que en España só se abordan parcialmente os retos do entorno empresarial e que está moi lonxe dos obxectivos iniciais. Pola súa banda, a AIREF denuncia que o 25% da execución correspondente ao mecanismo de recuperación e resiliencia é gasto corrente. Algo que dende este goberno xa levamos poniendo de manifesto dende hai moitos anos. E o gasto corrente non é o que se emprega de cotío para mudar a estructura productiva dun país, como ben sabe, señoría. O que sí que está a facer o seu plan é afondar a fenda entre territorios, repartindo cartos entre as comunidades autónomas máis ricas e remando en contra da cohesión. E deberían saber que o mecanismo de recuperación e resiliencia insta a acadar o obxectivo de cohesión territorial a parte de apostar pola unha modificación e modernización da estrutura económica do país. Por non falar dos PERTES, eses aos que tanto bombo lles deron e que ian suponer unha oportunidade para o desenvolvemento industrial tanto de Galicia como do resto das comunidades autónomas, pois a falta de pouco máis de 9 meses, 287 días exactamente, hai 21.000 millóns de euros dormindo nos caixóns dos ministerios a conta destes PERTES. A cifra da execución da Administración xeral para compararnos é unha incógnita. A falla de transparencia é gravísima. E isto se pode ollar, por exemplo, en que as propias cifras de execución que renden a IGAE ou a AIREF son completamente diferentes. Non podemos saber cal é a taxa de resolución sen dar por resoltas contías transferidas a organismos dependentes da propia Administración do Estado. É dicir, se están limitando a mover transferencias entre ministerios e organismos autónomos en vez de facer que os cartos cheguen á economía real. Outro exemplo máis por exemplo, é que da listaxe dos 100 principais perceptores do MRR podemos concluir que o 55% dos beneficiarios son sector público e que o maior perceptor do plan ata agora é o Adif, con preto de 4.400 millóns de euros. Eso sí, non sabemos deses 4.400 millóns de euros cantos ten chegado xa a economía real e cantos investimentos se teñen executado.
O Tribunal de Contas, esta vez non é o europeo, o español, instou xa no ano 24 a mellorar a información publicada, xa que esta debería posibilitar o seguimento fehaciente da súa execución. Isto non o digo eu, o di o Tribunal de Contas, que a mí seguro que non me van creer. O Tribunal de Contas di que a información que faciliten debería posibilitar o seguimento fehaciente da execución dos fondos do mecanismo de recuperación e que a información contida é incompleta ou pouco actualizada, que faltan procedementos claros de seguimento e unha insuficiente publicación de convocatorias, contratos e beneficiarios. Os datos da ferramenta Elisa non permiten establecer ningunha media de axuda recibida por empresa, por exemplo. E, por exemplo, tamén que nos rendemos periódicamente os datos do Ministerio non coinciden cos datos que lles rende a Comunidade Autónoma de Galicia. Por a contra, a Xunta de Galicia leva publicando desde o ano 23 informes trimestrais que inclúen datos de execución, asignacións, investimentos realizados, convocatorias, convenios, contratos, beneficiarios e ata fitos e obxectivos. O grado de execución da Xunta é o 60% dos recursos asignados, descontando as devolucións, e beneficia a máis de 60.000 empresas e fogares. O pasado mes de outubro, executamos máis de 1.000 millóns acumulados do mecanismo de recuperación e resiliencia. 1.000 millóns executados, me refero á fase OK, señorías. E, mentres tanto, pois, como dicía, mentre o Goberno é incapaz de executar este plan de que se quedou a metade a maioría dos recursos, nos temos que pelear cun deseño ineficiente das ordes das axudas que se reparten en conferencias sectoriais dunha forma moitas veces cuestionable. Nos cumprimos cos tempos, ollamos nestas datas como outras comunidades autónomas sí que presentan un crecemento moito máis abultado porque non foron quen de executar estes fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia. Por tanto, fixemos os deberes e cando chegue o próximo verán poderemos comprobalo. Outro das súas teimas trufadas de inexactitudes, por decirlo de alguna forma, son as que refiren á política fiscal do Goberno. Está claro, e non o imos ocultar, este Goberno aposta por baixar os impostos aos galegos e galegas sempre que poidamos. Igual que vostedes, os señores do PSOE e do BNG, apostan, aínda que non o digan explícitamente, por subirlle os impostos aos galegos e as galegas. Parécenos ben, esa é unha diferencia que recoñezo e que é clara, evidente e palmaria. Pero logo está o tema dos beneficios fiscais e diso de beneficiar aos ricos. Bueno, ollando as rebaixas que leva, por exemplo, estes orzamentos o Goberno galego, un pode apreciar claramente que esa afirmación se cae polo seu propio peso. Os beneficios fiscais aprobados pola Xunta de Galicia en 2009 benefician as rendas medias e baixas, en concreto nun 98,5%. E para a mostra, como decía, as novidades en materia tributaria no ano 26. Incluímos as familias monoparentais no colectivo protegido pola Xunta para a adquisición de vivendas a tipo de gravame reducido. Parecelle vostede que unha familia monoparental que se compre un piso de segunda man por importe de menos de 240.000 euros é unha familia de ricos, señoría? A min non. Introducimos tamén un incremento do límite de prezo de vivenda, como dicía, para beneficiarse deses tipos reducidos que os subimos, porque suben os prezos de 200.000 a 240.000 euros máis 30.000 por membro da unidade familiar para poder beneficiarse destes tipos reducidos que pasarán a ser dun 3% para estes colectivos priorizados ou de cero se viven en zonas pouco poboadas. Tampouco me parece que sexa unha medida que se fai pensando nos maiores patrimonios da comunidade autónoma. Deducimos os libros de material escolar, un 15% dos gastos de volta ao cole, pero para familias de ata 30.000 euros per cápita de renta. Tampouco me parece que esteamos a falar aquí das familias máis potentes da comunidade autónoma. Eliminamos a tributación das axudas do ELA, deducindo as axudas que se dan a estes enfermos polo sobrecuste que ten que soportar por esta tráxica enfermidade, ou tamén as persoas recompensadas por sofrir a talidomida. E tamén eliminamos os impostos ás persoas que sufriron as vagas de incendios para compensarlle polas ayudas que se tramitan para compensarlle por os danos que sufriron no seu patrimonio. Tampouco me semella que esteamos a falar dos patrimonios máis potentados da comunidade autónoma. De verdade creen que todo isto beneficia aos ricos?
E creen que isto é un insulto para os galegos e galegas? Eu penso que non, señoría. Desde o ano 2009 o Goberno galego leva 121 baixadas de impostos, das que o 90%, 119, van dirixidas a beneficiar a estas persoas. Pola contra, o seu goberno en Madrid leva 97 subas de impostos e cotizacións. Somos o terceiro país da OCDE que máis subiu a presión fiscal dende o ano 2019. O terceiro de 39, señoría. E estamos entre tamén os 4 primeiros de maior presión fiscal. Dende o ano, entre os 11 primeiros. Dende o ano 20, as medidas do Goberno galego supuxeron un aforro de máis de 1.600 millóns de euros con 1,3 millóns de beneficiarios, sen contar a rebaixa da tarifa autonómica do IRPF. 1,3 millóns, non 130.000, señoría. 1,3 millóns de beneficiarios dos beneficios fiscais. E se engadimos os que se beneficiaron da deflación da renda, que tanto vostedes como o Bloque Nacionalista Galego votaron en contra no ano 23, cando se propuso aquí na Comunidade Autónoma, lembrolles para loitar contra o efecto da suba dos prezos, esa deflación e esa baixa do tramo máis primeiro tramo para rendas máis baixas do 9,3 ao 9% beneficia a 1.480.315 galegos, todos os que presentan a declaración da renda. Por tanto, a inmensa maioría dos galegos e das galegas están a beneficiar das medidas tributarias e dos alivios fiscais instrumentados por este Goberno, sempre respectando as necesidades de gasto dos servizos públicos fundamentais. Pero esta inmensa maioría afecta a gran maioría social dos galegos e das galegas e, por tanto, as rendas medias e baixas, señoría. E, ademais, as bonificacións en tasas e prezos tamén, de novo, afectan especialmente a rendas medias e baixas, porque afectan os servizos públicos que presta a Comunidade Autónoma, que, como saben, son froito de demanda intensiva por parte dos cidadáns que teñen este tipo de rendas medias e baixas. As bonificacións e tasas e prezos no mesmo período supoñen outros 1.515 millóns de euros de aforro para os cidadáns galegos, é dicir, dende o ano 20. Que supón isto? Pois póñelle dous exemplos, por exemplo. Escolas infantís. Os cidadáns galegos pagan 0 euros ao mes por inscribir en escolas infantís os seus cativos. Dos 200 euros de media que poden costar para unha familia por fillo. Por tanto, estamos beneficiando as familias por este comportamento. Ou residencias de terceira idade. Sabe cando costa de verdade? Pregunto se sabe porque ten todas as prazas da Deputación concertada. Sabe canto costa de verdade unha praza de residencia pública á Comunidade Autónoma de Galicia? Ao mes. 4.078 euros por usuario, señoría. Pois deses 4.078 euros, o que pagan os galegos son 409 euros. Aí é onde se van os beneficios fiscais e esa maioría social son os grandes beneficiarios deses beneficios fiscais. Por tanto, eu sería un pouquiño máis prudente cando falara deses beneficios fiscais e deses máis de 1.000 millóns de euros que se podían utilizar en outras políticas de gasto. Falaron tamén o Bloque e o PSOE o PSDG, da Lei de Vivenda, porque ven que estamos a cumprir co noso obxectivo estamos a cumprir cos prazos que nos demos e, por tanto, queren desprestixiar este esforzo que fai o Goberno galego para duplicar este parque de vivenda pública hasta 8.000 vivendas, acompañado de outras medidas no eido do aluguer e tamén no eido das rebaixas fiscais, pero o certo é que ata o momento, en ano e medio de legislatura, temos preto de novas vivendas públicas en marcha. Sí, en marcha. Evidentemente, en obra están 1.000 e o resto estarán con contrato de planificación da obra, porque, como saben, para executar unha vivenda pública, o primeiro que hai que hacer é orzamentala, por eso estamos falando aquí, estamos a falar do orzamento, primeiro poñemos orzamento, os cartos, logo sacamos un concurso para planificar a construción da vivenda, logo sacamos un contrato de obra e se construe a vivenda. Así é como acontecen as cosas na administración. Pois ben, temos 3.000 vivendas xa en marcha. Eso que quere dicir
dicir que ou ben están en obra ou ben están cun contrato cos terreos dispostos e cun contrato co correspondente estudio de arquitectos diseñándose para comezar a licitación da obra ou ben están en licitación desa obra. En todo eses diferentes traxectos temos o 73% dos novos fogares comprometidos para esta legislatura. 929 novas vivendas de protección pública que temos en marcha en Vigo, onde prevemos desenvolver 1.600 vivendas no polígono de Navia e solo residencial para outras case 3.700 vivendas a través dos PIAs do Ofimático e de Ramón Nieto. Ou 363 vivendas que xa temos en marcha tamén en Ferrol, no Bertón, onde 48 delas xa están en construción, onde queremos desenvolver solo urbanizado para outras 1.300. Temos un total de 597 vivendas en marcha en Lugo, a maior parte delas en Garabolos, unhas 460 e outras 137 que construiremos nas parcelas que permutamos co Concello de Lugo. Ademais, ponemos a disposición solo residencial para 1.200 vivendas a través do PIA do Sagrado Corazón, ou un total de 300 vivendas en marcha en Pontevedra tamén, das que 118 proceden dunha cesión de solos, onde prevemos desenvolver solo residencial para máis de 2.000 vivendas tamén. Actualmente temos 104 vivendas en construción en Susán, as 104 de Susán, na Coruña, onde avanzamos para facilitar a construción de alrededor de medio milleiro de novas vivendas protegidas VPA e VPP, como saben, e solo para outras 4.300 en Montemero. Así mesmo, desenvolveremos outras 99 vivendas a través da cesión de solo do Concello. De feito, hai apenas un mes comenzamos a construir 50 delas. E en Ourense, para que non me riña o señor Ojea, temos 64 vivendas de protección pública onde desenvolveremos solo para máis de 1.600 vivendas. 60 están en construción en Santiago de Compostela tamén, as que se sumarán outras 60 de alojamentos compartidos e onde teremos solo para máis de 3.400 vivendas. 20 en Mos, 103 en Narón, dos que 12 son locais de Bipugal reconvertidos en vivendas e licitamos proxectos para outras 91 procedentes de cesión de solos e outras vivendas de promoción pública que desenvolveremos a través da cesión de solo urbán consolidado nos concellos de Carballo 73, Teo 26, A Estrada 28, Lalín 17, San Cibrao das Miñas 12 ou Vilagarcía 10 e 78 en Ames. Seguíamos falando o fío da tributación e da situación social de para quen goberna a Xunta e tamén de novo se falaba de algúns datos, pero os datos definitivos son os que dimos, que referían ás tasas de inclusión social, as tasas de emprego e as tasas de distribución equitativa da renda, que voulle repetir por se non ouviron, porque contrasta moi ben o modelo da Xunta de Galicia, o modelo da Comunidade Autónoma de Galicia fronte ao modelo do Estado. Pensamos onde está ese escudo social do señor Sánchez. Na tasa AROPE, risco de pobreza e exclusión social, Galicia 18,8 fronte ao modelo do señor Sánchez 25,8. Non nos conformamos, temos que seguir, pero estamos ben por debaixo desa media nacional. Tasa de risco de pobreza moi inferior, neste caso 5,5 puntos. Galicia 14,2, España 19,7. Porcentaxe de poboación con carencia material severa, prácticamente a metade en Galicia respecto ao resto de España, 4,8 fronte a 8,3 respectivamente, señoría. A porcentaxe de baixa intensidade do traballo, case un punto inferior en Galicia que en España, 7,1 fronte a 8. Pero de que datos me están dicindo? Estas son as conclusións do seu modelo fiscal? Toda esta desigualdade e toda esta pobreza? Pois entón eu me quedo co modelo da Xunta de Galicia, señoría. Falábase tamén do tema da fiscalidade, pero querería tamén falar de algunhas dos comentarios que se fixeron no referente ao tamaño do orzamento, que é un orzamento recortado. Evidentemente, aquí non se fai ningún tipo de trampa, nin ningún tipo de ocultación. Velaí a memoria unha, está ben clariño, está os cadros do orzamento consolidado,
están aí e recollen todos os recursos da Comunidade Autónoma. Recollen ese incremento do 2%, pero tamén é certo dicilo, non está de máis recordalo, que recolle uns gastos extraordinarios 488 millóns de euros do mecanismo de recuperación este ano que se executan e, por tanto, o ano que ven xa non están e quedan 150. E por eso varía deste xeito tan anómalo o orzamento, que non en ningún caso me referín a que fose expansivo, eu referíme á fase expansiva do crecemento da economía. Porque estamos nunha fase expansiva do crecemento da economía dende a pandemia, con unha desaceleración, certo, por la incerteza, pero estamos nunha fase expansiva. En fases expansivas, os orzamentos non teñen por que crecer máis que o que crece o PIB, todo o contrario. Deben facer de estabilizador da economía, porque senón o que estamos facendo é colaborar a que os prezos medren máis. Por tanto, hai que incrementar o gasto, sí, pero de acordo coas necesidades e con moderación. Cando hai que incrementarlo sustancialmente por encima do que medra o PIB son nas fases de crisis, non nas fases expansivas da economía. Aí é cando se utiliza de forma anticíclica a economía e aí é cando hai que recurrir á débeda. Por eso nos recurrimos á débeda no pior da crise financeira e agora estamos amortizando débeda. É o que hai que facer, señoría. Os orzamentos queixanse, ademais, deben ser obxeto dunha planificación a medio plazo. E se queixan do que medran os orzamentos, que deberían lembrar este remate do mecanismo de recuperación e resiliencia neste ano, pero se eliminamos este impacto, como dicía, medrarían un 4,6%, que tampouco semella unha cifra cativa. Dende o ano 19, os orzamentos da Xunta creceron un 44,6%, señoría. Recordemos que no 19 o importe global, o importe total consolidado do gasto non financeiro eran 9.850 millóns de euros. Agora son 14.240 millóns de euros. Isto é un aumento medio anual para este período por enriba do 6,3% anual. Non está nada mal. Non está nada mal para atender as necesidades da comunidade autónoma e para garantir, si é certo, a sostibilidade das finanzas. Porque se estivésemos a crecer nunha taxa moito máis alta, de 2 dígitos, por exemplo, pois estaríamos aboando un crecemento non sostible das finanzas públicas autonómicas. Por iso, respectamos a regra de gasto e por iso a regra de gasto nos parece unha boa ferramenta. Que non estamos de acordo é o deseño desa regra de gasto que se recuperara pola vía dos feitos en vez de traela ao Consello de Política Fiscal, ou se estamos no pleno, que se explicara aí no pleno do Consello de Política Fiscal como se recuperaba, cal era a base, o ano base de aplicación e como se ia a repartir esa regla de gasto entre niveis da administración, porque non todas as políticas de gasto evolucionan igual, señorías. O gasto sanitario evoluciona a ritmos de 6-7% sistemáticamente desde que foi transferido ás comunidades autónomas, e iso é moito máis que unha regra de gasto fixada por Europa dun 3,5%. Por lo tanto, no reparto interior dentro do país debe terse en conta esa diferente presión á evolución dos gastos, por non falar da lei de dependencia non financiada que temos que prestar tamén ás comunidades autónomas. Por certo, me congratulo e os meus técnicos de que nos incluímos unha estimación da regla de gasto do 3,5%, porque a recalculamos nos, mentres que os cálculos do Ministerio ata hoxe eran o 3,3%. Hoxe, na sesión do pleno de hoxe, acaban de mudalo ao 3,5% que dicía Galicia que era a regla de gasto correcta, para que vexan un pouco como se fan as cousas. Dicía este incremento medio do 6,3% acumulado que non é para desbotar, pero es que seguimos polas principais áreas de gasto dende o ano 2019, vexan os incrementos. Acción social, incremento 2019-2026 90,3%. Igual parecelles pouco, a mí me parece que estamos a facer un esforzo sen precedentes en acción social. Sanidade, incremento 42%, dende o 19 ao 26, tamén me parece un crecemento sen precedentes. Educación, 28%, tamén é un esforzo moi importante. Emprego, crecemento 69%, por non falar do esforzo en política de vivenda que medra un 194%. Aí é onde se ven as prioridades cifradas dos orzamentos da comunidade autónoma e se evidencia este incremento e como se prioriza no importante nos recursos autonómicos. Falábase tamén, vencellado a isto, do endebedamento, como acabo de dicir, o endebedamento debe ser
froito de utilización como resto como as políticas de gasto público de xeito anticíclico. Cando baixan os ingresos, cando hai crises, se debe recorrer a débeda para financiar esas necesidades de gasto e para manter a prestación dos servizos públicos fundamentais. E en épocas expansivas da economía, como que estamos a vivir, é cando non se debe recorrer a ese endebedamento. Se nos endebedamos sempre, pois chegamos a situaciones de difícil sostibilidade e hai que pedir que nos rescaten, como fixo alguna comunidade autónoma ao Goberno central, que ten a sorte de que lle pode impoñer o seu criterio e forzar a unha mutualización de débeda que non interesa nada a nosa comunidade autónoma, pero ahora voltaremos a este asunto. Os datos son os que poñen de manifesto que dentro dun contexto xeralizado de forte endebedamento das administracións públicas, Galicia é a comunidade autónoma que menos incrementou porcentualmente a débeda dende 2009. E isto non é un conto chino, isto é a estadística do protocolo de déficit excesivo do Banco de España, señorías. Galicia continúa na senda de reducción do seu endebedamento cuns ratios de débeda que se atopan entre os máis baixos das comunidades autónomas. Datos que, en definitiva, ponen de manifesto que Galicia é unha comunidade responsable, unha comunidade prudente na xestión do seu endebedamento e que evidentemente non ten na débeda un problema de sostibilidade financeira. Galicia ven adoptando nos últimos anos unha política de reducción da débeda para xerar marxes adicionais para cando veñan malos tempos. É o que tenemos que facer, é a nosa responsabilidade, señorías. Non como fixeron vostedes na etapa do bipartito, nuns anos de bonanza económica sen precedentes, con fortes incrementos, cando estábamos a cabalo da burbulla inmobiliaria, incrementando os recursos un 34%, que incrementaban a deuda en máis de 3.000 millóns, se temos en conta as liquidacións negativas do sistema de financiamento que vostedes orzamentaron e se gastaron. Incrementaron a débeda nun 23%, señorías. Queda patente que non importa que indicador de endebedamento se colla para chegar á conclusión de que Galicia ten unha política de endebedamento máis responsable hoxe que nese período anterior. O peso actual da débeda de Galicia sobre o total das comunidades autónomas é un 3,6%. O peso actual, 3,6%. Daquela, a comezos de 2009, 5,2%. A ratio de débeda PIB en Galicia está a 6,6 puntos por debaixo da media das comunidades autónomas, 14,5 fronte a un 21% hoxe. No 2008, ao peche de 2008 estaba por riba desa media, 6,8% frente a un 6,7% da media das comunidades autónomas. E o ratio de débeda per cápita actualmente nos sitúa na cuarta comunidade con menos débeda per cápita, mentres que no 2009 Galicia era a sexta comunidade, pero pola cola, con máis débeda per cápita de todas, señoría. Nun contexto económico como actual, Galicia sigue sen procesar endebedamento para poder financiar as súas políticas de gasto. Isto, agora nestes orzamentos, nos permite, entre outras cousas, que cun aumento do 3,5 dos ingresos, prácticamente a totalidade vaya a financiar políticas de gasto e nada a reducir volumen de endebedamento, señorías. Compre lembrar que nos orzamentos para o ano 26 temos un endebedamento que apenas varía no que é o capítulo 3, que é o gasto que pode traer recursos, digamos, das políticas de gasto normais, do gasto non financeiro, que chamamos capítulos 1 a 7. Non mesturen, por favor, os gastos en intereses co gasto en amortización da débeda. Eso sí que é un trampantoso, como les gusta decir a vostedes, porque os 1.648 millóns de euros que se recollen no capítulo 9 non van de traer ningún euro de gasto das políticas de gasto, vanse refinanciar con novas emisións de débeda pública, e o saben de sobra. Non tenten confundir a xente, por favor. Este informe corresponde ás amortizacións de débeda que por calendario de vencementos este ano medran un pouco, un 16% ao ano 24, e inclúe tamén, por certo, 85 millóns de euros correspondentes á devolución desas liquidacións negativas das que falei antes. Grazas á solvencia desta comunidade autónoma, esta contía se financiará con novas emisións de débeda nas mellores condicións de mercado. Por iso non estamos urxidos a aceptar o acordo de asunción de débeda que é lesivo para Galicia, como que propoñen os grupos da oposición. Nos soubemos defender o noso autogoberno no peor da crisis e non precisamos que ninguén nos veña a rescatar agora, señorías. Os últimos datos publicados polo Banco de España dinnos que a débeda do Goberno central se está a incrementar en 688 millóns de euros o día. Desde que o señor Sánchez é presidente do Goberno, a débeda en España aumenta en máis de 515.000 millóns de euros. Estamos a falar de medio billón con B de euros.
pero é que se comparamos a débeda do Goberno Central, a Administración Central máis Seguridade Social, coa de Galicia, en termos do seu peso sobre o PIB, a xuño do ano 25, a débeda do Goberno Central sube máis de 6 puntos, como indiquei, e a do Goberno galego redúcese en case 4. Os xuros apenas aumentan para este orzamento, é o capítulo que menos aumenta de gasto non financeiro e o que é máis importante, só representa o 1,5% do gasto non financeiro. Por cada 100 euros de gasto só adicamos ao pago de xuros 1,5 euros. Isto tamén é especialmente importante, fala por sí mesmo da boa xestión financeira da débeda nos orzamentos da Comunidade Autónoma. Por poñerles un exemplo, no último exercicio liquidado, falemos agora de gasto real, en Galicia os xuros representaron únicamente o 1,4% dos gastos non financeiros, 190 millóns de euros entre 13.231 millóns de euros. E pola contra, na Administración Central, ese porcentaxe é 10 veces máis, un 14,1%, 10 veces máis que os orzamentos autonómicos. Falaban tamén da reprogramación dos fondos europeos, de falla de ideas, cando establecemos unhas prioridades, temos un plan estratégico, por certo, somos os primeiros en elaborar plans estratégicos consolidados para todas as políticas de gasto da Comunidade Autónoma, dende hai 3 plans estratégicos xa, dende a ano 2010, antes non había, e por eso temos unha folla de ruta clara. O que fixemos cos fondos europeos é a facernos aos problemas que tiñamos, ir a falar coa Comisión Europea e mudar os programas para respostar a este problema. Foi o que fixemos, non caeron do ceo máis fondos europeos a maiores, é unha reprogramación, señoría. Tivemos un problema e o que fixemos no mes de setembro xa foi reaccionar rápido e habilitar o programa Restor para loitar contra os efectos da vaga de lumes, por exemplo, pero para moitas máis cousas. A modificación do programa FEDER foi presentada, como dicía, xa en setembro e será aprobada nas vindeiras semanas. Esta reprogramación de fondos está aliñada coa planificación estratégica da Xunta de Galicia e coas prioridades de Europa, e con ela queremos financiar actuacións de rehabilitación e recuperación nas zonas afectadas polos incendios forestais, claro que sí, deste pasado verán, a reconstrucción de infraestructuras públicas e ambientais danadas, a sustitución de equipamento danado e actuacións para mellorar a prevención e a adaptación ao cambio climático, pero non só iso. É que tamén reprogramamos ata 118 millóns de euros, un 13% do programa operativo, para reforzar os obxectivos políticos 1 e 2, apoio a investimentos vinculados a STEP e reforzo das capacidades industriais, e tamén no 2, reforzo da resiliencia hídrica da Comunidade Autónoma, os ha citado Restor e reconstrucción de catástrofes naturais e vivenda acadable e sostible. Por tanto, iso que dice o señor Besteiro de que deberíamos orientar fondos europeos para tal, xa fixemos. Está dicindo algo que xa fixemos. Igual contaron yo en Bruselas estes últimos días cando andivo por ali, pero que saiba que que saiba que repriorizamos 43 millóns para construir vivenda pública do programa operativo de fondos europeos FEDER e case 8 millóns de euros tamén para habilitar solucións habitacionais para a xente sen recursos do programa Fondo Social Europeo Plus. Como dicía, xa ao longo do mes de setembro. Bueno, pois penso que xa falei abondo. Me di o presidente que sí, entón simplemente penso que sí que temos, se expuso na miña intervención inicial, unha argumentación consolidada de cales eran as finalidades ás que respostaban estes orzamentos, a quenes son os colectivos, que é a inmensa maioría social da Comunidade Autónoma a que se ten que apoiar, cales son as políticas prioritarias que son ben coñecidas e por eso non deben dar lugar a que non se siga teimando en conseguir esos obxectivos que temos marcados, porque son obxectivos de mediano prazo, e todo isto, como dicía, sempre apostando por uns orzamentos sostibles, cunha débeda controlada e con rebaixas fiscais sempre que se poda. Nada máis e moitas grazas. Gracias.
Grupo Parlamentario Non Emendante, Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos. Moitas gracias, presidente. Señorías, eu supoño que repararon que mentras aquí estamos a celebrar o debate de totalidade do orzamento para o 2026, en Madrid celébrase o Consello de Política Fiscal e Financeira no que o Goberno de España nos vai trasladar os datos necesarios para elaborar as contas de 2026. Ese Consello, que tamén debería marcar o inicio da tramitación dos presupostos do Estado que sustitúan aos vixentes, aprobados xa fai 1089 días, a pesares de que o Goberno ten a obriga constitucional de presentar orzamento cada ano antes do 1 de outubro. Pois tras máis de 1000 días incumprindo as súas obrigas, o Goberno decidiu convocar esta xuntanza hoxe, o mesmo día en que Galicia debate as súas contas públicas. E creo que este é un feito que acredita perfectamente cal é o nivel de respeto e lealdade do Goberno Sánchez hacia as institucións galegas. Simplemente nulo. Nulo, señorías. E por iso eu quero agradecer ao conselleiro de Facenda a súa presencia neste debate e quero agradecerlle especialmente o seu esforzo por facer entender a quen non quere entender as bondades do orzamento máis alto e máis social da historia de Galicia. É certo que tamén quería estender ese agradecemento ao señor Besteiro, o que unha vez máis non está aquí, e a señora Postón, que hoxe tamén colleu ese costume, supoño que por interrumpir as súas vacacións para acompañarnos ou non neste día tan sinalado. E non digo vacacións por rebaixar a importancia das súas respectivas viaxes ao estranxeiro, senón porque deberán recoñecer, e que seguro que coinciden comigo, que foron a facer o que máis lle gusta facer, reunirse con delincuentes condenados e falar mal do seu país. Pero non ten importancia, señorías, non hai mal que por ben non veña. Nesta terra tan acostumada a exportar bo viño, pois tamén descubrimos, gracias á oposición, que existe unha posibilidade de exportar certa cantidade de mala uva, e esa é unha contribución á nosa balanza comercial que sempre compre agradecer. Pero coa mesma sinceridade debo expresar certo temor a que estas viaxes ao exterior teñan distorsionado de algunha maneira o debate de hoxe. Creo que é normal, non? Que cando os xefes están fora, pois o mellor algunha das súas señorías estuvo menos pendente do que acontecía ao país, e por iso atrévome a ilustralo sobre algunhas cuestións que pasaron en España nos últimos días. Miren, por primeira vez na historia do noso país sentouse no vaquillo do Tribunal Supremo nada menos que un fiscal general do Estado que, antes de ser xulgado, por certo, xa foi declarado inocente polo presidente xuíz do Goberno de España. Tamén escoitamos o testimonio do exxerente do PSOE aclarando ante un xuíz do Tribunal Supremo que os pagos en efectivo que recibía Ábalos en sobres do PSOE eran supervisados e fiscalizados polo propio Ábalos e despois recollidos na sede por Coldo, pola súa muller ou por algún mensaxeiro que pasaba por ali. Máximas garantías de transparencia. E por último, tuvemos a fortuna de escoitar o último hit de Leire, que non é a exvocalista de La Oreja de Van Gogh, senón a invisible man dereita de Santos Cerdán, gravada mentras tentaba sobornar a un fiscal a cambio de información comprometedora sobre os fiscais Luzón e Grinda e o magistrado García Castellón. Todo isto, según se escoita na grabación, porque o presidente Sánchez, despois da imputación de Begoña, deu orden de limparse en límite e de revertir a situación. E eu comento estas cuestións porque despois de escoitalos criticar unha suposta utilización partidista de recursos públicos en Galicia, entendo que os galegos teñen dereito a saber se as súas señorías descoñecían estas informacións ou simplemente o que descoñecen é a vergoña. Señorías, eu lamento que o debate da lei máis importante do ano non se sustente en datos, senón nun cúmulo de mantras e bulos que conforman o fundamento das súas críticas e tamén das súas emendas de totalidade. Permítame ocuparme de algún deles. A discriminación orzamentaria de Ourense.
Un mantra moi repetido polo representante do Grupo Mixto que non se corresponde coa realidade de cifras, xa que Ourense experimenta este ano o maior crecemento per cápita de todas as provincias. O mantra xustifícase a través dun bulo. Ese incremento débese á perda de habitantes. Pero o certo é que Ourense está a recuperar poboación. Neste último ano, por certo, 2.009 novos habitantes, según o propio INE. Por iso eu pediría, señor Ojea, rigor cos datos e prudencia, prudencia, porque non é Vigo o único concello que rexeita investimentos da Xunta. Recórdolle que aí hai 1,5 millón de euros para rehabilitar a Praza de Abastos e impulsar o comercio local, que están pendentes de que vostedes digan un momento sí a un investimento importante da Xunta de Galicia. Segundo, estamos a facer unha política para os ricos, mantra recurrente da esquerda do país e nunca tan falso como neste momento. Decía o señor Besteiro que non podemos compartir nisto do patrimonio e de axudar aos ricos, non podemos competir con Madrid. Non, señoría, con que non podemos competir é co bipartito, que no seu último ano de goberno recaudou 0 euros aos ricos porque se cargaron o imposto de patrimonio. Un pouquiño de vergoña, digo eu, non? Miren, fai apenas uns días coñecíamos o informe Foesa sobre a desigualdade en España e os datos son demoledores. Alerta o informe dun deterioro sen precedentes da clase media, dun aumento da taxa de exclusión severa dun 52% e sitúa a España como país europeo con maior risco de pobreza infantil despois de superar no ranking a Rumanía. Pois os mesmos partidos que sustentan o goberno responsable desa situación atrévense a cuestionar a política do goberno galego que acaba de acadar a taxa de risco de pobreza máis baixa da historia de Galicia. Escollan vostedes o indicador que queiran. En todos e cada un deles melloramos amplísimamente os indicadores nacionais e todos eles indican unha reducción sen precedentes das desigualdades no noso país. Citaba a señora Presas a Confucio. Confucio decía tamén que nun país ben gobernado a pobreza é motivo de vergoña. En un país mal gobernado, o motivo da vergoña é a riqueza. O goberno galego combate a desigualdade tentando aumentar os ingresos das rendas máis baixas, mentras a esquerda galega vive obsesionada por reducir os ingresos das rendas máis altas. E eu creo que ese non é o camiño, señorías. Os galegos queremos un país no que os pobres sexan máis ricos, e non un donde os ricos sexan máis pobres, que é o que queren vostedes, señorías. Terceiro mantra, facer negocio coa vellez. Un dos máis escoitados durante a tramitación deste orzamento e tamén dos máis ofensivos, debo dicilo. Un mantra, por certo, que non se fundamenta nun debate lexítimo sobre o modelo de prestación de servicios públicos. Porque nós estamos dispostos a manter ese debate. De feito, o Partido Popular sostén que hai servicios que se garanten mellor a través da prestación pública directa e outros a través da colaboración público-privada. Non somos dogmáticos neste debate. Vostedes sí. Vostedes son dogmáticos e demagóxicos. Señorías, afirman que privatizar calquera servicio de atención aos maiores é facer negocio coa vellez. Pois, señora Presas, dos 35 concellos gobernados polo BNG, 23 teñen o servicio de axuda no fogar privatizado. Así que lle advirto, o alcalde nacionalista de Pontevedra está a facer negocio coa vellez. A alcaldesa nacionalista de Compostela está a facer negocio coa vellez. Os seus exdiputados, os alcaldes da Rúa, de Soutomaior ou de Carballo están a facer negocios coa vellez. E tamén en Cangas, en Moaña, en Tomiño. E vostedes que fan? Vostedes calan. Por que, señorías? Será que descoñecían estes datos? Será que non se atreven a destituir a eses especuladores da vellez? Ou será que a vostedes o negocio non lle molesta cando fan os seus? Eu creo que lle pasa o mesmo que ao señor Besteiro co machismo, que lle preocupa moito que fai Bertín Osborne e moi pouco que fai o presidente da Deputación de Lugo neste mismo Parlamento. Pero, señorías, por ignorancia, cobardía ou cinismo non están vostedes para dar lección sobre estes temas. Outro. Precarización dos servicios públicos, clásico entre os clásicos. En Galicia levamos 15 anos consecutivos escoitando este mantra e incluso fai menos dunha semana podemos escoitar ao propio presidente Sánchez falar deste tema. Resulta comprensible que ante o nivel dos representantes do socialismo en Galicia o señor Sánchez asuma en primeira persoa o papel de opositor a Alfonso Rueda, pero non é de recibo que se minta tanto e tan descaradamente. El gobierno gallego acaba de recortar outros 17 millóns en dependencia, afirmou o marido da señora Begoña Gómez.
Se fala dos 17 millóns que acabamos de transferir da partida destinada ao SAF, porque non foi esgotada polos concellos galegos, debo recordarlle que cada céntimo deses 17 millóns adicouse á dependencia, entre outras cousas porque son fondos finalistas que non poden ser utilizados para ningunha outra cuestión. Pero por si queda algunha dúda sobre o compromiso, debo recordar ao señor Sánchez e tamén a vostedes que cando o Partido Popular chegou ao goberno en Galicia recibían atención 14.000 dependentes e hoxe son 90.000 e para o ano 26 agardamos superar a cifra dos 100.000 dependentes atendidos e non será polas facilidades que está a dar este goberno capaz de recurrir ante o Constitucional aos piares do plan de choque para a dependencia que nos permitiu incorporar neste mesmo ano 20.000 persoas e vostedes boicoteando ao mesmo tempo, por certo, que o copian, aínda que sexa mal. Pero como pode ter a desfachatez de falar de recortes en dependencia un presidente do goberno que non cumpliu nin un só ano coa súa obriga de financiar o 50% desa dependencia e que xa nos debe máis de 2.900 millóns de euros en atrasos? Pero ata onde chega a desvergoña? Pois xa lle digo eu, non ten límites, señoría, non ten límites, porque o mesmo Sánchez que nos acaba de recortar 19 millóns de euros en programas de conciliación atreveuse a criticar o goberno galego pola xestión de escolas infantís. Pero este señor sabe que a primeira e única comunidade autónoma na que a educación de 0 a 3 anos é gratuita para calquera familia a tempo completo é Galicia. E sabe que o fixemos sin que ela aportase un só euro. Sabe este señor que Galicia ten unha taxa de escolarización de 0 a 3 anos 15 puntos por enriba da media nacional. Sabe o señor Sánchez o que é unha casa niño? Sabe o señor Sánchez o que é unha casa do maior? O señor Sánchez a única praza de coidados que financiou foi a do seu irmán, que estaba a corpo de rei en Moncloa, mentras, para non decir que vivía en Portugal, evitar pagar os impostos que financian estes servicios. E, por suposto, nin o señor Sánchez nin o coro galego de bulerías podían resistirse a criticar a educación e a sanidade galegas. Respecto ao sistema educativo, só podo decir que é indiscutiblemente o mellor que tuvemos na nosa historia, con marxe de mellora, pero o mellor que nunca tivemos. E así o acreditan os datos do Ministerio, que nos sitúan como os máis inclusivos de España, os informes PISA ou a evolución experimentada pola formación profesional. Datos que fan que un se sinta moi orgulloso de ser galego. Como tamén me sinto moi orgulloso do noso sistema sanitario tan injustamente vilipendiado. Canta mentira, canta manipulación se ten vertido sobre a sanidade galega. Sorprende que o presidente do goberno cuestione os propios datos do Ministerio de Sanidade. Galicia, segunda comunidade autónoma con menor tempo de espera para consultas externas. E cuarta con menor lista de espera cirúrxica. Se ao señor Sánchez lle parecen moitos os 69 días de espera en Galicia, que lle parecerán os 148 de Cataluña? Non, señorías, en Galicia nin se recorta en sanidade nin se está privatizando a sanidade. Ao contrario, investimos un 55% máis que vostedes e mantemos os concertos por debaixo do 6% que alcanzou o bipartito. Afirmar o contrario é falso, tan falso como a súa preocupación pola sanidade pública. Señoría, eu podería esgotar esta intervención debullando e analizando a interminable lista de bulos que vostedes foron espallando durante estas semanas, pero o meu tempo limitado e a súa capacidade para mentir infinita e, polo tanto, quero abordar algunha cuestión antes de rematar. Porque non podo baixar deste estrado sen denunciar unha vez máis o seu intento por endosarnos un timo chamado condonación da débeda. Repetireino unha vez máis. A débeda non desaparece. Simplemente xúntase para cambiala de banco. Iso sí, en vez de cada quen pague o que debe, vostedes o que pretenden é que paguemos a escote. E iso non é xusto, señorías. Non parece xusto que paguemos a medias a conta cando uns ordenaban caviar e champán francés e outros intentamos sobrevivir con churrasco e viño do país. Non parece razonable. E penso que a maioría dos galegos deberíamos de coincidir en que aos amigos en dificultades hai que axudalos, pero aos gorróns hai que pararlles os pés. E por iso cada un ocupa o lugar que ocupa. Alfonso Rueda está a defender os intereses dos galegos e por iso o elixeron presidente da Xunta de Galicia. Outros están defendendo intereses alleos a Galicia e por iso elixen pregoeiro das festas do Nou Barri de Barcelona. Cada un o seu, señorías.
Como o meu tempo hoxe é moi limitado, vanme permitir que peche xa. Da lectura das súas emendas se desprende que en Galicia nin existen boas noticias nin existen motivos para a esperanza, e non é certo. Acaso considera unha mala noticia que a renda media dos galegos incremente ata máximos nunca alcanzados? Considera unha mala noticia que estemos en mínimos históricos de pobreza? Considera unha mala noticia que o fracaso escolar pasase dun 26% a menos dun 10%? Non atopan esperanzador que teñamos un dos mellores calendarios vacinais do mundo? Non é esperanzador que unha familia galega poida educar a seus fillos dende que ingresa na escola infantil ata finalizar a universidade sen pagar ningún só euro de matrícula? Non lles parece esperanzador que vayamos a duplicar o parque de vivenda pública? Señorías, pode que non sexan boas noticias para vostedes, pero sen dúbida son excelentes noticias para o conxunto dos galegos e tamén son motivo de esperanza nunha Galicia mellor que os galegos desexamos e merecemos. E por iso, exactamente por iso, imos votar en contra das súas emendas de totalidade, que lonxe de sumar esforzos a esa gran obra chamada Galicia, aspiran a derrubar o construído e a entorpecer o que xa está en marcha. Tiven a tentación de rematar esta intervención pedíndolles que abandonen esa permanente teima do non polo non, pero temo que os consellos deste portavoz non sexan moi ben recibidos pola oposición. Así que agora que estamos no solpor do ano castelao, pensei que tal vez recibirían mellor un consello se este ven de puño e letra do insigne Rianxeiro. Decía: non lle poñades chatas a obra na mentras non se remata. O que pense que vai mal, que traballe nela. Hai sitio para todos. Aplíquense o conto a ver si don Daniel ten máis sorte que este humilde portavoz. Máis nada. Gracias. Réplica dos grupos emendantes, Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Hola de novo, señorías. En relación á discriminación por parte dos gobernos da Xunta con Ourense, podería aplicar eu varias das viñetas de Castelao tamén. Mutatis mutandis. Bueno, vamos a ver, o argumento do señor conselleiro en relación á inversión per cápita era tan previsible que xa figura no texto da emenda. Sempre responden con eso, que a inversión por habitante, según eles, ou según o goberno, ou según tamén o señor Pazos, que o repetiu, é un dato positivo. Pois non, habitualmente non é un dato positivo. A inversión per cápita suele ser grande, adoita ser grande precisamente nos lugares que están pouco poboados. E que están pouco poboados pois por diversas razóns, porque non hai traballo, porque non hai servicios, etc. Entón, claro, se un colexio dunha zona deprimida pois ten 2 rapaces, a inversión per cápita en cada un deses rapaces de diñeiro público é moito maior que noutro que teña un número de alumnos máis axeitado. Lóxicamente, o transporte público para levar eses 2 rapaces ao colexio pois vai ser moito maior por alumno do que se o autobús vai cheo. Eso son cousas, é normal. Significa eso que teñen mellor servicio? Pois normalmente non. Normalmente unha poboación que teña moi pouca xente, pois ten un centro de salud, pois habitualmente en peor estado, pois porque ao ter pouca xente habitualmente pertenece a un concello que tampouco se pode facer moito cargo do manteñamento, porque a veces o médico non teñen médicos que queiran ir ali e se van duran pouco, etc. Entón, claro, normalmente, xustamente hai que gastar máis cartos por persoa
Donde hai malos servicios? E iso é unha cuestión habitual, é unha cuestión fácil de entender. Precisamente porque ao haber pouca poboación non se acada a masa crítica ou de xente que rentabilice, digamos, en términos de inversión pública os cartos. Hai que dar o servicio igual, acaba sendo moito máis caro por persoa, pero iso non implica para nada que teña mellor servicio e habitualmente é xusto o contrario. Habitualmente teñen peor servicio, inda que supón máis coste por persoa proporcionar ese servicio. Decía o señor Pazos Cuñado que está aumentando a poboación da provincia. Sí, por a inmigración, precisamente porque veñen de sitios onde están peor que a nós. Habitualmente incluso para dar servicios de axuda no fogar, etc. Quer dizer que, bueno, está incrementando a poboación, pero non precisamente pola boa xestión da Xunta, polas inversións da Xunta na provincia. Son precisamente porque son xente que ven a amplias zonas da provincia que son descendentes de anteriores emigrantes, a Venezuela, a Argentina, etc., Cuba, e, bueno, están volvendo, o propio goberno do PP está tamén tomando certas medidas para facilitar esa inmigración, que nos parece ben, pero esa é a causa, non é que sexa pola boa xestión da Xunta en relación ca provincia. Nombraron diferentes obras que están facendo na provincia de Ourense, que son obras menores en comparación coas enormes obras que se están facendo noutro sitio. Hai sitios onde se dilapida que se gastan grandes cantidades de cartos sin pena, e despois en Ourense aparecen obras que andan na orden de magnitude das obras municipais. É que están facendo obras que son máis ou menos, andan máis ou menos nas cantidades das obras municipais. Mire, hai un proxecto contra o cambio climático, refugio climático, que non chega nin ao medio millón de euros, que está sacando moito peito a conselleira, dos cuales, son 440.000 euros. Mais ou menos, moitas obras municipales son o doble e o triple que eso. E non se para a pensar que o que queríamos nesa zona, aparte desa acción, que está ben, pero que despois gastase no camiño literal 2 millóns de euros. Na axuda a establecementos costeiros 5 millóns de euros. Axudas a establecementos costeiros que están moi ben. Pero claro, se gobernáramos nós, eses 5 millóns de euros iban primeiro pos establecementos hosteleiros da provincia de Ourense que se viron afectados polos incendios, primeiro, porque os establecementos da costa gustaralles ou non, pero van bastante millor cos establecementos turísticos hosteleiros da provincia de Ourense. A costa, afortunadamente para eles, e tamén polo que revirte positivamente no conxunto da contabilidade, funciona moi ben turísticamente. E logo van e danlle 5 millóns de euros. Que nos parece mal que ellos den? Non. O que nos parece mal é que estableza a prioridade en darlle 5 millóns de euros aos establecementos costeiros, por eso de que están volcando o litoral, cando os están precisando moitísimo máis por verse afectados por os incendios na provincia de Ourense, e para aí a prioridade é o litoral. Bueno, xa lle digo, ustedes gobernan así, a xente que o vexa, sobre todo a xente da provincia de Ourense que o vexa, 5 millóns de euros pros establecementos da costa que están a reventar durante todo o verão e durante boa parte do ano. Priorizando sobre a axuda aos establecementos hosteleiros, que xa falábamos antes do Camiño de Santiago, etc., do interior. Bueno, mire, en Santiago teñen todo. En Santiago había unha universidade con séculos. Está a catedral, que, digamos, destino turístico de primeira orden. Teñen a Televisión de Galicia, está o Parlamento Galego, teñen o Gallás. Ainda encima, cualquier outra entidade nova que se crea, ven para aquí hai turismo de congresos. E ainda encima, en vez de tratar de descentralizar un pouco, porque é a forma unha das maneiras de combatir a despoboación no interior da autonomía, repartir un pouco as sedes dos servicios públicos das administracións, e encima nun efecto de retroalimentación positiva, pois ainda lle dan máis. Lóxicamente, estamos indo en contra do que debería ser, porque lóxicamente, se queremos loitar contra a despoboación, o que hai é que
instalar servicios públicos, que serán deficitarios durante uns cuantos anos, lóxicamente, pero é a forma de revertir o círculo vicioso e convertirlo nun círculo virtuoso, non? Quer dizer, cando alguén monta unha empresa, xa sabe que durante 10 ou 15 ou 5, depende da natureza da empresa, anos, pois non vai ser rentable. Usted monta unha empresa, terá que ter primeiro un capital inicial pois sobre o que ir tirando, porque a empresa empezará a dar beneficios a medios cando, se é que os dá no mellor dos casos, claro. Pois 5 anos ou 10 ou os que sean. Pois se usted quere, se vostedes queren revertir a situación de despoblación da provincia de Ourense, da provincia de Lugo, das provincias, digamos, nas que hai unha tendencia a despoblación, terán que poñer por diante, non confundir a causa coa consecuencia, terán que poñer primeiro os servicios, que claro, a resposta vai ser de longo plazo e, por lo tanto, habrá que facer unha discriminación positiva. Porque a despoboación é rapidísima. Neste verao hubo incendios en prácticamente, bueno, non chegou a mitad, pero casi da superficie da provincia de Ourense. Lóxicamente, as persoas que vivían das explotacións gandeiras, as persoas que vivían do turismo, as persoas que vivían pois, de algún recurso relacionado co territorio, co medio ambiente, non van esperar 2 ou 3 anos para marcharse. O máis seguro é que se marchen dali, se non teñen outra maneira de vivir, ao cabo de un mes, ou ao cabo de 2 meses, ou ao cabo de 3 meses, buscarse vida por outro lado. Esa despoblación vai ser rápida, porque a xente ten que comer todos os días e enseguida vai ter que buscarse vida por outro lado. E, sin embargo, a recuperación en sentido inverso, cando se a Xunta pois, ten que axudar a establecer pois, facilidades para as empresas, etc., a resposta temporal vai ser moito maior, lóxicamente. Entón, terá que ser moito máis forte. Pero se ainda encima asignamos recursos a onde hai xente, porque é a desculpa que puxo o señor Corjos, pois, lóxicamente, vai ir máis xente para ali. A xente que quedou sin traballo na zona de Ourense vai irse para Vigo, para Coruña buscar traballo. Entón, máis justificado no seguinte exercicio de asignar máis recursos. Pois, entón, estamos, lóxicamente, nunha espiral. Aquí, o que ten que facer o goberno, había non sei quen era, un estadista que decía que o político ten que controlar a ola, non surfear a ola. Ustedes están surfeando a ola, o sea, a ola vai para ali, eu súbeme na tabla de surf e tiro a xente vai para ali, pois vamos de recursos para ali. Non, terán que tomar, senón non é gobernar. E, lóxicamente, claro, pensar desa maneira, pensar en poñer servicios para sentar población é pensar a largo plazo. E é o que dicía tamén aquí o outro estadista, que o político non pensa no largo plazo, pensa nas seguintes eleccións. Digamos, para esta clase de cousas, o mellor hai que ter unha visión a máis largo plazo, pensar na seguinte, pois xa non xa nas seguintes eleccións, pero polo menos a 10 ou 15 anos vista, cousa que non parece funcionar moito na mente dos gobernantes do Partido Popular, non solamente desta legislatura, sino das anteriores. E tamén, lóxicamente, ten a súa parte o Goberno Central, que vostedes están utilizando moito a confrontación con Madrid, e estamos ali en Ourense as persoas afectadas polos incendios, que se as competencias son dos galgos, que se as competencias son dos podencos, o sea, que se a Confederación Hidrográfica, que se tal, mire, non utilicen eso como confrontación política, traten de colaborar co Goberno Central e o Goberno Central facer o mismo co Goberno Autonómico, porque nese caso pois temos que tal. Nós pensamos, xa sin meternos na idoneidade da cantidade global, que efectivamente non supón un incremento polo tema do IPC e polo tema de todo, se vai gastar con eficacia, entendendo xa como primeira parte de eficacia o executalos, e que non queden sin executar. Vai haber modificacións de créditos porque ten que habelas, e que, tal e como está previsto, non se van a cubrir as necesidades da provincia, as necesidades inmediatas e logo as necesidades de revertir a situación de discriminación. Entón, terá que haber modificación de créditos, porque se non os hai, tal e como están, eu penso que nas seguintes eleccións pois, que os cidadanos de Ourense tomen conciencia e procedan en consecuencia.
Mire, vou xa para rematar, vou ler a conclusión leída literalmente que está na nosa emenda de evolución dos orzamentos. O Grupo de Democracia Lensana considera que o proxecto de lei de orzamentos xerais da Comunidade Autónoma do 26 é injusto, desequilibrado e lesivo para os intereses da provincia de Ourense e, por extensión, para a cohesión de toda Galicia. Ao non ofrecer unha resposta á discriminación histórica e ao despoboamento, á dispersión xeográfica e agora tamén á catástrofe dos incendios, este proxecto carece de legitimidade e equidade que debe ter unha lei de orzamentos. Solicitamos a súa devolución ao Goberno da Xunta para que proceda a súa reelaboración e presente un texto que garanta unha distribución xusta dos recursos, incorpore un plan de investimento específico e de emerxencia para Ourense que afronte as consecuencias dos incendios e demostre un compromiso real co reequilibrio territorial e a loita contra a despoboación. Así foi como foi registrada. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez Besteiro. Moitas grazas, señor presidente. Ben, señor conselleiro, señor Corgos, a verdade é que vamos a facer un repaso rápido, temos menos tempo que vostede, lóxicamente, e vamos, por así decirlo xa, directamente ao grau. Mire, o marco de financiamento da Unión Europea para o ano 2028-2034, que, como sabe, está programando a Comisión, donde a maioría desa Comisión Europea está formada polo Partido Popular, é a que precisamente está trasladando a programas nacionais frente ao que nós defendemos, e parece que vostede tamén, a programas rexionais. Isto é unha evidencia do plan da programación para os vindeiros 6 anos. Esta é a realidade. O Partido Popular Europeo aposta por nacionalizar os proxectos, os plans, os fondos, e nós defendemos a regionalización. Que é o que veñen a dicir vostedes aquí? A ver se nos poñemos de acordo. A ver se nos poñemos de acordo. Deso tamén me falaron en Bruselas, de que a ver se o Partido Popular é medianamente coherente. Igualmente de coherente en política medioambiental. Na miña intervención anterior lle decía que os eurodiputados do Partido Popular español votaron diferente dos membros do Partido Popular europeo e que a ultradereita en contra da votación sobre a lei do clima. En contra do que vostedes dicen. A ver se nos poñemos de acordo. E a reprogramación da que vostede falaba a FEDER sería interesante varias cousas. Primeiro, saber que partidas son as que non se executaron e tiñan que estar executadas e que van ser obxecto de reprogramación. E segundo, ao destino efectivo desas partidas. Iso é unha información que non creo que sexa menor, sino que é moi importante, porque nós facemos fincapé en algúns deses 5 criterios que marca a Unión Europea para facer a reprogramación deses fondos non executados e que poderían estar executados porque a data é 31 de decembro deste ano, non do ano que ven, sino deste ano. Por tanto, eses datos son importantes. Excuso outra vez máis sobre a condonación da débeda, eu xa me resisto a volver a falar desa tema, porque cando o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, fala da condonación da débeda, ninguén lle entende. Pero cando fala vostede da condonación da débeda, non lle entenden nin fora, nin aquí empezamos a entender nada, non? O digo porque nós que defendemos a condonación da débeda e as posibilidades da condonación da débeda non solamente en pagar menos intereses, que hasta aí chegamos, verdad? Que vamos a pagar menos intereses porque temos menos deuda, hasta aí chegamos, creo que todos os que estamos aquí, e os que están fora tamén. Pero tamén iso está vinculado a que se temos unha maior capacidade de recaudación de ingresos, isto é, non facemos tantos beneficios fiscais, eso que seguimos e que ganamos en recaudación fiscal o podemos aproveitar no capítulo de gastos para as inversións que nós sí consideramos importantes neste país. Hasta aí tamén chegamos. E en terceiro lugar, tamén debemos coincidir en que unha condonación da débeda millora, en todo caso, a estabilidade financiera de Galicia. Creo que iso tamén podemos coincidir. Bueno, pois vamos avanzando nese
nese concepto, nese acordo. Por certo, unhas dos que nós pedimos para apoiar estes orzamentos, dos que non falou na súa intervención, pero que forman parte dunha aposta nosa, aceptar a condonación da débeda e aceptar tamén unha política diferente de ingresos en materia fiscal. Para chegar a eses 1.000 millóns que nós creemos que é posible, froito tamén desa reprogramación que se pode levar a cabo antes do 31 de decembro deste ano. Defendemos, e é dunha forma absolutamente clara, cal é o financiamento futuro. Primeiro, condonación da débeda, que para nós é o quilómetro cero da financiación autonómica, pero o financiamento vai dirixido a tres cuestións que creo que, ademais, é posible no que temos que estar de acordo. Financiación singular, é dicir, atención ás singularidades do noso país, que son coñecidas por todos vostedes. 2, financiación suficiente, isto é, aplicado ao que é a población axustada, non aos territorios, sino ás persoas a que se prestan esos servicios. E 3, financiación solidaria, é dicir, que os mecanismos de solidariedade funcionen en toda a política do Estado. E, por tanto, tamén aquí en Galicia. Eso sí, unha financiación que teña en conta a corresponsabilidade fiscal. Vostede fala de beneficios fiscais, de perdós fiscais a unha gran parte, a unha parte pequena da poboación en Galicia, pero do que non fala é da armonización fiscal. Non se pode traballar ca reducción dos impostos e ca outra mão pedirlle máis ao Estado. Un Estado, por certo, algo que tamén ignorou, aportou unha cifra récord este ano, máis de 10.500 millóns. Nos últimos 7 anos del señor Sánchez, como lle gusta a vostedes decir, se aportaron un 40% máis que nos 7 anos anteriores de M. Rajoy. Esa é a realidade. A realidade. Por tanto, teño que trasladarlle as cuestións que nós lle planteábamos nestas modificacións orzamentarias. Nós trasladamos aquí a este pleno de que Galicia estaba vivindo unha serie de fitos que nos levaban a calificalos de emerxencia. Emerxencia climática, creo que é evidente, a estas alturas xa non se pode nin discutir. Emerxencia habitacional, exactamente a mesma, lle daba na miña intervención unha cifra máis de 22.700 galegos e galegas inscritos no registro de demandantes de vivenda pública, 4.700 máis que no ano anterior. Solamente un ano e se incrementou en 4.700 galegos e galegas que demandan vivenda pública. Emerxencia da dependencia. Isto é evidente. Cando se tarda en dar unha resposta oficial por parte da Xunta de Galicia do Partido Popular, casi un ano en dar contestación aos galegos e ás galegas. 349 días, casi un ano. Emerxencia, tamén hai que dicilo, lingüística, polos datos do que temos observados en relación ca utilización do noso idioma. O máis importante que temos, o noso patrimonio cultural, o que nos proxecta hacia o futuro. Emerxencia lingüística e emerxencia local, porque lle trasladábamos efectivamente as dificultades que vive o mundo local pola falla do seu compromiso e pola falla de falta de compromiso nestes orzamentos para o ano 26. Eu lle falaba, e non me contestou tampouco, en relación a todas as conclusións que sacamos, é que a economía española está medrando, e a galega tamén. Eu non o discutín en ningún momento. O que dixen era que medraba de xeito distinto da economía española. Un crecemento sostido. Hoxe non hai ningún analista que negue, salvo, os que se dedican a sembrar bulos, de que a economía española é a que máis medra, pero a máis medra de forma sostida no tempo. Non é algo puntual. En Alemania están en crecementos non negativos, pero casi. E Francia exactamente igual. Nos medramos co 3,2% no ano 24. E a evolución de algo que apuntaba vostede sobre débeda e PIB é cunhas previsións francamente positivas. Abandonamos a aposta negativa. Por tanto, nese sentido, afrontamos un proceso de crecemento expansivo, pero a diferencia entre vostedes e nós é que nós creemos que é posible crecer económicamente, como estamos demostrando, pero non repartimos. Evidentemente, de onde cree que saíron ese máis de 40% nos últimos 7 anos de transferencias á Xunta? Dos impostos, meu querido conselleiro. Dos impostos. Eses que vostedes non lle cobran algúns, pero que outra mão estamos todo o día pedindo ao Estado máis cartos, máis cartos, máis cartos. Fondos Next Generation. O maior exemplo de cogobernanza nos 45 anos de democracia neste país.
o mellor exemplo de cogobernanza, de confianza nun Estado nas comunidades autónomas. A mitad deses fondos van dirixidos ás gestións que teñen que facer vostedes. Por certo, nos próximos días falaremos de todo eso, de cal foi a súa xestión eficiente sobre esos fondos Next Generation. Pero a maior esforzo dunhos fondos que vostedes pelearon en Europa, o seu partido, non o digo persoalmente por vostede, pero o seu partido peleou en Europa para que non viñeran. A mesma política que están facendo ahora o Partido Popular de España en Europa. Sí, estánse opoñendo a todas as medidas de avance en dereitos, as medidas de avance en protección do medio ambiente. Deso sí se fala en Europa. Desa posición que ten o Partido Popular Español, dirixido por Feijóo, e que en Europa torpedea todas as políticas de avance dos últimos 5 anos. Por qué? Porque queren apoiar a ultradereita, porque ainda non teñen cerrado o acordo en Valencia e porque non saben o que vai a pasar en Extremadura con quen van a ter que gobernar. Esa política nos afecta a nós, claro que nos afecta a nós. Esa deriva nos afecta a nós e moito. Por iso eu pido coherencia. Coherencia a ese Partido Popular de España que cando chegan aquí o proxecto da Xunta de Galicia de que vamos a reducir as emisións no ano 40 e chega a Madrid e en Madrid o transfire a Europa, dice que de eso nada. Que de reducir as emisións na nai de la China. A quen se ocurriu esa idea tan brillante? De eso na nai da China. E, por tanto, nese proxecto regresivo, claro que efectivamente non pensamos o mismo. Deixei claro cal eran as nosas posicións, creo que ademais respetuosamente e de forma absolutamente positiva. Condonación da débeda, lóxicamente replantearse a política de beneficios fiscais, apostar decididamente de verdad pola vivenda, protexer o noso medio ambiente, deso tamén se fala en Europa, que andamos retrasados na protección da nosa reserva natura e que perdemos oportunidades económicas por desenvolver eficazmente a rede natura con instrumentos de xestión. Deso tamén se fala. E se fala con preocupación tamén do parón eólico. Pero falemos de sanidade e falemos de contribuir a paliar a emerxencia local que viven os concellos non por calquer cousa, sino pola prestación de servicios como é o servicio de axuda no fogar, algo que sirve a milleiros de galegos e de galegas. En definitiva, nós facemos un planteamento de corrección positiva, renunciando a algunhas cousas, pero recordándolle, señor conselleiro, de algunhas cuestións como fago tradicionalmente. Bueno, tradicionalmente non. Foi o ano pasado, tampouco exageremos nas cuestións. Pero lle vou recordar algúns dos programas que sí teñen pérdida e reduccións. Programas de prestacións ás familias e á infancia, autonomía personal e prevención da dependencia de persoas con discapacidade, servicios sociais comunitarios, remato en nada. Mellora o fomento da empregabilidade, formación profesional de desempregados, promoción da economía social, ordenación e inspección do transporte, aquí baixamos e bastante, infraestructuras pesqueiras, promoción de solo para actividades económicas, control ambiental, baixa. Plan galego de investigación, desenvolvemento e innovación tecnolóxica, tamén baixa. Fomento da sociedade de información e do coñecemento, baixa tamén. Fixación de poboación no medio rural, baixa. Modernización e diversificación do tecido productivo rural, baixa tamén. Implantación de sistemas agrarios sustentables, baixa e moito, case un 42%. Benestar animal e sanidade vegetal. Regulación das producións e dos mercados de pesca. Eficiencia enerxética e enerxías renovables, menos 28%. E, finalmente, por citar, non todas, pero si algunhas, potenciación e promoción do turismo, 16,96. Estes son os orzamentos, non son os nosos, nós pretendíamos melloralos para ben de todos os galegos e das galegas. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidente. Bo día de novo a todas e a todas. Señor Pazos, non se preocupe. Vostede non se preocupe que no BNG nada nos distrae. Nos atendimos a actualidade recente con fervor, aínda que non estivera aquí a nosa portavoz nacional. Agora, do noso país, que é Galiza. Igual vostedes o que lles pasa é que miran tanto para Madrid que, ademais de ter tortícolis, xa teñen unha visión distorsionada de cales son os problemas de Galiza. Están todo o día mirando para outro lado e buscando
como distraer os galegos e galegas das súas preocupacións que xa non atenden á realidade. Pero a realidade é a que eu describí na miña intervención, é que non teñen un servizo público esencial neste momento neste país que non teña problemas. E fora da estrategia do Partido Popular de vitimizarse, de criminalizar os demais, o certo é que é así. Folga histórica no ámbito do ensino público. Por qué? Porque o profesorado, sabe vostede, señor Rodríguez, sabe vostede perfectamente, somos os únicos que non recuperamos as horas lectivas pre-crise. Logo ven o señor Pazos aquí a pervertir a Castelao e a dicirnos que temos que esperar a que acabe a chat, a que non poñamos chatas a obra, que temos que empezar a que acaben. Pero cantos anos precisan para recuperar os dereitos que vostedes quitaron na época de crise? 17 anos máis. E que a este paso, ou para ver que se triplicaron as necesidades educativas especiais e que vostedes non amplían o profesorado, etcétera, etcétera. Queren tapar vostedes tamén a situación de colapso que hai no Servizo de Axuda ao Fogar, con desculpas que veñen poñer aquí a esta Cámara para descargar responsabilidades nos concellos que deberían asumir vostedes. E esa proposta que acaban de facer é un insulto ás traballadoras, ás usuarias e tamén aos concellos deste país. Nos insistimos, negocien connosco 15 millóns de euros para atallar a crise que está vivindo o Servizo de Axuda ao Fogar. Sanidade, problemas tamén. Casas niño, problemas. Centros de menores, problemas. Centros de discapacidade, menores. Non, o sindicalismo é un dereito, non é un problema, por moito que lle supoña algún deputado do Partido Popular. Claro, igual vostedes non saben o que é ter que estar sindicados para defender os seus dereitos, pero o problema non é a maioría social que legitimamente escolle os seus representantes sindicais. O problema son as políticas do Partido Popular. Señor conselleiro, que agora ia con vostede. Mire, nós non criticamos que suba o gasto corrente. Nós o que dicimos é que a suba do gasto corrente o que demostra é que hoxe custa máis soster os servizos públicos esenciais, polo tanto, con este orzamento recortado non vai chegar. O que criticamos é que o gasto non financeiro aumenta un 2% e, en cambio, o gasto financeiro aumenta un 17,8%. Vostedes poden seguir facendo piruetas para escudarse en que aceptar a quita da débeda non é positivo para Galiza, pero que van facer vostedes cando outras comunidades acepten e Galiza queden atrás? Por favor, xa que tanto citan e se preocupan polo Consello de Política Fiscal Financeira, hai marxe na tramitación, hai marxe na negociación, fagan o que non fixeron ata agora, no lugar de defender os intereses electoralistas do señor Feijóo, negocien unha quita histórica sen precedentes para Galiza que aliviaría as nosas finanzas e que podería, polo tanto, servir para reorientar tamén estes e futuros orzamentos. Esa é a realidade. E mire, falaba vostede dos beneficios fiscais. Claro, primeiro o trampantojo é que vostedes chamanlle beneficios fiscais a todo, pero en fin, nos dicimos dos casi 800 millóns de euros que se detraen dos recursos públicos, hai algúns que son necesarios e que nos entendemos que son positivos e que hai que manter, como os que inclúen vostedes aí das taxas universitarias. Pero hai outra parte importante que nos insistimos, hai que renegociar e hai que reconsiderar. E volvo a poñer o exemplo que puxen na miña primeira intervención, é que as rendas máis altas un alivio de case 6.000 euros e traballadoras como as que estiveron a porta deste Parlamento no día de hoxe, no mellor dos casos, 50 euros de desconto, que evidentemente eso é un modelo antisocial aquí en calquera lado. E ademais a cuestión é que a receita da dereita de reducir impostos ten dous grandes problemas. O primeiro, que estamos detraendo recursos públicos nun contexto de baixada de recursos e nun contexto de ralentización da economía, pero que a segunda é que por riba o que disfrazan vostedes de medidas para resolver determinados problemas a través das rebaixas fiscais non funciona. E poñolle un exemplo, o ámbito da vivenda. Empeñados en reducir impostos nese ámbito, pero mellorou o acceso á vivenda por parte das maiorías sociais, por parte das rendas máis baixas? Pois non mellorou. E poñolle un exemplo. Quen compra vivenda hoxe en Galiza? Vexa os datos. Bueno, despois vexa o vídeo e vexa os datos. En fin, máis da metade das comparecencias, das compravendas son a tocateja. Son por parte de persoas que xa tiñan un importante capital acumulado e que exercen unha compra. E que máis compra? Isto que o din os datos do Colexio Notarial de Galiza, de setembro de 2025, un 46,8%.
Esta fiscalidade a quen favorece? A que as rendas máis baixas podan acceder a unha vivenda? Non, non, está favorecendo que compren rendas estranxeiras. Primeiro semestre de 2016, 270 adquisicións. Primeiro semestre de 2025, 1072. A terceira maior suba das comunidades autónomas. Quen está accedendo con estas medidas a comprar vivenda? Desde logo, as clases traballadoras deste país non son quen están accedendo. E miren, nós o que criticamos da súa política de vivenda é que as promesas están moi ben, son moi bonitas, pero que a realidade é absolutamente distinta. E vostede, ao final, non me respondeu que foi desas 1.800 vivendas protegidas que ia haber neste país en 2026. Onde están? E acaban de anunciar, despois do seu retiro espiritual, non rectificaron a cifra e volveron a anunciar 4.000 vivendas. Pero que clase de credibilidade ten esa? Non ten ningunha. Quen desprestixia, señor Corgos, son vostedes. Desprestixian a palabra política e desprestixian a credibilidade pública. Porque, miren, en 2024, por ver un ano pechado, en 2024, segundo o Instituto Galego de Estatística, cantas vivendas protegidas se remataron en 2024? Segundo, o IGE, 5 vivendas. Veremos que resultado nos dan agora que xa cambiaron o IGE para a Consellería de Maior Control Político. Igual, agora que expulsan tamén esta lei de orzamentos a pluralidade política e institucional do IGE, cambian as cifras. Pero de momento é a que temos. E é máis, é que cando escoitan algunha proposta da oposición o que fan é un copy-paste cutre. Como que fixeron con Innogal, unha proposta de fundación innovadora ademais que propuxo o BNG 2 veces neste Parlamento a través dunha lei que votaron en contra, sacaron da chisteira ese Galtius que agora volveu falar vostede na súa primeira intervención del, mire, e que prometían 35 millóns de euros iniciais, e neste orzamento van 3,6, volveu non repetir vostede. Iso é o que fan, publicidade e propaganda. A realidade da execución orzamentaria, ano tras ano tesoirazo no Plan Galego de Investigación. Nestes orzamentos redúcese xa, pero que a execución entre 19 e o 23, como foi, señor Corgos? Recordo eu, sen executar 220 millóns de euros, caída dun 30%. Queda moi bonito. O Plan Galego de Innovación, nos orzamentos e no PowerPoint, queda moi bonito. Na realidade, ya tal. E mire, quería referirme a unha cuestión na que non profundicei demasiado na miña primeira intervención, que é o desequilibrio territorial. E nos insistimos, fora de populismos localistas, que son estériles, o certo é que hai un problema neste país de desequilibrio territorial e de accesibilidade aos servizos públicos que prexudica enormemente a unha parte importante dos galegos e galegas que viven no interior deste país. E iso é así, señor Corgos. Polo tanto, nos insistimos tamén no noso orzamento alternativo en presentar un plan de reequilibrio territorial. E póñolle un exemplo. Eu falaba do informe demoledor do Consello de Contas en materia de atención á saúde mental e que insistía no desequilibrio territorial de amplas zonas coincidentes coa área sanitaria de Lugo e de Ourense, pero dígolle máis, é que hai pouco trouxemos a este Parlamento unha situación que se estaba dando cos cribados do cancro de mama en Valdeorras, que estaban sendo mulleres desprazadas a Ourense 1 hora e cuarto de coche, si que tes coche, a facer as súas probas e que estaban sendo ademais adiadas. Ningún día pasou de que o BNG defendera esta cuestión neste Parlamento, que xa vimos como non había incubadora no Hospital de Valdeorras e as mulleres e crianzas tiñan que ser desprazadas a Ourense. Unha semana tardaron en arranxar ese problema, pero que é problema tras problema tras problema. Hai pouco víamos unha carta tamén dun pai nun medio de comunicación de Ourense dicindo como por un apendicite tivo que ir a súa crianza de Valdeorras a Ourense, de Ourense a Vigo. 2 horas e media para que se trate na sanidade pública un apendicite infantil. Estamos de broma. Iso é accesibilidade aos servizos públicos, iso é equilibrio territorial. Non, iso é un sistema sanitario afectado por unha política de recortes e de parches que non funciona. E xa daríame para entrar no Hospital de Ourense, do que tanto se gabou, que tamén habería algunha cuestión que comentar, pero por cuestión de tempo e para concluir, coas nosas propostas abordamos esas deficiencias que non se atenden, abordamos ausencias tamén dolorosas, como, por exemplo, que, pese a súa publicidade e propaganda en materia de protección da lingua galega, constatase un ano máis que ese pacto é unha absoluta fraude. Non teñen propostas nin sequera para desenvolver o Plan Xeral de Normalización Lingüística que incumplen. É máis, é que por riba hai un castigo selectivo nestes orzamentos os organismos críticos coa política lingüística do Partido Popular. Real Academia Galega, baixo orzamento.
o Consello da Cultura Galega ten a friolera da suba de 45 euros que non lles vai dar nin para poñer uns cafés no próximo congreso. Así, con todo, é un orzamento cheo de ausencias como as que lembrei hoxe pola mañá, de cambios na política de prevención e loita contra os incendios, de dinamización rural e un longo etcétera e tamén neste aspecto. Polo tanto, insistimos en que non vai servir este orzamento para dar resposta aos problemas dos galegos e galegas, insistimos en que rectifiquen. Hoxe pola tarde defenderemos máis de 60 propostas que son de calado e que van a atender esas urxencias vitais dos galegos e galegas e seguiremoslo facendo durante o próximo mes de tramitación. Eu non me resisto tampouco a rematar con Castelao, a ver se así desta vez teño máis éxito co Partido Popular. Dicía Castelao tamén que o pobo nunca debe perder a esperanza. Nós, desde logo, damos unha garantía aos galegos e galegas que, mentre o BNG continúe avanzando as súas posicións políticas, o BNG seguirá traendo a este país esperanza de que se pode facer, incluso con este marco tan limitado de emendas orzamentarias e político, pódense facer propostas en positivo para defender a esperanza deste país e o futuro que merece. Nada máis e moitas gracias. Para pechar este debate ten a palabra o conselleiro de Facenda. Gracias, presidente. Bueno, antes de pechar, por alusións, me gustaría responder a tres cosas puntuais. En primeiro lugar, señor Ojea, eu penso que investir 35,6 millóns de euros nas obras do Chúo, 2,1 no Centro de Saúde da Rúa, 6,5 para construcións de vivenda de protección oficial, ou que Ourense sexa a provincia onde máis se vai investir para xerar solo industrial, 2,7 millóns de metros cuadrados e 5,4 millóns de euros, non é facer política municipal en Ourense, senón que é apostar pola cohesión territorial. O que nos gustaría é que xogasen connosco a nivel local para seguir apostando con ese proxecto sectorial, por exemplo, da cidade de transporte que está paralizado por la inoperatividade dos ministerios implicados. Respecto ao que indicou o señor Besteiro, bueno, non se pode abrir debate de novo, pero o marco financiero plurianual é unha proposta da Comisión. O Colexio de Comisarios non está só integrados por comisarios populares, señoría. Ese é unha decisión colexiada e compartida que rexeitamos de fondo, a rexeitou en persoa o presidente no Comité das Rexións e fomos quen de artellar unha declaración de Santiago que apoiaron todas as comunidades autónomas, ata socialistas, señoría. Estamos en contra dese deseño centralizado do novo marco financeiro plurianual. O que ten que facer aí é apoiar a Xunta de Galicia e non falar de alianzas estranas e desviar balóns foras. No que atinse a condonacións está chove sobre mollado, penso que está explicado. Eu tiña a esperanza de que entendera algunha das miñas explicacións. Sento, pero non é o momento de voltar a tentalo nestes poucos minutos que me quedan. O que sí que me gustaría dicir é que, polo menos, fágalle caso a IREF, que acaba de dicirlo no seu último informe. Primeiro, hai que afrontar a reforma do sistema de financiamento e logo acometer a racionalización dos niveis de endevedamento das comunidades que están sobreendevedadas. E Galicia non é unha delas, non é a nosa urxencia. Que tipo de negociador sería vostede, señor Besteiro, se fose presidente da Xunta, se primeiro entrega o que non precisa a comunidade autónoma e logo espera a ver que deciden os demais sobre o importante que é o financiamento? E, ademais, vexo que non era certo tampouco que non entenderan ben as explicacións, porque o dixo moi ben. O único que vai facer esta proposta é mudar a solvencia das comunidades autónomas. Galicia cede a súa boa solvencia ás demais que se benefician da nosa boa solvencia e nos asumimos débeda das demais.
pero ningún euro de gasto adicional. Eso tamén está dito nin de intereses, nin de principal da débeda. Isto está dito tamén pola AIREF e pola propia ministra de Facenda no último Consello de Política Fiscal e Financeira. Por lo tanto, por favor, sexan rigurosos coas cosas que din por aí e non enganen a poboación. Autonomía fiscal. Por suposto que non renunciamos a exercer a nosa autonomía fiscal. Por suposto que sí, que cumplamos as regras fiscales nos habilita precisamente a exercer a nosa autonomía fiscal e a baixar impostos, porque sí que o facemos sempre que poidemos. É parte do noso ADN, baixar os impostos sempre que se pode. Vostedes subir os impostos sempre, se pode ou se non. Nos baixar os impostos sempre que se pode. Por iso, cando me pregunta que repartimos nós e que reparten vostedes, pois vostedes reparten máis impostos, máis paro, somos o país con máis paro de Europa, adiantamos no primeiro ano de goberno do señor Sánchez, collemos o primeiro posto do podio frente a Grecia, somos o país cos niveis maiores de pobreza polo xeral e infantil. Eso é o que reparte o seu goberno, señoría. Por último, tamén, respecto a que indicaba a señora Presas, a reprogramación de fondos europeos está publicada, está colgada, todas as partidas é elevada ao correspondente comité de seguimento, como pode pensar. Beneficios fiscais. Os beneficios fiscais que aproba a Xunta de Galicia están aquí todos detallados e transparentes. Nos facemos un tomo de beneficios fiscais, non como facían vostedes no bipartido, que non estaban por ninguna parte, non se podían atopar os beneficios fiscais se que habían. Pero non falan demagoxia cos beneficios fiscais no eido cuantitativo, señora Presas. Evidentemente, unha persoa que se lle aplique, que teña unha base imponible moi ampla, vai ter sempre en termos brutos máis rebaixa que unha que non a ten. Se rebaixamos un 10% dos impostos a alguén que gaña 1.500 euros ao mes, terá unha rebaixa de 150 euros ao mes, evidentemente, pero é un 10%. Mentre que se rebaixamos un 1% a un que gana 150.000, a rebaixa será de 1.500 euros, evidentemente, máis que 150 euros, pero é só un 1%. Entón, por favor, non enganen cos números, falando de trampantosos, non utilice este tipo de trampantosos populistas, por favor. Antes de rematar, e logo dun debate tan amplo, quixera agradecer as intervencións dos diferentes grupos parlamentarios porque, aínda que coas lóxicas discrepancias, o máis importante é contrapoñer modelos e buscar a mellor resposta entre todos aos retos da Galicia do vindeiro ano. Tamén quero reiterar a importancia da nosa estabilidade política institucional, como se puso aquí de manifesto por diferentes voceiros, algo que non nos podemos cansar de salientar, que apoñemos ao servicio dos galegos e das galegas ao seu beneficio, porque, por moi boas que fosen as medidas do goberno ou da oposición, non se poderían chegar a aplicar se o orzamento que estamos a defender non se conseguise aprobar. Dende o goberno galego consideramos que estas contas teñen recursos abondos e tamén prevén as medidas precisas para atender moitas das necesidades dos galegos e das galegas para o ano 26, a maioría delas. É un orzamento pensado para o benestar da cidadanía, con máis fondos que nunca para reforzar a sanidade, a educación e as políticas sociais. Unhas contas que afondan tamén con recursos e medidas para contribuir a solucionar un dos maiores problemas que existen non só en Galicia, senón en España, o acceso á vivenda. É un orzamento que aposta por unha continua modernización do noso tecido productivo para seren competitivos, captar investimentos e poder xerar postos de traballo estables e ben retribuídos. Son unhas contas para poder pôr en valor o noso territorio, con novas ferramentas como as novas políticas e competencias do litoral, que buscan implicar a todos os propietarios para que, co apoio da Administración, manteñamos un medio rural vivo. E, sobre todo, un orzamento planificado, que si obviamente ten que respostar ás necesidades do ano 26, pero que tamén se enmarca nunha estrategia de maior alcance como é o Plan Estratégico de Galicia 2030. Un plan estratégico que está a favorecer un crecemento en unha creación de empregos sostidos na súa primeira metade, e que revisaremos o vindeiro exercicio co ánimo de reforzar aqueles indicadores que estean dando un mellor resultado e reorientar aqueles outros nos que vexamos unha mellor marxe de mellora. Moitas grazas a todos. Gracias.
foi rematado o debate, procedemos á votación conxunta das emendas á totalidade do Grupo 1. En concreto, imos votar a do Grupo Parlamentario Mixto, que é unha emenda de devolución global co número 38.150, e imos votar a do Grupo Parlamentario Socialista, que tamén é unha emenda de devolución global co número de rexistro 38.390, e as emendas de devolución dos orzamentos das seccións de axentes xestores de gasto co número 38.392 e 38.404. E votamos tamén a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, emenda de devolución global número 38.405 e emendas de devolución dos orzamentos das seccións números de rexistro 38.406 e 38.419. Votamos. Presentes 71 máis 1, afirmativamente 33, en contra 39, quedan, polo tanto, rexeitadas estas emendas á totalidade do Grupo 1. E suspendemos a sesión hasta as 16 horas.